Castelao escritor, artista, dirixente político, figura da nación de noso. A liberdade é a única reserva coa que contan os povos para crear o seu futuro. Galiza deixará de loitar pola liberdade cando a conquira. Castelao, nacionalista galego. Fundación Galiza Sempre, Bloque Nacionalista Galego. Tamén tivemos a oportunidade de editar diferentes materiais, publicacións e libros. En concreto, desde a Fundación Galiza Sempre, a comezo do ano, editábamos estes 75 anos do legado de Castelao dentro da colección de grandes efemérides da Fundación e a autoría do compañeiro Xoan Carlos Garrido, e agora, na entrada, na acreditación, entregáronvos este libriño que acaba de salir do prelo, aínda onte, está aínda como quen di quente, que recolle as intervencións de Castelao nas Cortes en Madrid e que van prologadas cada unha delas por un autor, por unha autora que contextualiza a temática que Castelao aborda nesas intervencións. Ademais, conta pois con algunhas imaxes e con algún material que era inédito até o día de hoxe. Neste simposio, evidentemente, imos falar de Castelao, pero ímolo facer desde diferentes ángulos dunha figura pois tan poliédrica como a de Castelao. Falaremos do Castelao máis persoal, falaremos tamén do Castelao escritor e do Castelao artista e, por suposto, pois falaremos do Castelao dirixente político e do Castelao creador de pensamento político. E para iso temos a fortuna de contar con 15 persoas que son amplamente coñecedoras da figura de Castelao en cada un dos seus respectivos ámbitos. Pero, sobre todo, do que imos é a falar dun Castelao sen descafeinar, de un Castelao sen edulcorar e dun Castelao sen manipular. Un Castelao que, ante todo e sobre todo, foi un patriota galego, un nacionalista galego consecuente que profesou un amor incondicional e unha lealdade absoluta con Galiza e coa defensa dos seus dereitos nacionais. Para min, este ano Castelao puxo de relevo dúas cousas moi significativas. Unha primeira, que 75 anos despois, Castelao sigue molestando, e moito. E a mellor mostra é o seu silenciamento ou o mínimo esforzo que se puxo desde parte da oficialidade para conmemorar esta data e que incluso, nalgunha das poucas cousas que se fixo, pois o que se intentaba transmitir é que Castelao pouco menos que estaría encantado de ver a situación actual de Galiza porque a súa máxima arela non era outra que a autonomía. Castelao hoxe correríaos a gorrazos a todos e a todas elas. E a segunda, que 75 anos despois do pasamento de Castelao, o seu pensamento sigue plenamente vixente. Castelao legounos un corpus doutrinal que no fundamental é o que guía hoxe o movemento nacionalista galego. Galiza nación, autodeterminación, antiimperialismo, defensa das clases populares galegas. Castelao foi plenamente consciente de que conquistar unha Galiza dona de seu en ningún caso sería un obxectivo sinxelo e que para avanzar cara a él resultaba imprescindível un ideario ben fundamentado e unha organización de masas con incidencia social real, con capacidade de movilización e de aproveitar todos os resortes institucionais que permitiran facer avances tácticos na dirección estratégica de conquerir unha Galiza soberana. En esas, en as que estamos e nas que estaremos no futuro, porque a mellor homenaxe que lle podemos facer a Castelao, sen lugar a dúbidas, é continuar a súa loita. Viva Castelao e viva a Galiza Ceibe Popular! E para inaugurar formalmente este simposio, deixovos que a portavoz nacional do BNG, Ana Pontón. Ben, pois,
moi bo día a todos e a todas, benvidos e benvidas a este simposio Castelao, que é, sen dúbida, unha das actividades máis relevantes deste ano Castelao. Un ano Castelao que foi declarado así por unha xunta que cunha man di reivindicalo, pero que coa outra non deixa de maltratalo, deturpalo e ignoralo. E os feitos están aí. Iniciábamos este mesmo ano co Partido Popular votando en contra de recoñecer a Castelao como primeiro presidente de Galiza. Unha condición que lexitimamente ten por se ter posto ao fronte do Consello de Galiza o noso goberno no exilio. E anunciamos xa que non imos parar até conseguir que ese recoñecemento sexa oficial. Por que de xustiza? Porque non poden seguir negando a historia e ocultando a memoria. Por todo isto, hoxe proclamamos que máis cedo que tarde Castelao será recoñecido como que foi o primeiro presidente de Galiza, por xustiza e por dignidade. Mas tamén temos que ser conscientes de que o Partido Popular non vota en contra de Castelao por ignorancia ou por casualidade. Faino por ideoloxía, faino porque lles pesa o seu pasado franquista. Faino porque Castelao venlles grande, non soportan a súa aposta por unha Galiza que decida por si mesma, que defenda os seus dereitos e que se poña do lado da xente que máis o necesita. E tamén o negan porque Castelao é unha figura incómoda e o seu pensamento e a súa biografía son unha emenda á totalidade ás políticas do PP. Un exemplo paradigmático é a lingua. Castelao fala claro e recórdanos que se aínda somos galegos é por obra e gracia do idioma. Lembra que o idioma non é un feito individual e que a situación que temos a nivel lingüístico é esencialmente un problema político. Prohibíchedes o galego nas escolas para producir no espírito dos nosos rapaces un complexo de inferioridade. Expulsáchedes o galego das igrexas, refugáchedes o galego ante os tribunais de xustiza e chegáchedes a castelanizar bárbaramente as toponimias galegas. E de que vos valeu? Porque despois de máis de 4 séculos de política asimilista, o noso idioma está vivo. Só despois uns imperialistas fracasados. E Castelao ten razón. Fracasaron antes e fracasarán agora. Superaremos a emerxencia lingüística e darémoslle 1000 primaveras máis á nosa lingua. Castelao incomoda o poder e o status quo. Por iso, neste ano, quixeron facer de novo un lavado cosmético sen nada detrás. Pero non o conseguiron, porque por moito que queiran facelo pasar polo que non foi ou mesmo polo contrario do que foi, non poden ocultar nin negar que Castelao é unha figura central na historia do nacionalismo galego e na historia política da Galiza. Non poden ocultar que Castelao formou parte da gran eclosión das Irmandades da Fala, que participou na histórica Asamblea Nacionalista de Lugo, na que se asina a acta fundacional do nacionalismo cun manifesto esclarecedor. Tendo Galiza todas as características esenciais de nacionalidade, nós nomeámonos hoxe para sempre nacionalistas galegos, xa que a verba regionalismo non recolle todas as aspiracións nin encerra toda a intensidade dos nosos problemas. Por moito que teimen, non van poder ocultar que Castelao foi fundador e dirixente do Partido Galeguista, deputado nacionalista nas Cortes da República, e que o Estatuto do 36, que, por certo, nunca viron como unha meta, senón como un principio posible, foi un gran logro do Partido Galeguista de Castelao a Bóveda. Mais esta manipulación ven de lonxe. Xa se iniciou no franquismo, intentando reducilo á súa faceta artística. E isto xa o denunciaba Castelao desde o exilio. Exáltase a miña personalidade artística
co piadoso fin de desvalorizar a miña ideoloxía política. Pasan os anos, as décadas, pero vemos como continúa ese reduccionismo. E vimos como algúns seguen esa estela intentando converter a Castelao nunha figura desprovista de ideoloxía e de compromiso político, mesmo intentando utilizalo como ariete en contra dos ideais que defendeu. E isto é unha auténtica fraude histórica. No BNG non imos permitir semellante fraude, porque sería unha falta de respeto e un aldraxe a Castelao e a toda a súa xeración que pagou un prezo alto non altísimo, mesmo coa súa vida, por defender a democracia e por defender unha Galiza libre e dona do seu futuro. E neste ano volvimos escoitar outra vez iso de que Castelao é de todos. E nos decimos, sí, Castelao é de todos e de todas, menos dos que atacan o que el máis amou, a Galiza, a súa lingua e a súa xente. Castelao é de todos e de todas as que levan Galiza na cabeza e no corazón. Castelao é de todos e de todas, menos dos fascistas e dos seus herdeiros. Castelao é de todos e de todas, menos dos que deturpan as súas ideas e o seu legado político. E nós seguiremos poñendo a Castelao no primeiro plano, no que merece como figura irrepetible, un político intachável, un artista brillante, un escritor genial, un pensador rigoroso, un promotor de proxectos colectivos, un líder indiscutível e unha persoa admirável. Eu creo que hai moitas razóns para admirar a Castelao e creo que unha delas foi esa xenialidade que tiñan. Contan nunha anécdota que a verdade non sei se é real ou forma parte xa do imaginario colectivo, que un día, paseando por esta mesma cidade, por Santiago de Compostela, Castelao detívose diante do antigo hospital de San Roque. Na entrada din que había un letreiro que decía «Prohibido cuspir no chan». Castelao, con esa serenidade non desas persoas que teñen seguridade en sí, mirou o chan, mirou o ceo e dixo: se non podemos cuspir no chan e non podemos cuspir no ceo, onde imos cuspir? Hai quen riu, pero el acabou a anécdota e dixo: pois entón haberá que cuspir na conciencia de algúns. E nese de algúns está toda unha lección política, porque Castelao sabía que había que limpar moitas conciencias, a dos que desprezaban o noso idioma, a dos que negaban a nosa identidade como pobo ou a dos que oprimían a dignidade da xente do común. Por iso, esta anécdota é un recordatorio da dimensión de Castelao, do que foi e será sempre un galego de nación que nos lembra que temos que seguir axitando conciencias. E imos facelo para seguir con todas esas causas que nos parecen xustas e que hoxe nos unen con Castelao, como a defensa de que somos internacionalistas e antiimperialistas e por eso decimos non ao xenocidio, Palestina vencerá. Como Castelao, defendemos a nosa terra e tamén decimos alto e claro: altri non. Estou segura que se Castelao estivese aquí, estaría ao lado dos milleiros de galegos e galegas que non se resignan ante un goberno do PP que nos quere non só levar para atrás, sino seguir permitindo o espolio da nosa terra. Castelao diría que Galiza merece moito máis que ese franquismo industrial das macrocelulosas contaminantes e estaría na rúa ao lado de todas as persoas que decimos que non queremos unha bomba ambiental no corazón do país. Rueda ten que deixar dunha vez por todas de facer o triste comercial de Altri, porque o futuro de Galiza pasa por industrias de vanguarda, non por proxectos contaminantes que ninguén máis quere. E sabemos que coa forza do noso pobo esta batalla ímola gañar. Decía Castelao: si Galiza che parece pequena, é porque non tes azos para concebir nada en grande. E iso é precisamente o que nos diferencia, quererlle o noso país e pensar Galiza en grande. Por iso, no BNG, Galiza non nos parece pequena.
O contrario, para nós é o centro da nosa acción política o que nos explica a trave fundamental do noso programa político e ideolóxico. E en tempos en que queren impoñernos a crispación, o insulto e o descrédito da política, nos reivindicamos a Castelao como exemplo doutra forma de entender Galiza e doutra forma de entender a política, desde a dignidade, a honradez e a xenerosidade, a política en positivo que mellora a vida das persoas e o futuro do país. Esa é a política que defendemos no BNG frente a un Rueda que representa o Partido Popular máis ultra e antigalego da nosa historia, que quere importar aquí a crispación e a lameira da política madrileña. E nos repetimoslle que aí non nos van a topar, que imos deixar sós a Rueda e o PP chapoteando na súa lameira. Mais tamén temos que ter unha cousa clara. Canto máis nos atacan, máis demostran o nerviosismo que lles provoca un BNG que vai a máis, que segue medrando e que cada vez chega a máis xente. E non nos van parar nin con bulos, nin con insultos, nin con ataques amplificados por unha televisión de Galiza que de galega xa só lle queda que apagamos entre todos e todas cos nosos impostos, porque realmente hoxe é Telepp. Imos seguir avanzando polo camiño que nos abriu Castelao, con confianza no noso país, nas nosas propias forzas, na nosa xente, porque esa é a clave para poder avanzar. E el dixo magistralmente: o milagre da existencia diferenciada de Galiza a través de tantos erros e miserias históricas proba que do chan galego xurde unha enerxía imparable, capaz de facernos inmortais. O 31 de decembro non será o fin de nada, porque tamén neste próximo ano traballaremos para que Castelao continúe a ter o protagonismo que merece, un protagonismo que ten que ser cada vez maior para que a súa obra sexa popular. E tamén seguiremos traballando para que se recoñeza oficialmente como o noso primeiro presidente. Decíanos, o verdadeiro heroísmo consiste en trocar os ancellos en realidades e as ideas en feitos. 75 anos despois do seu falecemento, o noso ancello sigue vivo porque é o ancello de Castelao. E seguimos traballando para converter as ideas en feitos e para continuar o seu legado para acadar unha Galiza xusta, libre e igualitaria. Sempre en Galiza, sempre Castelao. Entón, aceitos, mellor naquela fila, tú aquí. Bueno, bo día. Comezamos as sesións deste simposio Castelao achegándonos a biografía, a biografía dunha figura, como antes se decía, inmensa, non? Unha figura xigante que decía Seixas hai pouco tempo. Toda a biografía de Castelao é un correlato do seu ideario, do seu compromiso con Galiza e compromiso tamén coas clases populares, non? Para iso temos aquí a tres persoas para falarnos da súa biografía, a tres persoas que traballaron, estudaron, investigaron arredor de Castelao. En primeiro lugar falarános Miguel Anxo Seixas, presidente da Fundación Castelao, que leva moito tempo difundindo a figura de Castelao e investigando na súa biografía
que lle dedicou a súa tese doutoral e tamén ese proxecto editorial monumental que son os 3 volumes da biografía Castelao, construtor da nación. Faláranos tamén o profesor Aseitos, José Luís Aseitos, que quere ser presentado como profesor xubilado, pero non me resisto a decir algo máis, entre outras cousas, que é de Rianxo, e iso neste momento na súa trayectoria non é só un accidente, senón que tamén construe todo a súa trayectoria de investigador, xa que estamos diante dunha das persoas que máis sabe do exilio literario galego, entre outros, centrándose en figuras de 3 rianxeiros ilustres como son Rafael Dieste, Manuel Antonio e o propio Castelao. E finalmente pechará a mesa Monse Fajardo, tamén coñecida de todos e todas vós, especialista, investigadora, xornalista, historiadora e investigadora sobre todo no que é a recuperación da memoria das mulleres desde unha perspectiva feminista, non? Cunha obra ampla, tanto de divulgación como de creación como de investigación, con títulos como Matriarcas ou Cesto das Mazás, e de maneira especial, hoxe queremos referirnos á biografía de Virxinia Pereira, a compañeira de Castelao, pero tamén unha muller con personalidade, con compromiso con Galicia e co país, da que tamén nos falará despois Monse. Deixo vos e comezará falando Miguel Anxo Seixas. Moi bons días. Quero agradecer aos anfitrións e as anfitrioas o convite para participar neste congreso e felicitalos porque se faga un congreso de Castelao. Castelao, cando morre en 1950, xa a colectividade galega, os dirixentes máis importantes, son conscientes de que hai que facerlle unha obra, de que hai que facerlle unha biografía, de que hai cousas que se van perder. Encargan eses proxectos, en eles vai colaborar Luís Sebane, que vai facer o Castelao artista, encarganlle a outro a Eduardo Blanco Amor, que vai facer o Castelao escritor, e encarganlle unha biografía a Núñez Búa, encarganlle a actividade política a Suárez Picallo. Núñez Búa non cumpriu ese encargo, tampouco cumpriu despois Alberto Vilanova. Eran conscientes de que había que rescatar cousas que se van perder. Era moi importante coller testemunhas e era moi importante coller papeles que tamén se ian perder. Intentouno tamén Ángel Baltar, intentando facer unha biografía de aqueles anos, e os papeles seguíanse perdendo e as mulleres e os homes seguían desaparecendo e perdíase esa documentación. De tal maneira que a situación que se foi producindo foi perda de moita documentación, perda de algúns documentos que eran relevantes e deixadez, por decirlo así. Despois van a aparecer unha serie de biógrafos dos que non me vou ocupar, como é Durán Iglesias, despois Valentín Paz Andrade e outros que están recollidos nunha bibliografía que temos de 3.000 entradas de distintas persoas que se ocuparon del. Pero eu a día de hoxe diría o seguinte, que hai un Castelao público que temos concentrado en certos puntos, sexan museos, sexan institucións, que non me preocupan porque están ali, mal ou ben, pero están ali depositados. E hai outra parte que é un Castelao privado que están eses documentos que algunhas persoas poden ter e que necesitamos a complicidade deles para que che dean esa carta que teñen ou ese documento que teñen, porque hai moitas cousas que desapareceron. Por exemplo, do diario El Noroeste faltan 2 anos nos que el colaborou e eu non localicei eses exemplares e probablemente que este en algún arquivo de alguna persona se hai algo de sorte. Valémonos por sorte do mundo digital e das edicións facsímiles, de tal maneira que podemos encontrar, sigue facendo buscas a medida que se vai incorporando máis material a ese mundo hemerográfico, pois algunha referencia a él, algún documento, algunha cousa que pode engadir cousas novas. Pero un mundo da privacidade ainda non é vetado. Por exemplo, Castelao temos cartas que el enviou e que están recollidas no 5º volumen da editorial Galaxia do ano 2000. Son todas as que el enviou.
Despois desa edición apareceron algunhas que publicamos na Trave de Ouro e hai pouco apareceu unha máis. Alguén tuvo a amabilidade de facernos chegar unha carta máis. Pero non se conserva ningunha carta que Castelao recibiu en toda a súa vida. Na casa que tiña na Rúa da Oliva, todas as cartas que el recibía, todo ese arquivo que el tiña, foi collido probablemente pola veciña do lado, que era Clemencia Pereira Renda, que era irmán de Virxinia, e colleu ese material e enviou-no a algún lado ou destruíno. Por eso, moita documentación de Castelao aparece en América porque foi chegada. Castelao, cando vai para lá, non leva nada, porque vai a entregar o estatuto. Entón, por que aparecen as cruces de pedra lá? Por que aparecen dibuxos que el fixo do álbum de autocaricaturas? O único que non lle enviaron foi o álbum Nos, que é o que el tamén deseaba que lle enviaran. De tal maneira que é probable que algunhas cosas que non fosen destruídas estén en mans particulares e necesitamos desa complicidade, desa axuda para que nos entreguen esa documentación que lle foi furtada, que lle foi roubada e que sería boa para que poderamos ter xa unha visión moito máis total de Castelao. Finalmente, decirvos que, con tocante á divulgación da obra de Castelao, é importante seguir no proceso de catalogación deses dibuxos que están en casas particulares, non as que están xa en distintas institucións, sino a xente que ten un dibuxo, que ten algo que nos poda axudar a facer ese catálogo total digital que é o que nos aspiramos. Finalmente, os dereitos de autor de Castelao teñen un propietario legal, que é Javier Baltar Tojo, que é o propietario de algunhas obras, que é o mesmo propietario das casas que herdou en Rianxo, e que cada vez que queiras editar algo, pois tens que pasar nesa divulgación, por ese contacto con Galaxia e con el. Por lo cual, isto non deixa de ser un chamamento para que nos podamos no futuro ter acceso a ese Castelao digital total, que se faga visible e accesible, pero por a parte da cidadanía necesitamos a complicidade para rescatar eses documentos que estean en mans privadas, e desde aquí volvo a facer un rogo para que nos entreguen esas copias digitais para que podamos ter unha biografía ben completa e un catálogo ben completo de Castelao. Moitas gracias. E falará agora o profesor Xosé Luís Aseitos, pero só sinalar que tedes unha tarxeta na que podedes facer algunha pregunta, se queredes facer para logo sumar a mesa. A persoas da organización recollerán esas tarxetas coas preguntas que logo faremos ás persoas ponentes. Xosé Luís. Bo día. En principio, inda que tiña máis á man o primeiro Castelao por Rianxeiro, pois inclineime por falar brevemente da etapa do exilio de Castelao, fundamentalmente por unha razón, porque fui un testigo involuntario dunha preocupación académica na que se plantexaba de que se estaba perdendo o relato do exilio, o relato do Consello de Galiza en favor xustamente do nacionalismo, e que había que, lóxicamente, crear un plan de recuperación dese relato e non perdelo. Lóxicamente, como consecuencia, seguindo simplemente os titulares de prensa e alonxado dese mundo, pois podemos comprobar soamente lendo titulares, eu teño aí copiado, pero non vou perder o tempo a lelos, pero Ramón Piñeiro internacionalizou a cultura galega, reculturalizou a cultura, púxonos no mapa universal. Miguel Barros, que foi que fixo unha tese de doutoramento académica, dirixida tamén por ese mundo académico, pois presento como un campesino ilustrado, como un labrador ilustrado, explícase iso que significa, quérese relanzar desde esas perspectivas. En definitiva, son intentos de poñer nas mans no mundo académico, din eles o mundo científico, que en definitiva a historiografía ten a metodoloxía lóxicamente xudicial.
mentras o xuez toma interrogatorios persoais para despois un veredicto que etimolóxicamente na procura da verdade, tamén eles pretenden facer unha obra na que o historiador vai nos arquivos, interroga os arquivos para despois facer unha verdade. Evidentemente, contra ese mundo académico, elitista, etc., hai moitas ferramentas e moitos artefactos para que esa batalla, lóxicamente, non a ganen, non? Cando Castelao chega a Bos Aires, no ano 40, evidentemente a sociedade estaba totalmente fragmentada, non solamente a colonia galega de migrantes, que en aquel momento era moi numerosa, senón a propia sociedade argentina. Basta, abonda con decir que a sociedade de artistas, a sociedade argentina de escritores era antifascista e a sociedade de escritores argentinos era franquista, non? Na colonia ocorre exactamente igual, é dicir, unha federación combativa, dura, en defensa da legalidade republicana e do nacionalismo, frente a un centro galego dubitativo proclamando oficialmente unha neutralidade que nunca seguiu, é dicir, que estaba tamén totalmente fragmentada, incluso as publicacións. Claro, cando Castelao chega ali, encóntrase todos estes fíos cruzados de polémicas, de fragmentacións, de loitas, que el coñecía perfectamente. Se interrogamos, porque tamén as hai que interrogar, as revistas non hai só que leelas, hai nas que interrogar, para cada cruce ideolóxico que hai ali, hai algunha revista que nos pode servir de documento. El pensamiento español. Castelao forma parte inmediatamente do Consello de Redacción e de Dirección da revista porque cree que é bo estar asociado co republicanismo. Claro, maio do 41, aparece un editorial, La Unidad de España y los Nacionalismos, na que se ataca duramente toda a relación co nacionalismo polo seu carácter arredista, etc., etc. Claro, teñen que dimitir inmediatamente Ramón Rey Baltar, etc., etc. O autor é Vicente Rojo, era o general, o autor do editorial. Quero dicir que desembarca e atópase con todo este panorama. É evidente que hai, e el prudentemente, intenta, de alguna maneira, sobrevivir e, ao mesmo tempo, unir a todo. Pero, para facer un resumo importante, a primeira proposta de unidade, a primeira proposta sensata de natureza política é o Consello de Galiza. É dicir, que no ano 1944 fai a primeira gran proposta política. Eu teño aquí a polémica e as contestacións inmediatas que teñen desde Galicia, porque resulta que o importante de todo eso, el pode esperar confrontación co comunismo, que estaba noutra loita, co socialismo, que estaban entre eles, prietistas, niguenistas, e pode esperar unha resposta máis ou menos ambigua ou negativa. Pero o que non podía esperar ninguén era que desde o propio país, desde o interior, isto non desde o exilio interior, non hai exilios interiores, este é o exilio e hai dúas culturas desde o primeiro momento enfrontadas, négase absolutamente todo, négase o plebiscito, négase o estatuto, négase a república, absolutamente todo tipo de colaboración. É dicir que foi momentos moi amargos, momentos moi duros, que probablemente queden escenificados fundamentalmente nesa etapa de soidade que viveu en París, non? Mentras estaba esperando, son momentos terribles, dramáticos para o propio Castelao, pero que a propia angustia ven xustamente da falta de apoio, cando el
cando el tiña toda a autoridade que lle dera o Partido Galeguista. Acabase de fundar, o Partido Galeguista tuvo 4 anos e medio de vida, escasamente. Nace no 31 con que encargo? Co encargo de unir todas as sensibilidades das Irmandades da Fala. Entre ele e Bóveda, que son os únicos que son do Consello Executivo permanente en todas as sucesivas asambleas que se celebraron, os únicos dous que tiveron esa continuidade, teñen o encargo de construir a nación. É dicir, é o partido e tivo 4 anos e medio para facelo. El como parlamentario, como membro desa comisión, dese Consello Executivo, ten a autoridade máxima para ser esa representación. Máxime, cando inmediatamente Galeuzca, que é outro intento de unidade, o goberno vasco non figura nin siquiera o PNV, danlle toda a autoridade a Aguirre para poder negociar, para poder enfrontarse aos retos que se estaban achegando. É dicir, que vai ser, que vai pasar a partir dese momento. Outra legitimidade, o proxecto de país, porque o exilio, poñemos o acento no autor, na obra, o importante, no caso este, é que quen representa o proxecto alternativo de país á ditadura franquista era precisamente Castelao. É dicir, ese é o que había que defender, e el quere defendelo con unidade, inda que sea unha unidade meramente sin debater. Por qué? Porque son momentos de urxencia, son momentos de presentar proxectos, son momentos de non renunciar ao traballo deses 4 anos e medio que levaba o Partido Galeguista. Claro, que se estaba hibernado, que se non existía xa o partido, que non matou ninguén, que todo é unha utopía. Bueno, pero máis dramático, con que armas combaten a autoridade moral, ética, política dese proxecto que representa Castelao. Cas mesmas armas que lle fabrica o fascismo, cas mesmas armas con que se combate o exilio do Estado español. Exactamente as mesmas, cales? Alonxados da xeografía do lugar, é dicir, non están físicamente. O exilio é un lugar, é a parte máis superficial do exilio, e ao mesmo tempo, o tempo, non están no tempo do noso. É dicir, non teñen capacidade para analizar a realidade. Pasaran apenas 5 anos e xa non tiñan capacidade de defender o seu propio proxecto. E aínda, isto é un argumento maior. Patoloxizan a nostalgia. Están totalmente enfermos de nostalgia, incapacitados para tal. Eses son os dous argumentos que o franquismo lles facilita justamente a xente que está vivindo ao calor, lóxicamente, do franquismo. E isto é o que utiliza o piñeirismo para combater justamente a autoridade e derrubar, esmorecer constantemente, pactando sempre cos sectores máis conservadores, que despois vai denunciar constantemente Seoane. É dicir, con estes dous argumentos. Evidentemente, hai algo que, afortunadamente, temos aínda hoxe, é a mellor argumentación. Cal é a mellor argumentación? É a consideración que se lle ten a Castelao. Non só por un partido político, non só por unha parte da sociedade. Eu reivindico o de Guieiro, non o de intelectual, que prácticamente é sinónimo, pero Guieiro. Quen é o Guieiro? O Guieiro é o escritor, artista, que se ocupa de cousas importantes que lle importan á xente e que a xente propia lle outorga ese título. Non é un título que dé á universidade, non é un título que outorga unha institución determinada, é o título que lle entrega os admiradores, lectores, en definitiva ao povo. Ese é o argumento de maior... non hai maior argumento de autoridade. É dicir, Castelao sigue sendo esa referencia, sigue sendo ese Guieiro innegable, porque é un título que non pode outorgar ningunha institución. Esa é outra.
É dicir, tan pronto aquí se crea unha institución que ten capacidade de relato, como é, por exemplo, unha editorial Galaxia, no ano 50, todo o que entra aí, desde logo non Castelao, entra baixo un control riguroso, é dicir, de que non se filtre ese proxecto que están negando. A prova é que este ano 76 non se aborda a obra completa de Castelao, pero aborda a cal, ni siquiera é Galaxia que aborda ese tema. É dicir, hai unha total restricción, un total control, filtras absolutamente todo o que chega. É dicir, que teñen unha institución que é capaz de relatar, por iso, cando se crean ali editoriais, cando se editan libros de calquera dirección, estaban intentando disputarlle a hegemonía do relato. Xa naquel momento. Estaban intentando disputarlle a hegemonía do relato. Pero o argumento definitivo da autoridade que se impón diante do povo é que esa caracterización de guieiro, non de mito, porque sempre tergiversan que si o mito, que si é un santo, que si é... Non, isto creou toda unha serie de artefactos, e digo artefactos con toda, porque chamolle artefactos a unha brúxula, chamolle artefactos a un sextante, chamolle artefactos a un mapa ou a un portulano. É máis importante esa creación que os propios textos e que a propia obra de Castelao. Que artefactos creou? Pois son os artefactos que nos axudan a ver unha realidade, non a realidade única, senón a realidade que cada un pode contemplar. Por exemplo, un texto testamentar. Xosé Luis. Alba de Gloria. E remato. Alba de Gloria xustamente é un auténtico espello que nos proporciona para poder ollar o país e ollar o pasado que el viveu tan dramáticamente. Diferencia perfectamente. Primeiro é un soño. É un soño. Hai versións, xa empezan a querer poñerlle unha introducción. É un soño desde a primeira liña hasta a última. O soño ten unha tremenda fragilidade, pero pode pasar fronteiras, pode pasar conciencias. El conscientemente quere que sea un soño, porque ademais o soño teñe capacidade reparadora de xustiza que non lle fixo a historia, a este país e a este povo. Está moi pensado. E, lóxicamente, en que pon a confianza de futuro? Na tradición. A tradición non é somente o folclore, a tradición é tamén algo fundamental, esencial, é a primeira institución cultural da humanidade. Non ten edificios, non outorga títulos, pero ten unha transmisión dunha eficacia cultural, oral. Nos témola enterrada. Por eso son esas luciñas que aparecen en Alba de Gloria, pero son as luciñas que temos que facer e aumentar para seguir vendo a través desa tradición unha historia fanada por tantas e tantas circunstancias adversas. Por tanto, fagamos uso dese artefacto, deses artefactos, porque hai outros moitos que podríamos expoñer para que sigamos nesa senda. Gracias. O cronómetro. Ben, teño cronómetro para non pasarme, de verdad, que eu sou moi faladoriña, xa sabes. Antes de nada, moitísimas grazas a Galiza Sempre, ao BNG, a organización e, sobre todo, a Carme, polo convite. É complicado facer un percorrido pola vida familiar de Castelao e Virxinia nuns minutos, así que debeidesme perdoar que non pare en momentos que son moi importantes, non só para Castelao, senón para o país, pero estou convencida de que se afondarán neles ao longo de toda a xornada. Eu creo que se algo define a vida familiar de Castelao e de Virxinia é a incerteza. Eles van facendo plans que a vida lles vai cambiando, eles van intentando facer un plan de vida que a vida lles vai mudando. De feito,
momento, bueno, supoño que sabedes, moitos e moitas de vos, que non estaba previsto ni que Castelao casara con Virxinia. Coñécense aquí, en Compostela. Virxinia era a séptima filla de Camilo Pereira, un deputado liberal, logo verían 2 varóns, e ela acudía a Compostela co outra irmán, con Eva, a visitar a irmá maior, a Sara, que casara co Pérez Biondi, o que logo sería alcalde en Vigo. Castelao estaba aquí estudando medicina, compartían o mesmo círculo de amizades, e Castelao empeza a mocear con Eva, con a irmán de Virxinia, que isto pode parecer unha cousa menor que non nos interesa, pero eu, sobre todo cando vou aos institutos a falar de Virxinia, sempre o conto, porque creo que reflicte moi ben como era a vida das mulleres nese principio de século, que decidían os homes da familia sobre nós. Por qué? Porque dase a circunstancia de que en eses anos en que Eva moceaba con Daniel, unha irmá dela, Senma, morre no parto do primeiro fillo, e Pérez Biondi e Camilo Pereira deciden que Eva case co seu cuñado para criar esa criatura orfa, non? É dicir, de nada decidíamos nós, non? Decidiuse que Eva, que en ese momento tiña outra parella, case co seu cuñado, que algo que me parece terrible. Virxinia segue frecuentando Compostela e, bueno, namoran e casan, como sabedes, no 12. Un pouco coas reticencias do señor Camilo Pereira, que non lle gustaba moito ese mozo para a súa filla, porque andaba xa a facer caricaturas humorísticas en Compostela. El quería un pouco un perfil máis serio, pero Daniel termina a medicina. Ademais, Virxinia era moi testana e non ia facer moito caso do que o seu pai quixera, creo eu. E entón, bueno, o pai di, bueno, pois un médico de Rianxo nin tan mal, non? Entón, efectivamente, marchan a Rianxo, como sabedes, pero prodúcese un acontecemento, no 1914 nace o fillo, e pouco despois prodúcese un acontecemento que deses que llevan a dar a volta a vida do matrimonio, que é que empeza a ter as crisis de cegueira Daniel, empeza a ter problemas de visión, e claro, di, si eu quedo cego, non vou a poder exercer como médico, e como vou a manter a miña muller e a meu fillo. A única posibilidade naquel momento era para ter un subsidio, se tiñas unha invalidez, era ser funcionario. E por iso Daniel vai a facer as oposicións de estatística e marchan a Pontevedra. Eu creo que aí, seguro, ti sabes segurísimo moito máis, isto é así, pero eu creo que aí tamén pesou Virxinia, porque ali, como ben contabas, estaba vivindo a súa irmán Clemencia Pereira, que temos que debater eso das culpas de que desaparecera parte do legado de Castelao, que sempre se botan moito contra a familia de Pereira, e temos que falar tamén de persoas como José Lino Sánchez e do seu papel no álbum Nós, e mesmo o distinto trato que tivo Lino Sánchez coa familia, que a familia Pereira por exemplo, no Museo de Pontevedra, pero eso daría para outra charla e non hai tempo, pero vivía ali Clemencia, e ademais outro irmán de Virxinia tiña tamén ali praza, entón van a vivir a Pontevedra, bueno, un pouco tamén a ter unha vida máis ou menos tranquila, el funcionario, con neno, máis ou menos ben, pero hai dúas cousas que, bueno, que pasan, non? Que cambian un pouco todo. E eu creo que Pontevedra, non sei se coincides, é a etapa como de maior distanzamento na parella, de maior frialdade, non? Porque ela está moi volcada no papel que daquela se supón que tiñamos as mulleres, non? Na casa, e tamén no cuidado do pequeno que está doente, de feito lle chaman Pachucho na casa, e Daniel pois xa está moi involucrado nesa efervescencia da Pontevedra dos anos 20, na efervescencia social, política, que tampouco vou afondar, supoño que se falará despois da importancia dese período en Pontevedra no compromiso político de Daniel. Ademais, incluso sabemos que el ten outra relación con Mary Fisher, unha pianista que tamén pintou Espida. Digo tamén porque dá unha idea de que a cada quen estaba un pouco facendo a vida, non? Estaban bastante afastados. Pero sabedes que no ano 28 produces un acontecemento que eu creo que marca moitísimo a vida tanto de Virxinia como de Castelao, que é a morte do pequeno cando está a piques de cumprir os 14 anos, non? Algo que os destroza e que os une moitísimo. Hai parellas que non poden sobrevivir a unha situación así, pero en cambio a Daniela e a Virxinia sí que os une. Fan esa viaxe xuntos a Bretaña, que se concibe para afastalo un pouco de Pontevedra, non? Que estaban nun momento terrible paseando por esa cidade
onde perder a vida ao seu fillo, van a Bretaña, fan esa viaxe xuntos, que logo daría das Cruces, e, bueno, regresamos e facemos un salto xa á época republicana, que tamén supón un cambio. Pasamos de ser un funcionario, un profesor de debuxo do instituto, a ser deputado nas Cortes, como sabedes, non? Pero, bueno, tamén máis ou menos é verdade que el facía continuas viaxes a Madrid, pero podía ser unha vida máis ou menos tamén tranquila, pero hai dúas cousas que cambian esa tranquilidade. Unha é o desterro do 34, que aí lo mandan a Badaxoz, e o matrimonio reúnese ás veces en Portugal, outras veces vai Virxinia a Badaxoz, ela non vai a vivir ali, ela vive en Vigo coa súa irmá, ela desde que morrera o pequeno non lle gustaba moito dormir soa, estaba afectada lóxicamente, e logo se produce, así como todo moi por riba, o tema do golpe de Estado, que, como sabedes, pilla o matrimonio en Madrid. Esta é unha das grandes incógnitas para min da biografía, polo menos, de Virxinia. Por que Virxinia vai con Castelao a esa viaxe? Ela non acostumaba a acompañalo a Madrid. Claro, eu digo no libro que fabulo eu que había tres posibilidades. Non? A primeira era que eses ataques que ela tiña de soidade, que esas crises de dor profunda polo neno, non? Que fixeran que mellor estivera nun momento máis baixo e o acompañara. Outras tamén que era unha viaxe moi importante para o país, era unha viaxe histórica, porque estaban presentando o Estatuto de Autonomía que o pobo galego refrendara o 28 de xuño do 36, non? E outra era que estivera ali no golpe de Estado ela porque Castelao, xa moitos biógrafos recolledes que el pensaba que ia haber unha guerra. En algunha biografía alín que el dixo vai haber unha guerra e mola perder, entón pode ser que ela fora a Madrid porque el xa non quedara moi tranquilo deixando a tantos días en Pontevedra. Non o sei, pero iso fixo que Castelao e Virxinia estiveran en Madrid, pois que el probablemente non sufrira o mesmo padecemento, o mesmo represión que padeceu xente como Bóveda, non? É un pouco fabular, pero é pensable que podía pasar algo así, e ela tamén que non lle pasara o que lle pasou, por exemplo, a Josefina Ruti, que era a muller do primeiro alcalde republicano de Pontevedra, Osorio Tafal, e como ele estaba en Madrid, pois meteron na presa, estivo 18 meses presa, logo en arresto domiciliario e padeceu unha represión terrible en Pontevedra, non? O que fai o matrimonio, como sabedes, é acompañar ao goberno republicano Valencia, Barcelona, e tamén, como sabedes, o goberno di, temos aquí un orador maravilloso, e pide a Castelao que viaxe a URSS, que viaxe a Cuba, que viaxe a Buenos Aires, que viaxe a Estados Unidos a pedir axuda para a República, non a pedir apoios para a República. E Virxinia vai a URSS, vai a Estados Unidos, vai a Cuba, e aí aparece xa algo que eu tamén insisto moito, non? Que aparece esa visión, incluso en algúns próceres galeguistas, recollen, escriben, que pesada é, porque ten que ir ela ata o último cafetal, ata a última mina onde había un galego, ela vai ela no burro, que terá medo que Castelao moce cunha cubana. Isto está escrito por xente, non precisamente por xente fascista, non? Entón, a min gustame explicar por que era preciso que Virxinia viaxara ata o último un rincón da illa con Castelao, non só porque ela tamén se estaba xogando nesa guerra a súa propia vida, deixou a súa casa da Oliva para pasar 5 días en Madrid e non volveu nunca máis, pero que ademais el precisaba dela como lazarillo, porque el tiña moitas crises de cegueira, entón apoiábase moito en Virxinia, mesmo conta que cando fixo esa serie de debuxos de negros en Nova York, di, axudoume Virxinia porque eu non vía nada, entón dixo, mira, este ollo esquerdo que doita moito máis pequeno que o ollo dereito, ela facíalle de ollos, axudáballe coas proporcións, porque el tiña moitas dificultades de visión, e ademais Virxinia era a parte práctica da parella, el estaba aí salvando a terra, loitando polo país, ela decía, hai que poñer o plato de lentellas, tes que comer, ademais de loitar polo país. E hai unha anécdota, por exemplo, cando cruzan a fronteira en Francia para ir a URSS, ela pasa pola fronteira uns cartos que tiña en metálico da herdanza do seu pai. E el rifalle, Virxinia, por Dios, que isto tiñas que telo declarado a República, e ela dille, mira, xa está ben que ti non lle collas cartos, porque el non quería coller cartos das arcas republicanas, dicía que eran moito máis precisos para todos os galegos que estaban e galegas nos campos de refuxiados, por chamalo así, non? De Francia, e decía, vale que non lle collamos cartos á República, pero dalo que comer, estes cartos son do meu pai, e mira, vos quitei aquí agochadiños no peto, que os vamos a precisar, non? Entón, ela era un pouco a práctica, e iso imos ver tamén despois no exilio argentino. Sabedes que eles están en Nova York, cando se produce no 1 de abril de 39 a fin da guerra,
e convértense automáticamente en inmigrantes en papéis. Non é o que decía Ana tamén no seu discurso, que onde estaría Castelao neste momento? Pois coa xente que chega en pateiras, porque el foi inmigrante sen papéis, non tiña xeito, el pasa un ano terrible en Nova York, non tiña xeito de traballar, escríbelle a Prada ese emigrante galego que vai a ser fundamental no exilio argentino, non? Para él, dille, necesito patacas, necesito tomate, esas cousas que se venden nas tendas, non teño, dice, ni siquiera podo fregar platos nun restaurante porque non teño papéis. Ben, un momento terrible, e Virxinia aí di el, bueno, miña muller garda o ánimo, di que todo vai ir ben. E cando chegan a Argentina, ela tamén a que coa comunidade galega, bueno, pois finxen que está pagando unha editorial as portadas, non? E van cubrindo un pouco os gastos, como di el, o peto das ánimas a xente do exilio ou da emigración galega. Estamos xa no exilio e tamén, bueno, podíamos pensar que podería ser unha etapa de certa tranquilidade coa dor de non poder volver á terra, pero, bueno, refacer a súa vida, pero sabedes que non é así. El chega a Argentina en marcha o 28 de xuño do 40, 4 anos despois de aprobarse o referendo, e chegan a Argentina e como unha rockstar, non chaman a Castelao para ir, contaba ele así con esa sorna que tiña. Esta fin de semana estiven en Betanzos e en Ourense, porque estivera na casa de Betanzos de Bos Aires e no centro de Luensán, non? Ás veces coincidían varios actos, entón ia a Virxinia xa e falaba tamén da terra e das inquedanzas que evidentemente aprendera del, pero que ela tamén compartía. Como ti decías, era unha gran loitadora antifeixista, non quería solucións monárquicas e, sobre todo, era unha gran defensora dos dereitos de Galiza como nazón. Ela escríbelle xa viúda a María Casares, cando foi a Bos Aires a facer unha obra, di, estaban todos aquí chamarte, que ven esa actriz española, ti non es española, ti eso que es galega, disa nazón galega sempre asoballada. Aí falaba Virxinia, eu tamén sempre paro niso, porque tamén cando pasa a Virxinia que lle pasaba a moitas mulleres, ou ninguén saben quen é, cando dicen de quen escribe de Virxinia Pereira, e esa quen é, non? Ou lle pasa que din, si, era muller de Castelao, pero esa era conservadora, era unha muller da estrada que nunca falaba galego, non? Todo o contrario, era un pouco así de dereitas, de sonada, ela era unha nacionalista galega e unha defensora da lingua. Ben, pois sabedes que tamén ese periplo en Bos Aires ten un ano que teñen que viaxar a Francia, e que tamén hai aí pois un momento que tamén de penurias económicas. Non me podo deter, pero eu creo que coincido que un pouco apuntaba a profesora Xeitos, que eu creo que esa é a gran derrota de Castelao e do exilio republicano, non o 39, senón após o 45, cando se desafiuza o fascismo de toda Europa, pero non de España e de Portugal, non manteñen a Franco e manteñen a Salazar. El volve xa moi enfermo e aí aparece esa Virxinia, que quen fala ben dela normalmente fala desa muller abnegada, esposa, enfermeira, que sí que foi, pero eu quería rematar neste minutiño que me queda, rematar coa outra Virxinia, non? Porque eu creo que non podemos rematar a biografía de Castelao no ano 50 cando el morre, porque a partir de aí houbo que loitar polo legado artístico e tamén polo legado político, e aí está Virxinia. Virxinia tivo que enfrontarse ao réxime, que sabedes que tiña un expediente de responsabilidades políticas contra Castelao, que se resolve xa morto Castelao. Virxinia ten que enfrontarse, demanda con Paz Andrade como abogado ao réxime para intentar recuperar a obra de Castelao. Sen Virxinia o Museo de Pontevedra non sería quen era, pero que ademais ela era o compás que dicía que cousas estaban de acordo co pensamento de Castelao e cales non. Ela sai un día xa viúva furiosa do Farol de Belgrano, dese apartamento que tiñan eles en Bos Aires, porque un comité franquista, Cesario Sánchez, Alfonso Molina, teñen a desfachatez de poñer unhas flores na tumba de Castelao, e ela sae aí, sacade de aí que non tendes ningún respeto, como os franquistas ousaban homenaxear a quen exiliaran, non? E ademais ela negábase a facer a participar en ningunha actividade que tivera bandeira rojigualda, que tivera bandeira española, que tivera bandeira franquista. E por iso eu quería un pouco, como decía Ana, non acabar, porque eu creo que é moi importante agora que moitos din que Castelao é de todos, eu nego a maior.
Castelao non é de todos. Castelao, como ben decía Ana, é de quen defende os dereitos de Galiza como nación, quen defende os ideais republicanos, antimonárquicos do Estado, quen defende a soberanía dos povos. Castelao, estou segura, hoxe estaría con Palestina, cos dereitos do Sáhara. E estou segura que se Virxinia, eu creo, bueno, estou un pouco a fabular, pero Dios me permitir a licencia, se Virxinia estivera aquí cando trouxeron os restos, bueno, non creo que se puderan traer se ela vivira, pero se estivera mirando por unha mirilla, que agora falará Tareixa do traslado dos restos, eu creo que ela estaría con eses rianxeiros, esas rianxeiras que enfadados porque pasou en Bonaval, volveron e puxeron unha pancarta que dicía Castelao é noso, cabróns, pois iso, Castelao é noso. Grazas. Gracias. Temos 4 preguntas do público e moi pouco tempo, entón pídovos, por favor, contestar rapidamente. Dúas falan de algo que nos preocupa, eu creo que a todo o mundo, Mercedes Espiño, que pregunta polos dereitos de Castelao, non? Se os dereitos, se Castelao morre no 50, 75 anos despois, en principio os dereitos terían que ser... 80. Preguntaba Mercedes Espiño cando iban estar a obra... 2031. No 2031. Hasta ese momento... Son legais e é o herdeiro legal, sí. Porque non lle afecta os 75, afecta os 80. 80. Pois iso. Dentro de... No 31, entón, teremos os dereitos liberados. E Rubén Cela pregunta precisamente tamén cando vai estar disponible un museo virtual da obra de Castelao que poda ser utilizada por todo o povo galego, non? Que poda ser reproducida e... Hai dúas partes, digamos que a Fundación non lle importa moito o que é público porque non ten interese ir a catalogar o Museo de Pontevedra porque nos seus estatutos xa está obrigado que teña catalogada a obra digitalizada e que poda acceder o público a ela. O que nos preocupa é rescatar esas cousas que están nunha casa particular, nunha persoa que pode ter unha colección privada nunha casa, entón eso require facelo, ter a complicidade desa persoa, a súa xenerosidade e a autorización para poder reproducilo. Porque, mentras teña os dereitos de autor Baltar, sempre o tes que negociar todo con ele. Pero é verdade tamén que é bastante riquiño, eu quero partir unha lanza. Bueno, a min sempre me dixo, non? Bueno, a min sempre me dixo... Para o bueno, porque sempre, a ver, cando fixen o libro, todo o contrario, non tivo nunca problema por... Discrepamos, bueno. Alguna cuestión hai. Nunca me puxo problema, ni me pediu, era un libro que logo tivo primeiro unha edición do Concello de Pontevedra, que tamén é importante para falar da muller. No, para meter obra de Castelao no libro, iso, e fotos e cosas. E é verdade que ao principio que tamén aquí aproveito para reivindicar aos concellos riquiños que fan políticas públicas de memoria, como Pontevedra, pero logo houve unha edición de Cumio, porque foi a verdade que demandado, e prestou sen problema ningún todo o que tivo que prestar. Bueno, a ver, só ten esa pero sempre que eu lle chamei foi riquiño. Depende, entón, non? Depende, porque todos sabedes que hai un proxecto en Rianxo que é un proxecto fantástico, que é convertir a Rúa de Abaixo na rede museística de Rianxo. Conseguiuse enmercar a casa de Manuel Antonio, conseguiuse enmercar a casa de Dieste, e a casa de Castelao está arruinada, chove nela, cae en ningún concello, aínda que a corporación acordou comprala por unanimidade, nunca accedeu a vendela. Por un precio razoable. Quer dizer que eu creo que hai cousas que non lle importa nada accederche unha imaxe e quedar ben, pero hai unha imaxe, hai un desencanto en Rianxo contra el grande porque está non portándose como debe con un patrimonio que todo o mundo quixo comprarlle e negociar con el desde o goberno central, desde o goberno autonómico, desde as diputacións, non hai posibilidade. Por lo cal, non se pode deixar que a casa de Castelao sexa unha ruína, non? Preguntan tamén que material, si saben que material ten Rosa Puente en Bos Aires relacionado con...
con Castelao? Nada, moi pouco. No? Rosa Puente é a filla de Manuel Puente, que tiña unha posición poderosa económicamente, era republicano, era de Salvaterra de Miño, e ten esa filla, ao final a filla vai herdando ese material e vai vendendo toda a propiedade que ten o pai hasta chegar a unha situación un pouco de deterioramento, por lo cual foise vendendo todo eso. E o único que decía no matiz antes, e agora aproveito, é que Clemencia, como era viúva, vivía porta con porta no piso, tiña acceso á chave, que decir que foi necesaria a complicidade de Clemencia para poder entrar e coller esas cosas de Castelao. Non digo que o fixera ela, digo que ten que ter esa clave, porque ela é que tiña a chave. Bueno, tiña a chave, pero estaba todo o contido da casa estaba sometido aos expedientes responsabilidades políticas, e aí era Lino Sánchez. Sí, pero a mí o que me interesa é, poño de exemplo de que hai moitas cosas de Castelao que están perdidas ou destruídas porque alguén as furtou e as sustriu. Eso quen foi non o sei, ou ainda non cheguei a descubrir. Sí, claro, pero cando, por exemplo, a sobrinha de Virxinia Pereira, que tiña cadros de Castelao, ven ao Museo de Pontevedra a intentar vendelos, o Museo de Pontevedra inicia un proceso judicial que eu entendo con Baltar de cómplice, quítalle todos e reclama, sí. E cando Lino Sánchez, a descendencia de Lino Sánchez, franquista de pro, inmerso en bastantes expedientes de responsabilidades políticas, que declarou contra mulleres que logo estiveron presas, é dicir, unha persoa bastante deplorable, cando chega a súa descendencia ao Museo de Pontevedra co álbum Nos, nada máis e nada menos, se lle pagan 600.000 euros, que para mí é unha reedición do espolio a Castelao. É dicir, hai un trato totalmente distinto, eu creo que un pouco clasista, entre o que se fai coa familia de Virxinia Pereira e o que se fai con Lino Sánchez. E iso foi agora, antonte. Eso é un pouco que, bueno, sabes que, bueno, que os que algunha vez falastes con isto comigo, eu teño unha teima especial co do álbum Nos, pareceme terrible que se lle pagara eses cartos á descendencia dun represor. Pero bueno, este é outro debate. No, pero eu só poñía como exemplo de que hai moito material que está ciscado en Venezuela, en distintas partes. Oxalá non o destruíran. Non, claro, pero se a ti chegas aquí a vender un cadro e cho quitan, mandante a xuízo e tes un problemón, colles todo o demais e o gardas nun baúl. Sin embargo, outra xente que tiña cousas que eu non me creo, que Castelao lle regalara o álbum Nos, eu non o creo. A Lino Sánchez é unha cousa que probablemente foi parte do espolio e se lle pagaron 600.000 euros. Entón, creo, eu son a familia de Virxinia, igual tamén me penso moito volver ao Museo de Pontevedra, pasar por ali. Claro, bueno, efectivamente. Temos unha última pregunta que fai Duarte Correa, que é a diferencia de concepción sobre o que é Nueva York, que el odia, e o que é admiración súa pola URSS. É a pregunta que fai Duarte Correa. A diferente concepción que ten entre Nueva York, que el odia, e a URSS, que el ten admiración pola URSS. Polo que ve ali ese ano. El realmente, cando o goberno da República decide enviálo ao 1 de maio de 1938 con unha serie de representantes de distintas universidades, intelectuales, xente que fora ferida na guerra. Entonces, como a URSS era o gran valedor da República xunto con México, pois había un especial afecto por a URSS. Entonces, cando Castelao vai ali, encontra unha solución que lle parecía moi boa, que era a solución da Confederación Rusa, que lle permitía que as distintas nacionalidades ou nacións que forman a URSS, coas súas culturas, coas súas linguas e todo iso, estaba bastante ben armonizada, e esa solución de cara a unha posible república federal eralle moi agradable, ou víalle con grandes posibilidades. Sin embargo, o modelo federal de Estados Unidos xa non lle interesa, porque vía que había cousas que non estaban ben, e entón, digamos que hai un entusiasmo por esa solución federalista, ou confederalista. De calquera maneira é unha misión diplomática. Tamén. Quero dicir, era a diplomacia exercida a través da cultura, non mandaban a un diplomático profesional, mandaban, lóxicamente, artistas, mandaban reputados, escritores, intelectuais que podían exercer esa función. Entonces, el non iba ali representando, sabía e era consciente da responsabilidade que levaba e
que unha guerra estaba prácticamente aí e que era loitar contra o fascismo. Entonces, esa diplomacia non lle permiteu a él tampouco expresarse libremente, non? En definitiva. Polo que respecto a outros, se me permites, creo que hai unha metáfora durísima. Bueno, Adolfo está aquí e saberá, o exalcalde de Rianxo, para min sigue sendo o alcalde. E resulta que isto acaba de comprar Cortizo o chalé. Rianxo foi sempre o chalé, non foi o Pazo, o chalé de Baltar, obra de Rodríguez Losada, unha referencia dunha burguesía ilustrada santiaguesa que acolleu a Castelao e aos rapaces que naquel momento tiñan inquietudes, pois acabou de comprar unha gran empresa, non? Menos mal que como consecuencia dese pacto sálvase a gran obra da Soreira, a Virxe de Guadalupe, que parece ser que vai a volver ali, non? Pero toda unha serie de intereses mezquiños, etc., pero que ao final rescatas o símbolo ese, pero que non estaría mal, cae ao final as gadoupas sempre do capital, non? Eu como rianxeiro estou triste por unha parte, por outra, pois, bueno, algo se rescata, non? Moi ben. Moitas grazas. Remata a primeira sesión, pasamos a segunda parte, o recoñecemento a Tereixa. Cando Castelao fai as famosas caricaturas publicadas no Faro de Vigo, cando fai os primeiros debuxos nun periódico de Rianxo, cando pinta os primeiros cadros, cando escribe os limiares artigos, Castelao é definitivamente un revolucionario. El trata, a través da súa arte maravillosa, de escangallar o caciquismo, de destruir definitivamente as vellas concepcións conservadoras, reaccionarias, opresoras dun pobo sinxelo, traballador, que merecía millor sorte. Cando o risco era alguén, como decía Castelao, ensinoulle a todos que Galicia é unha nación. Castelao matinaba en Boston, en Filadelfia, en Santiago de Cuba, por todos os vieiros do mundo, que se Galicia é unha nación ben diferenciada, ten dereito á súa autodeterminación. Aquí está, señores e señoras, xa teñen nas súas imaxes o principio da comitiva e os enfrentamentos. Son imaxes que non necesitan palabras. Señores, señoras, a policía cargando contra a xente que dende as 4:30 da tarde berraba e asubiaba os membros da Xunta, os políticos deste país, e berraba as seguintes frases: a Castelao non se traiciona e Galicia ceibe poder popular. As imaxes non necesitan comentarios. Castelao era un nacionalista galego, era consciente do que era, da súa propia patria, da súa propia nación, da súa propia lingua, de todo o que é máis sagrado, porque é o máis fondamente propio e nos ven de lonxe, case que de sempre, dos antepasados nosos, que así nos fixeron e en nos prevalecen. Non lle cambiaron como a outros galegos, lles cambiaron a patria. Os restos de Castelao, de Uxío Noboneira, foron traguidos polos que se confesan e profesan de non nacionalistas, algúns xa de vello, outros dende hai pouco, e quixeran meter e pechar o nacionalismo galego baixo da lousa de Santo Domingo de Bonaval, xunto co restos do seu líder histórico máis coñecido e querido, e de pensamento máis actuante, e coíles enterrar a nosa esperanza. O noso máis grande e salvador soño colectivo, a liberdade e recuperación de Galicia, da súa cultura
e da súa total decisión. Un canto de amor de Uxío Novoneira a Castelao, nacionalista galego. Señores, señoras, o féretro de Castelao, camiño do mosteiro de Santo Domingo de Bonaval. Ahora comprobarán que non hai berros, hai fortes aplausos de todo o público, porque Castelao está por enriba de todas as ideoloxías. Castelao é a esencia misma do noso país, da nosa nación. Bueno, acabamos de ver un fragmento do vídeo da traída dos restos de Castelao, que, como sabedes, foi o 28 de xuño de 1984, non? Eu, por aquel entón, día 5 anos, adicábame a outras cousas. Algúns dos que estades hoxe aquí sodes dos apaleados nesa carga policial, pero estiverades ali ou non estiveramos ali, eu cada vez que vexo este vídeo ponme os pelos de punta, non? Polo que se ve, pero sobre todo polo que se escoita, non? E queríamos aproveitar este simposio para facer un pequeno pero sentido recoñecemento e homenaxe a quen fala nesa traída dos restos e quen acompañará para sempre, para a historia, un día como aquel, que é a Tareixa Navaza, non? Queremos... Queremos recoñecer a xornalista valente, comprometida e digna que tivo o atrevemento de facer unha retransmisión como a que fixo e que lle costou pois a represión precisamente por facela. Ela tiña claro que iso pasaría e, a pesar diso, fixo a retransmisión que fixo con unha dignidade admirável e destapando e espindo os intereses de quen pretendía legitimar aquela xunta incipiente coa figura de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Por lo tanto, eu chamo agora aquí a portavoz nacional do BNG, Ana Pontón, para proceder á homenaxe a Tareixa. Gracias. Gracias. Sabedes que vamos co tempo moi limitado. Sinto emoción, afecto, volvería a facer exactamente o mismo nesta data
Este é un premio compartido, porque, como dixo, e me dá vergoña porque estou rodeada de sabias e sabios que pescudaron a figura de Castelao, a historia deste país, e falar aquí me sinto como unha intrusa, pero sí que sei que Rubén tiña 5 anos, pero hai persoas que se me achegan e me dicen eu tiña 14 anos e me cambiaches a vida. Digo que é un premio colectivo, porque foi unha sorte que fora o director do Centro de Televisión Española en Galicia, Alexandre Cribeiro, que era un nacionalista marxista e que me deu e que o seu pai era amigo de Castelao, un mestre republicano de Pontevedra, e que sabía que era a única televisión que había en España. Solo había televisión española e que había que asumir eso como un feito de desagravio a Castelao e a este país. E me permitiu facer esa retransmisión e con toda a liberdade para poder facela. E un equipo de apenas 70 persoas con ideoloxías moi diferentes dixeron somos profesionais e vamos honrar esta profesión. Tan honrosos que hoxe en día que hai tanto estómago agradecido no xornalismo en Galicia e en España, tanto xornalista obediente, que o xornalismo non pode ser obediente, ten que ser rebelde, crítico co poder do color que sexa para que cumpla o prometido. E é unha vergoña, é dicir, dixo o que era alcalde de Rianxo no 84, que era socialista, Bravo Frieiro. Castelao é dos que coñecen e siguen o ideario de Castelao. Estades aquí, están no país, quixeron enterrar a Castelao e o nacionalismo galego de esquerdas, pero está vivo grazas polo traballo que fixechedes, que estades a facer. Desde logo é emocionante. Poden matar a unha persoa rebelde, que sea transgresora, pero nunca poderán matar a semente. E a semente está plantada neste país desde hai moitísimos anos. E Castelao é a súa gran figura, é como un poliedro, pero unha persoa humilde, que para min é a base, é a que encende a luz nun ser humano bondadoso, esa bondade que non ven no ADN, que hai que traballar cada día, que é coñecemento e respeto dun país e das súas xentes, brillante, defensor da República, pacifista. Bueno, e eu creo que o que estou escoitando a nivel de Galicia e estatal, deses que van no mesmo PAC, que é a extrema dereita e a dereita extrema, e coincido co que un político dixo en Madrid, son psicópatas. Minten permanentemente, manipulan, censuran, terxiversan, pero non van poder con nós. E eu creo que como Castelao, que el cando volve por motivos políticos ou exilio a Argentina, lembra o seu primeiro exilio, o económico, cando vai ca súa nai a coñecer o seu pai a Pampa Argentina, e aquelo marca tanto, lle marca tanto a emigración e o que é a política, pedindo cartos por todas partes para defensa da República. E dice, é como se unha mala fada me acompañara, sei que vou morrer donde me estiven aquí, me criei na miña infancia e adolescencia. E desde logo, el estaría agradecido que as mulleres e homes, que moitos estades aquí, afortunadamente, eu xa non lembro que idade tiña, agora teño 78, camino de 79, pero seguro que hai moitas persoas que estades aí nese vídeo protestando porque non se cumplía ninguna das razóns para que Castelao volvese. O traían como manipulando a súa figura, pero era a figura máis grande deste país, que podía tranquilizalos de decir, enterrámolo definitivamente, matamos o nacionalismo de esquerdas e aquí todos felices. Pero a ciudadanía, o povo respondeu, sigue respondendo, pero unha loita permanente polo que digo, dese xornalismo deturpador, mentireiro, é dicir, e a CRTVG, alguén a nomeou. Cando Pilar García Negro me encarga o cuadernillo que por primeira vez se publica en Nós e Escribos de crónica de un regreso histórico,
Adícollo as traballadoras e traballadores da CRTVG, moitos enfermos, pola presión a que están sometidas, 7 anos de represión total e absoluta. É dicir, e se a cidadanía non se dá conta que unha sociedade non é libre e que non se pode afortalar a democracia se non hai medios de comunicación públicos e plurais, non poderemos avanzar. Pero sei que se conseguirá e que de onde este Castelao estará en algunha floriña, en algunha cuncha do litoral, estará por enriba de todo, estará feliz con esta loita permanente e que Galiza se poda gobernar por sí mesma. Gracias e emocionada. Que la esquina. Óprala. Espera, suelta. Ben, bo día. Nesta segunda sesión do Simposio Castelao imos falar e analizar a obra literaria do artista e político rianxeiro. Castelao exerceu, como sabedes, unha verdadeira conciencia colectiva galega que tentou construir a nación tamén a través da literatura e únicamente en galego. Pois, como el mesmo dixo, unha lingua é máis que unha obra de arte, é matriz inesgotable de obras de arte, sempre en Galiza. Castelao visaba na literatura unha ferramenta máis para avanzar na construción nacional da Galiza. A través do relato, do teatro e mesmo dos pés das súas viñetas, Castelao tentou sempre elevar o nivel de conciencia das galegas e galegos sobre a nosa identidade diferenciada e sobre as principais doenzas sociais e políticas da nosa patria. A súa obra literaria percorreu prácticamente todos os xéneros, pero en todos eles amosou sempre a mesma vontade de explicar Galiza, de facer visible o pobo galego para o pobo galego. Temos connosco a 3 expertas, expertos na obra literaria de Castelao e no seu compromiso político. Comezaremos, vou seguir a orde na que vades intervir, comezaremos este relatorio con María do Carme Fernández Sanxulián, profesora da Universidade da Coruña, filóloga e ensaísta. É unha das voces máis solventes da crítica galega contemporánea. Ten investigado as obras de Rosalía de Castro, Otero Pedrallo, Castelao e Manuel María, a cultura galega na época das Irmandades da Fala e da Xeración Nós. O seu traballo combina o rigor académico, o rigor filolóxico, coa capacidade da lectura ideolóxica e histórica dos textos, o que a converte nunha das persoas máis aceitadas para abordar a narrativa de Castelao como discurso da construción nacional. E disto vai nos falar hoxe. A continuación teremos a Marta da Costa Alonso. Ela é poeta, profesora, tamén sindicalista. Marta representa a continuidade da visión do papel do artista e da militante formulada por Castelao, é dicir, a estreita relación entre literatura e nación, entre palabra e pobo e a idea de compromiso. A súa obra poética e a súa trayectoria política testemunhan tamén a necesidade de atopar novos símbolos, novas imaxes que actualicen a nosa concepción da nación e da clase.
Marta falarános da relación entre Castelao e a poesía, dos límites entre os xéneros literarios na súa produción e a presenza do ton lírico no conxunto da súa obra. E, en terceiro lugar, temos a Xoán Costa, filólogo, profesor e escritor. Xoán Costa é unha figura esencial do pensamento galeguista contemporáneo, presidente de Sermos Galiza, editor de Nos Diario e un dos herdeiros máis directos do espírito do Grupo Nos, do compromiso coa lingua, coa cultura e coa liberdade. Na súa intervención vai nos falar da función social e política do teatro en Castelao, entendido non como entretemento, senón como espello e motor da colectividade, como ferramenta social. Xa pactamos os 15 minutos, dixeronme, por favor, cando nos estendamos, córtanos, e así faremos. Tamén lembrarvos que tedes tarxetas para facer preguntas, as compañeiras recollerán ao final da sesión as preguntas para despois adicarlle un tempo á conversa. E sen máis, comezamos con Carmen. Pois, moitas grazas pola presentación e grazas polo convite, porque é verdadeiramente un placer estar aquí nesta reunión para falarmos de Castelao. A mí tócame un pouco introducir esta sesión literaria. E a verdade é que a primeira reflexión un pouco toda a miña intervención vai ser como unha especie de proposta de relectura vosa de Castelao, dos textos narrativos de Castelao, porque sei perfectamente non só que os coñecedes moito, sino que os coñecedes ben. Entón, a primeira cuestión que quería un pouco para iniciar, para romper o xeo, que quería indicar, é que moitas veces a estreita vinculación entre debuxo e literatura que caracteriza a obra de Castelao é a absoluto protagonismo da súa obra artística, ten deixado de lado a valoración real da súa obra literaria. En moitos sentidos, aínda que se fala de literatura simbiótica, Pilar García Negro ten definido con moito acerto o falar das cousas, esa literatura de Castelao como literatura simbiótica na que imaxe e palabra son absolutamente interdependentes. A pesar disto, creo que é necesario insistir no esencial valor que a creación literaria en sentido amplo, mas eu falarei sobre toda a narrativa, ten no conxunto da obra do noso autor. Como é ben sabido, Castelao comeza a escribir e comeza a publicar os seus textos xustamente en paralelo coa súa incorporación ao compromiso nacionalista, coa súa entrada nas Irmandades e a partir de aí con toda a integración no programa, digamos, formativo, didáctico que as Irmandades establecen nesta primeira parte, nestas primeiras décadas do século. Entón, a partir de aí, como ben sabemos, o labor político de colaboración coas Irmandades, de colaboración total, é dicir, que as Irmandades en sentido amplo, vai ser a chave que organice a súa práctica política e o seu compromiso ideolóxico. Porque, claro, o mellor podemos entender que Castelao é un paradigmático representante daquela élite intelectual, daquela intelixencia que desenvolve un labor enorme, un labor rigoroso e un labor moi plural, moi diverso, no primeiro terzo do século XX, que levou aparellado unha grande actividade pública, unha grande actividade creadora, mas tamén un intensísimo traballo de reflexión e de construción de discurso. Isto é un pouco algo que está na mente de todos, mas claro, non só nos textos teóricos, senón que tamén isto se traduce na súa concreción narrativa. Claro, verdadeiramente podemos decir que el é un destes homes e mulleres que se ocupou sistemáticamente de codificar literariamente un discurso ideolóxico dirixido á creación do que chamamos hoxe conciencia identitaria, da conciencia de nación. Isto foi xa ben
notorio para os seus contemporáneos. Non? E así, por exemplo, hai moitísimos textos nos que o poderíades buscar, mas escollín dous. Non? Un contemporáneo do propio Antón Vilar Ponte, que na resposta ao discurso de entrada de Castelao na RAG, din Castelao, el fai a resposta ao discurso de Castelao, no ano 34. Castelao tenta por imperativo categórico de raza, da que é froito espléndido e maturizado, tan natural e espontáneo como o carballo dunha fraga ou o granito dunha canteira, facer a creación dun pobo no bloque da masa que deixou de selo. Ten xenio creador e todos os seres creadores teñen en si mesmo moito de deuses e de artistas. Non? Moitas deste tipo. E moitos anos máis tarde, tamén nunha evocación, digamos, retrospectiva, Antón Risco, o fillo, o profesor, o fillo de Vicente Risco, sinala, recolle, lembra a impresión que lle causou de rapaz a leitura da narrativa de Castelao. E di, aqueles libros planteáronme un descubrimento de Galiza como discurso. Era a miña mesma Galiza que semellaba tan pobre e arredada do mundo, feita letra e discurso non menos rico e estimulante. Pois ben, un pouco, como xa se ten dito en múltiples traballos, un pouco todo este grupo intelectual o que fai é organizar un discurso esencialmente didáctico, por máis que teña toda unha dimensión artística. E este discurso didáctico está orientado, sobre todo, a despertar a vontade de ser unha nación, de sentirse colectivo, o que se ten, como xa dixen, o que se ten dado en chamar ideoloxía nacionalitaria, e o que eu utilicei en certo momento a forma, o sea, retomei a idea do profesor Benedict Anderson co concepto de comunidade imaginada, que é esencial para entender a obra de moitos dos autores deste tempo, esencial para Otero Pedrallo, pero esencial para entender Castelao. Non é imaginada, cando decimos imaginada, non nos referimos a soñada, senón imaginada no sentido de construída, recreada, traballada. Esa comunidade tense que ver, é un pouco que fai Otero co mapa en arredor de sí, vémonos aí. E iso mesmo é o que fai a nivel da narrativa, o que construe Castelao, e pensade nun texto tan esencial, por exemplo, como Cousas. Que nos presenta Castelao en Cousas? Certamente estampas, que tamén podemos aplicarlle moitos outros calificativos, líricos, expresivos, fálanos de moitas cousas, pero a través dese libro fainos un retrato da nación, un retrato dos grupos que a compoñen, populares, mais non só, fálanos dunha forma de estar, dunha forma de ser, dunha forma de percibir, dun modo de ser humoristas. Nalgún momento, eses textos convértense nun vehículo de autorrecoñecemento e a vez de dignificación, de recuperar a autoestima perdida. Pensade que moitos destes textos, como isto é un pouco tamén o que podemos ver en noutro tipo de textos, noutro tipo de narrativa, ese modo, digamos, ese principio de autorrecoñecemento e de dignificación é o mesmo que vemos no conto Peito de Lobo, de Retrincos, ou de outra maneira de protagonismo das clases populares, en Sabela, en Retrincos. E volvo ao do imaginario, hai en Castelao unha vontade clara de imaginar a nación a través da narrativa, a través deste presentarnos eses trazos esenciais do que eles chaman espírito, ás veces veredes nestes textos que fálase de raza, mas non no sentido contemporáneo, sino con esta idea de espírito, de modo de ser, características esenciais, da esencia que creen eles que é importante entender para construir esa vontade de traballarmos xuntos. Claro, é necesario definir ese nós. Vedes que é constante en toda esta etapa, é constante no seu álbum, é constante nos seus textos, é constante no Sempre en Galiza. Como se construe ese nós identitario? Pois a través de todos estes elementos narrativos que dun modo ou outro nos conectan e nos permiten pensarnos como algo común.
Isto era unha necesidade, porque claro, o propio Castelao vai aludir a isto sempre en Galiza, por exemplo, en moitos textos, escollín algún. Dixemos que o noso concepto de nación exixe como complemento esencial a soberanía do xenio autóctono, pois no xenio, nesta esencia, etc., está potencialmente e non nas convencións políticas e económicas a enerxía vital de calquera rexurdimento de nación. Entón, creo que isto é o que orienta, sobre todo, esta produción de Castelao. Fixadevos que todos estes autores, neste momento, utilizan a literatura como vehículo para expresar as mesmas ideas, os mesmos discursos que están, a súa vez, nos textos máis de carácter ensaístico, máis de carácter político. Mas, claro, a literatura, sexa mesmo en versión teatral, mas sexa en versión narrativa, permite chegar a un público moito máis amplo, permite divulgar, permite, non diríamos que facilitar, mas sí, de algún modo é un pouco o principio co que se move as Irmandades da Fala cando di que hai que construir unha prosa de carácter popular, hai que construir un teatro popular para estender un discurso, que a literatura non pode chegar só a unhas élites reducidas. Ben, neste sentido, o discurso, digamos, de base político de construcción nacional esténdese a través tamén dos textos narrativos, etc. Claro, falei xa de cousas un pouco, mas antes está Un ollo de vidro. Un ollo de vidro é un exemplo paradigmático deste, digamos, de como Castelao segue este modelo de renovación propugnado polas Irmandades da Fala, renovación do estilo, renovación dos temas, incorporación de elementos que se vexan como máis innovadores e modernizantes. Mais, claro, ao redor de sí tamén entra nesta mesma liña de falar distinto aos seus coetáneos. Decía Antón Vilar Ponte, en época pouco despois da súa publicación. Un ollo de vidro leva acugulada na literatura e nos debuxos que enfeitan e complementan para ser en ambas cousas inseparáveis o mesmo que a música e a letra no lid. Estamos de acordo, non? A característica simbiótica. Todo leva ali, en todo isto, todo o recendo original da raza. Nunca en ningures o humorismo da terra tivo mellor intérprete, pois ben poidera decirse que todo o espírito galego aboiando omnipresente no espírito dun home salgado co sal eterno do noso ser xeográfico e etnográfico. Isto é, o propio humorismo, a propia maneira en que Castelao é quen de traducir esa crítica social, de pasar a censura a través dese esquelete que ve a través do ollo de vidro, pero o propio ton humorístico está tan ben traído que é unha forma tamén de conectar cos nosos trazos xeográficos, en fin, etnográficos, cos nosos trazos propios, con o noso carácter identitario. Pois creo que este é o elemento central que eu quería, digamos, colocar así como para empezar a reflexión. E non sei se vou ben, podíamos deixalo aquí. E logo espero as vosas preguntas. Tiñas aínda un tempiño, pero bueno, quedará despois. É que me quedou ben. Moi ben, pois, Marta, por favor. Sí, moitas grazas, Keina. Si incluso me podes avisar 2-3 minutos antes de chegar aos 15, mellor, para que non quede deslavazada a intervención. Bueno, nada, en primeiro lugar agradecer o convite e a confianza depositada. Eu son simplemente unha lectora, nada máis, é dicir, non son investigadora e, por tanto, non podo descubrir nada aquí que non saibamos xa sobre Castelao. Cando me convidaron a participar neste simposio, a primeira pregunta, non sei por qué, a pregunta que me fixen foi: escribiu poesía Castelao? Claro, a resposta é non. É dicir, na presentación que Ina xa nos decía que percorreu prácticamente todos os xéneros literarios, agaso poético. Vamos a quedarnos con iso, con que non escribiu poesía.
E entón, por que non a escribiu? É verdade que a súa coetaneidade, os escritores da súa época, non se caracterizan, e ademais esta é unha diferenza con respecto ao século anterior, pola escrita da poesía, pero Otero escribiu Boca Ribeira. Fraguas, no artigo que publica no monográfico da nosa terra do século pasado sobre Castelao e Bóveda, danos unha clave. Fala xustamente, por exemplo, recolle un poema que Castelao escribiu sendo neno, un poema relativamente extenso que escribe estando na Pampa, dirixido aos seus avós, en que o que fai é contarlles o que recorda de Rianxo. Entón Fraguas di, tiñamos aquí o millor poeta, xa se anunciaba o que podía ser o millor poeta, ao final non escribiu poesía, pero temos o millor prosista. E recolle Fraguas nese artigo a continuación, falando de que non escribiu poesía, busca unha resposta, e a resposta escribe ao propio Castelao na introdución de Entre dos séculos de Álvarez Limeses. Di Castelao, somente sei unha cousa que non sei facer, versos. E engade, vos versos non me parecen obras humanas. Di así, non? O sea, ten unha concepción da poesía como algo elevado, non humano. Eu penso que non hai que deixar de ter presente que cando ele escribe di estas cousas, ao seu lado ten a Manuel Antonio, claro. E, en todo caso, para min o que significa que ten un nivel de autoexixencia como escritor moi grande, que non lle permite, pois, escribir cousas que non sexan excelentes. E entón, el considera que non pode acadar a excelencia literaria coa escrita poética e non escribe poesía. De feito, esa procura desa excelencia, esa vontade de ser un bo escritor galego, na mesma altura, porque este prólogo é do ano 34, na mesma altura, no ano 35, deixa reflectida na carta que lle envía Rodríguez Lapa. Rodríguez Lapa escríbelle, falándolle dos dous de sempre, dándolle a súa opinión, e Castelao respóndelle no 35, agradecéndolle a opinión que lle traslada. Fai unha reflexión sobre os dous de sempre, como escribiu, as eivas que ten, que non ten, etc. E acaba dicindo que eu pretendo chegar a ser un bo escritor galego, deixar unha obra que mereza respecto. Entón, ambas as dúas afirmacións, non sei escribir poesía, e esta, pois, eu creo que o que nos trasladan é unha imaxe de un autor moi exixente. E eu fago fincapé neste tipo de cousas porque, como escritora, e antes, cando Keina me escribiu, falou da miña vocación sindicalista e do compromiso, e como escritora, coñezo ben esa parte que tamén denuncia Castelao, a respecto da forma en que é tratada a obra literaria dunha persoa que se significa políticamente e socialmente, que se expón. E eu quero dicir isto porque Castelao é un grandísimo escritor. A marxe da súa importancia como guieiro, que dicía xeitos, é un grandísimo escritor, é unha persoa de unha formación cultural amplísima. El coñece moi ben a arte de fora do Estado español e admira a literatura americana e a literatura rusa, que a pon de exemplo, antes de viaxar a URSS. Entón, eu creo que isto ten que quedar moi claro, é dicir, é que ademais Castelao é un grandísimo escritor. E iso é algo que non o digo eu de primeiras, porque xa o dixo antes Carballo Calero, por poñer un exemplo. Vale. Non escribeu poesía, Castelao. Estamos nunha época a inicios do século XX na que caracterizamos xa na segunda década que o que se está producindo é a modernización da prosa galega. Pois ele é un grandísimo modernizador, é un modernizador radical. É tan radical que pulveriza os límites entre os xéneros literarios. Transgrede
as diferenzas entre os xéneros literarios. A Marquesiña, témola na cabeza todos, verdade? E por que a temos na cabeza? Porque está escrita como está. Si o que di a Marquesiña, que tamén o di a criada de servir en un ollo de vidro, pero lembrades que hai unha criada de servir que fala das súas penurias nun ollo de vidro, pero non lembrades o texto, sin embargo, da Marquesiña sí. Por qué? Porque o procedimento que utiliza para escribilo é un procedimento lírico. Se descontextualizamos a Marquesiña e a lemos hoxe sin saber que é de Castelao e sin saber que se foi escrita a principios do século XX e a lésemos coa normativa actualizada, pensaríamos nun poema actual. Pensaríamoslo nos, pero pensáronnos tamén os seus coetáneos. Cando é recensionada Cousas en Nós no ano 26, non falan de relatos, di textualmente que Cousas é unha colleita de poemas en prosa. E insiste, poemas é o que mellor lle cadra a Cousas. Non fala de relatos, fala de poemas. E citan unha recensión que quero ler, que di así, a recensión, o sea, na recensión cita unha recensión anterior. Hai neste pequeno volume, breviario para ler máis dunha vez, algo que impón silenzo como unha noite estrelecida, chea de adiviñanzas e de señas distantes. Tudo o que nel se di foi longa e revesgadamente amado. Agora fican estas páxinas coa quietude espellante dun relanzo, unha tristura serea, sombra de piñeiro soedoso baixo enfariñado luar, alóngase na alma cando finan as verbas derradeiras. O espírito das lembranzas ben amadas fuxe en inmensa curva e vaise espetar en o ceo. Alí queda a tremer como un dardo de prata. Diste xeito fala das cousas un escritor novo que, con pudor británico, pon debaixo dos seus escritos R. de punto. Pensamos que Rafael Dieste, non? R. de punto aquí podemos dicilo abertamente, non? Xa digo, esta é a forma en que no seu momento, entre o 26 e o 29, é recibido Cousas, como verdadeiros poemas, non? Bueno, xa citei a Marquesiña, e na Marquesiña vemos que leva ao extremo o recurso do paralelismo. O recurso do paralelismo está en toda a obra de Castelao, constantemente, e non solamente na narrativa. Carballo tamén falou dese paralelismo que fala de que lle dá moito ritmo á prosa de Castelao. Bueno, Carballo chega a decir que Castelao impregna tanto de emoción o texto narrativo que desaparece a épica. E entón, ademais, Carballo di que son especialmente rítmicas e o ritmo é poesía, son especialmente rítmicas as cousas máis emotivas, máis intensas. E fixadevos cales son e que temas tratan, non? Carballo fala de cadencia reiterativa, simetría sintáctica e ton paralitúrxico, todo eso influído por ese paralelismo, pero o paralelismo non está solamente na obra narrativa. Evidentemente, podemos pensar, no teatro está, bueno, ocorresenos, verdade? Un par de escenas do primeiro lance, as Irmás de Dos Saturios, son as que escenifican o paralelismo, non? Especialmente nese pranto, que nesa ladaíña, non? Iso é un poema paralelístico, non? Neste caso, recitado nunha escena teatral. Pero é que bueno, o paralelismo acada tamén a estrutura do ensaio, non? Recordo un curso de comentario de textos que fixéramos entre a CIGA e SPG no ano 1991 e unha das persoas que nos ilustrou foi Manuel Rey, que está aquí, falará despois, e que nos falaba da estrutura paralelística do Sempre en Galiza, non? Xa vos ven a cabeza. Ten Galiza como é? Non quero... Ten Galiza un idioma propio, ten Galiza un territorio propio, ten Galiza unha vida económica propia. Ou cando fala das fontes de riqueza, a vaca, a árbore, o peixe, sempre segue a mesma estrutura, unha estrutura paralelística. E iso, bueno, pois evidentemente axuda a lectura, non? E a min hai unha peza, hai unha obra de Castelao que lín e que descubrín e que aprofundei nela neste tempo,
deste ano, que é Arte e Galeguismo, a súa conferencia do ano 1919, que me parece moi importante porque dá moitas claves da súa creación literaria. E a primeira metade é o paralelismo está en cada un dos parágrafos, porque nesa primeira metade desa conferencia cada parágrafo remata dicindo defendo a fala dos nosos avós. Esa conferencia comeza dicindo que vai falar en galego, e explica por qué. E fala da importancia de que desde a realidade de sermos galegos nos convirtamos en universais. E entón, cada parágrafo remata así. Eu, artista, por non ollar cegado a unha fonte de arte, teño que defender a fala dos nosos avós. Por iso eu, por ser aldeán galego, defendo a fala dos nosos avós. E sendo eu un dos que traballan polo conquerimento dun arte galego, teño que defender a fala dos nosos avós. E como eu cobizo para a miña terra un arte seu, defendo a fala dos nosos avós, etcétera, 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 até que remate esa parte. A fala dos nosos avós, unha e outra vez. E en Arte e Galeguismo, donde di que o idioma... Onde está? Sempre perdo os papéis. Que o idioma non é simplemente un vehículo de comunicación. Iso é o que ven a dicir, el dio moito mellor de que eu acabo de parafrasealo. E esa insistencia na fala, porque é o fulcro sobre o que se sostén a súa creación literaria, artística, política, o seu estilo e a súa vontade de crear unha arte galega e unha literatura galega. Bueno, poema tamén era Lela, que non a citei, a canción de Lela, non? A canción de Lela, que acabou, a súa versión musical, acabou facendo desaparecer o autor da letra e incluso o autor da música, non? Son cousas que pasan. Hoxe a xente escoita Lela e non sabe que escribiu Castelao. Así que el dicía que non sabía escribir versos, pero bueno, escribiu unha canción que o fixo desaparecer. E outra das cuestións, xa falando, porque no 29, nesas recensións que se fan en cousas, detéñense no seu estilo, non? E no seu estilo, Castelao, nesa conferencia hai un momento que di que el, en todo caso, como moito, o que fai débello a estar deitado debaixo dos piñeiros, deixando que a natureza entre dentro del. E fala da natureza constantemente nesa conferencia. E falalle da natureza a Manuel Antonio, cando lle escribe e o felicita polo manifesto. Dille moi ben, deu moito que falar. Pero nós temos que ter cuidado coa palabra ruralismo, porque nós temos que ser ruralistas. Hai que dignificar a palabra ruralismo, pero nós temos que ser ruralistas, porque el considera que facer arte é colocarse diante da natureza. Pero, ollo, nesa conferencia xa nos di, colocarse diante da natureza non é simplemente contemplar a paisaxe, tamén é o estudio das nosas necesidades, dos nosos materiais, a maneira de crear un estilo. Ben, mentres preparaba toda esta intervención, e fun lendo e relendo diferentes cuestións, ao final, pois tamén elaborei estas conclusións despois desta abordaxe feita a partir de se escribiu ou non escribiu poesía Castelao. Non citei a palabra lirismo que está impregnando constantemente toda a súa obra. Ou sí, cando falei da análise que fai Carballo. En todo caso, a súa arte é unha arte que emana e acompaña a súa angueira política. De aí a insistencia constante de crear unha arte galega. Sempre está falando de crear a arte galega. E digo arte para non especificar literatura, plástica, etc. Unha arte que nace do idioma e que teña por vehículo de expresión a nosa lingua. Como eu cobizo para a miña terra un arte de seu, defendo a fala dos nosos avós. Xa dixen e quero insistir na amplísima formación de Castelao, que, ademais de coñecer moi ben a plástica alén das nosas fronteiras, tamén coñece a literatura de outras terras, de aí que cite Mark Twain,
Por exemplo, cando escribe Un ollo de vidro, ou que lle explique a Manuel Antonio a idoneidade de fixarse na literatura rusa. Estamos falando, pois, eso, de antes da súa viaxe, que considera que é unha referencia imprescindível. A arte como contemplación da natureza, e de aí o nacemento dese estilo. Ese estilo de Castelao, que xa definían os seus coetáneos e está bastante avanzado nesa recensión de cousas do ano que fan en Nós no ano 1929. Por certo, que as recensións de Nós en que se fala de cousas non están asinadas, aparecen como redacción. E aí falan do carácter sintético da súa obra, o que nos engadimos a emotividade da súa narración e o ritmo de toda a súa obra. Síntese, emotividade e ritmo. Estou dicindo isto e me acaba de vir á cabeza Alba de Gloria, un discurso político, que é unha peza literaria sublime, que utiliza o paralelismo, etc. etc. Ben, síntese, emotividade e ritmo son técnicas da poesía, que ele emprega na escrita da narrativa. Outra das características do seu estilo que sinalan os seus coetáneos é a aparenza de espontaniidade. E, efectivamente, nos lemos os relatos de Castelao e semellas nos sinxelos, espontáneos, que ninguén se fíe. Iso é resultado de un proceso de depuración, de perfeccionamento. Era moi perfeccionista, por tanto, ante a súa obra literaria. E logo a sorpresa final. E eu sempre me chama a atención porque, cando falamos dos mestres do relato, saltamos a América, traemos a Cortázar e témola na casa. Este é un mestre do relato. Iso que as características que consideramos canónicas do relato están en Castelao. E remato. Os seus coetáneos recibiron os seus relatos como poesía. A realidade é que a poesía, tan arraigada na literatura oral popular, porque cando lle fala de ruralismo a Manuel Antonio, fálalle de que a arte nace do pobo e que hai que imitar o pobo. Hai que seguir o pobo, perdón, a palabra é seguir. A hora de crear a arte galega hai que seguir o pobo, non copialo, senón seguilo. Entón, a poesía tan arraigada na literatura oral popular está entre as fibras do relato. Por iso Castelao, dono dun estilo inconfundível en que soubo fusionar coñecemento, calidade e proximidade, é creador de textos que son xa clásicos da nosa literatura. Eu creo que non escribiu para a súa gloria persoal. E creo que non escribiu para pasalo ben. Hai un mito que di que se pasa moi ben escribindo. Hai escritores que usan este mito de que pasa moi ben escribindo. É un mito. Para quen escribiu? E por que o fixo daquela? Pois para o pobo. Para crear conciencia, para fundirse con el e para dignificalo. Ben, pois moitas grazas, moi bon día. Eu tamén vou reiterar, e así yo dixen na organización cando me chamaron alá polo mes de agosto, que a miña intervención aquí é basicamente como leitor de Castelao, porque considerarse experto en Castelao pois pareceme excesivo para min, non? Entón, naquela altura, eu acababa de ler unha cita de Sempre en Galiza, que é a que tomei como, digamos, comezo ou como base para iniciar este relato, que finalmente se titula ou se titularía, se isto o tivese desde diante, pois, de caricaturas, lances e retrincos, e que pretende un pouco ver como ao longo de toda a súa vida, especialmente desde 1911 a 1941, pois Castelao vai construindo toda unha
teoría e unha praxe teatral que consiste en ir, digamos, tomando retallos das ideas, dos pensamentos que aparecen na súa obra gráfica ou na súa obra literaria e ilos acoplando en función das circunstancias. A cita que me chamaba a atención é o comezo do libro segundo de Sempre en Galiza, que di que comeza a escribilo nos primeiros días de xaneiro do ano 1940 e sabemos que Os vellos non deben de enamorarse, pois tamén está atestiguado que se finalizou de escrever sin o epílogo e posiblemente sin o prólogo, quero dicir, o que son os tres lances, que se acabou de escrever no Nadal de 1939. Por lo tanto, esta cita que paso a ler para que a teñades sempre presente no que vou dicir, pois di así, di: escribo á luz dunha fiestra ensombrecida por un rañaceos. Nas moitas fiestras que descubro desde a miña vexo dramas, comedias e sainetes que non me deixan enfiar as ideas. Poida que frente a min haxa checoslovacos, austríacos, polacos, finlandeses, xudeus, alemáns e doutros povos e razas que esborranchan cuartelas para compor en libros acumulados de acusacións. Pero eu estou seguro de que eles non adiviñan que a luz desta fiestra traballa un galego desterrado, con máis razón que eles para protestar. Ningún dos meus veciños de enfrente sabe que hai unha patria que se chama Galiza, e non podo exixirlles que adiviñen a miña existencia. Eu son fillo dunha patria descoñecida porque ninguén soupo dar sona e creto internacional ás nosas reivindicacións patrióticas. Quero dicir que nesta cita, que foi a que me levou a iniciar este traballo, pois recollemos, a parte da linguaxe teatral de comedias, dramas e sainetes que aparecen aquí, pois vemos como Castelao trata de poñer en escena en Galiza, no ámbito internacional neste caso. A cita podería contemplarse con outra. Non sempre en Galiza só aparecen dúas veces a palabra fiestra. Unha é esta que aparece aquí e outra é para, digamos, falar das fiestras máis pequenas, das fiestras das casas pobres, digamos, non das casas do pobo. A outra fiestra di: a min abóndame un curruncho galego e a ledicia de ver a nosa paisaxe e escoitar o noso idioma. Eu creo, e repito con Heine, que dende a máis pequena fiestra pode contemplarse a inmensidade do ceo, como dende a máis pequena terra se pode comprender a grandeza do mundo. Ende xamais tiven vocación de emigrante. Pois ben, nestas dúas fiestras que nos presenta Castelao e que, se queredes, as podedes relacionar tamén coa fiestra baleira de Dieste, que se publicou en 1927, creo, pois desde estas fiestras que nos conta Castelao, eu creo que é un pouco como se vai construindo todos os retrincos dramáticos ou todas as escenas dramáticas que algunhas tiveron finalmente proxección ou foron postas en un escenario como son as que aparecen Os vellos non deben de enamorarse, estreada en agosto de 1941, pero que outras foron quedando aí, aínda que hoxe, moitas delas, pois son recoñecidas e así chamadas como obras de teatro. Digamos que as miñas leituras para facer esta pequena aportación, se é que a aportación é, pois baseanse basicamente nas interpretacións que sobre a obra de Castelao fan, neste caso, tres mulleres: Laura Tato, Pilar García Negro e Diana Vilas, que acaba de presentar agora este verán a súa tese de doutoramento sobre a presenza dos nenos na obra gráfica de Castelao. E entón, se nos repasamos a obra gráfica de Castelao, tanto as cousas da vida, Milicianos ou Nós, vemos que aí aparecen unha porcentaxe bastante elevada, que en algúns casos pode chegar ao 30% da obra gráfica, onde aparecen xanelas desde as que se mostra ou se interpreta a realidade do que pasa. Recordade, por exemplo, unha agora que máis ou menos aparece unha persoa adulta en unha porta partida, non é unha xanela, pero é unha porta das casas tradicionais, onde está unha persoa ollando e unha nena que pasa por diante ao adulto dille: non quero que volvas, máis ou menos, que non quero que volvas pedir a miña porta.
conteste a nena, pois a ver cando vostede ven pedir a miña, non? Quer dicir, tal. Entón, ese tipo digamos, de proxección desde as xanelas, pois está moi presente en toda a obra de Castelao. Dicía antes que hoxe só recoñecemos, ou a crítica recoñeceu tradicionalmente, só Os vellos non deben enamorarse como obra de teatro, porque realmente foi a única que foi á escena. Aínda que sabemos, por diferentes traballos e por diferentes estudos, que fragmentos de algunhas das outras obras de Castelao si foron lidos como monólogos ou como ensaios pois ao longo de diferentes etapas do traballo de Castelao, pois desde, por exemplo, de Un ollo de vidro e demais. Dicía antes que hoxe, por exemplo, Un ollo de vidro, Diana Vilas, pois caracteriza sin ningún tipo de tal como obra teatral. Outra cousa é que non sexe, digamos, o teatro que foi levado á escena. Porque no caso de Castelao, eu creo que a relación de Castelao co teatro, que a referencia máis antiga que eu encontrei, pois é unha referencia de 1911, onde se representou en varios lugares da Galiza, concretamente no Teatro Principal de Santiago, pero tamén en Pontevedra e en Baiona, pois unha serie de actos, unha serie de postas en escena de diferentes tipos, desde musicais a de outro tipo, que pretendían recaudar fondos para o monumento á Virxe da Roca en Baiona, non? Entón, aquí en Compostela, esa representación pois foi o día 9, creo, 9 de xuño de 1911, e é curioso porque aquí, aparte de que no titular do xornal, neste caso Noticieiro de Vigo, pois di Castelao aquí fixo un papel, interpretou un pequeniño papel nun texto que se titulaba Un conto, e di, seguramente vos chame a atención o que di, Castelao se caracteriza de gallego e nadie le reconoce. Que, obviamente, aquilo dito en 1911, pois, bueno, se cadra, pois, habería que traerlo máis á actualidade, non? Pois ben, nese caso, nesa representación, por exemplo, é onde aparece unha constante no que vai ser a obra de, según o que di a prensa, non? Que di, a continuación, los señores Reguenga y Castelao dijeron un bonito y ocurrente diálogo en gallego original del señor Barreiro. El señor Castelao estuvo felicísimo en las diversas y notables caricaturas que ejecutó durante la recitación. Fue muy aplaudido. Al final, el señor Barreiro lo llamó a las tablas y recibió muchos aplausos. Fixadevos que, non é que esta cita sexa coñecidísima, pero sí que hai algunhas referencias a ela, e hai quen interpretou que, como soe ser habitual, pois ao mellor nos escenarios de hoxe, Castelao no teatro subiu ao escenario e puxos a facer caricaturas do público. Pois non. O que está dicindo aquí é que Castelao, digamos, fixo parodias, caricaturizou nunha palabra a realidade que interpretaba. E cal era a realidade que interpretaba? Pois era unha realidade de un tipo popular, choqueiro, etc., que quere entrar no teatro, hipercaracterizado de galego, e os amigos, digamos, parte do público dille ao conserxe ou ao acomodador que teña cuidado, porque parece ser que hai un paisano que non debe estar ben da cabeza que quere entrar e sentarse nas butacas principais, non? Entón, a prensa pois describe así a escena, non? Di, un paduano a quien no dejan entrar en el teatro, ese é o título da crónica, non? Di, la función de anoche constituyó un acontecimiento para Santiago. Baste decir que no se habla de otra cosa. Se comenta un incidente graciosísimo ocurrido a Castelao. El genial caricaturista tomó parte en un diálogo con Reguenga. Ambos jóvenes aparecen vestidos de esterqueiros del país. Castelao se había caracterizado tan bien que nadie le conocía. Su papel empezaba con una entrada en el patio de butacas.
Algunos chuscos previnieron al acomodador de que un aldeano se había empeñado en entrar hasta las butacas para ver la función y que convenía impedirle el paso. Un momento después, Castelao entraba en el teatro haciendo un ruido tremendo con sus enormes zuecos, y el acomodador le salió al paso impidiéndole entrar en la sala. Castelao forcejeaba en vano para desasirse del empleado del teatro. La escena fue graciosísima y pasará a la historia teatral compostelana. Cuando entró Castelao en aquella traza entre el público distinguido que ocupaba las butacas, nadie sabía quién era. Ni sus mismos padres, que estaban allí, le conocían. Castelao puso una manzana sobre el hombro de su asustado progenitor, que miraba con asombro al paduano y le dijo: «Meu pai, son o seu fillo». Ben, entón, digamos que e de aí, pois, a palabra caricatura, non, que aparecía, que decía que é un pouco como titulei esta intervención e que xunto cos demais veremos despois, porque esa caracterización caricaturesca, digamos, para interpretar a realidade, pois vai aparecendo ou vai mostrándose ao longo de toda a súa obra, tanto da que tivo representación escénica como da que, digamos, quedou no papel. Ben, pero eu quería insistir un pouco, ainda me queda un minuto, non? Quería insistir un pouco tamén no motivo da fiestra como elemento definidor ou como elemento recorrente, non? E facía antes fincapé no que é a obra de Castelao. Neste caso, tanto a gráfica como a literaria, digámoslo así, non? Porque porque o motivo da xanela, o motivo da fiestra, pois é moi recorrente na historia da arte, non? Pois todos aparece como marcos na pintura, aparece na poesía, pois seguramente todo o mundo lembra as fiestras de Pessoa, ou aparece, por exemplo, pois por suposto, no cinema, quen non lembra a vista desta escena que eu vos lin, desta cita de Sempre en Galiza, quen non vai lembrar a xanela indiscreta de Hitchcock, non? A pesar de que é 15 anos posterior, polo menos, quero dicir que estamos en 1940, a xanela indiscreta creo que é do 54 ou algo así. Ou, por exemplo, quen non moitas veces asóciase agora moitas das producións de Castelao, especialmente os vellos non deben de enamorarse, como arte intermedial. Non, porque aparece música, poesía, aparece tal, pero é que a arte intermedial, os máis eruditos do mundo, son a que lle atribúen nas décadas de 1960 o concepto ese ao que facía Yoko Ono en Nova York, non? Quer dizer, ese concepto de misturar todo iso. Pois, Castelao xa o fixo moitos anos antes, que é un pouco o que se falaba antes aquí tamén. Dicía tamén que, a parte das xanelas, que non, posiblemente a máis, digamos, unha das máis coñecidas ou das interpretacións na que a xanela ten máis potencia, pois é aquela do álbum de Milicianos, creo que é, onde aparecen dentro os presos e fora unha xanela escura, non, coa nena ollando uns para fora, outros para adentro, e aí temos, pois iso, todo un teatro de xanelas, non? Boa parte, non, do que é a construción gráfica ou a construción artística, a construción dos dibuxos e tamén das pinturas, pois aparece recollida pois nas viñetas, non, que poderíamos chamar algo así como da viñetas ás táboas, ou que moitas veces se chama o teatro do papel ou o teatro no papel, porque realmente é unha relación, o que Castelao publicou como viñetas nos periódicos da época non deixa de ser unha relación, digamos, no que o escenario, o palco é o propio periódico e a relación directa entre o lector e o propio dibuxo, non? Con todo, dicía que posiblemente un dos, e xa iremos, agora sí que xa vou acabando, unha das, digamos, das postas en escena, eu creo que máis importantes, non? Ou polo menos máis chamativas, sobre todo pola repercusión internacional que tivo, pois é un ollo de vidro, non? Un ollo de vidro, Memorias dun esqueleto, onde aí pois temos efectivamente puro teatro, aínda que non teatro narrativo, chamémoslle como queiramos, non? Dicía antes que Diana Vilas xa non dubida en chamarlle peza de teatro, e eu creo que,
que debe ser así, non? Pero sobre todo porque as personaxes que aparecen aí e que algunhas volverán a aparecer, ou seja, quen nos vai negar que o inglés que aparece nun ollo de vidro non é o mesmo inglés que está en Retrincos ou outras tal. E, por outra parte, non creo que sexa casualidade que Retrincos teña 5 relatos que aparecen aí, quer dizer que iso creo que é digamos, unha choscadela clara cara ao teatro shakespeariano, quer dizer, cara ao teatro dos tal, que se desenvolvía en 5 actos, non? E que aquí nos aparece. Dicía que de un ollo de vidro, que foi, sen dúbida, a máis eu creo que foi a máis popular, non, da obra literaria de Castelao, non? E isto para enlazalo un pouco co que dicía antes o profesor Seixas, non, de que é necesario recuperar todo o que hai polo mundo adiante sobre Castelao e que non está recoñecido, pois todos sabemos hoxe que Un ollo de vidro se publicou en Céltiga en 1922 e que antes formara parte dunha conferencia de que antes aludía Marta tamén e tal. E todos sabemos que, porque, entre outras cousas, está na páxina da Fundación, que Un ollo de vidro ten traducións para inglés, que a que se cita aí é de Kathleen Mark, ten traducións para euskera, ten traducións para francés e para castelán. Ben, pero eu, repasando así algunhas destas cousas, encontrei unha nota de un periódico que supoño que contaría a verdade, de unha noticia do 3 de xaneiro de 1923, non, onde di que se titula Un triunfo de Castelao, non? E onde nos fala, efectivamente, da publicación de Un ollo de vidro, e di: El diario de la Marina, de La Habana, en uno de sus notables suplementos dominicales. Sabedes que o Diario de la Marina tiña suplementos literarios desde 1920 e eran prestixiosísimos. Eu non conseguín localizar ningún, non sei se despois pode alguén aclarar se efectivamente son accesibles, non? Pero ha publicado íntegro, traducido al castellano, Un ollo de vidro, Memorias dun esquelete, de Alfonso Castelao, que la ya popularísima revista ferrolana Céltiga nos diera a conocer en su edición corriente, tal. Bueno, pero, y continúa, pero el éxito de Un ollo de vidro aún adquirió mayor importancia. Uno de los más leídos y populares magazines norteamericanos, después de haber traducido al inglés el hermoso y profundo trabajo humorístico de Castelao, lo acaba de publicar también en sus páginas, haciendo una alusión a la Güeña, a Céltiga e a la cultura gallega, non? Bueno, a traducción tamén sabemos que existiu traducción nese mesmo ano, porque o di Antón Vilar Ponte, en abril dese mesmo ano, en el Diario de La Habana. Tamén sabemos que existiu traducción para La Nación de Buenos Aires, non? E que posiblemente a de La Nación e a del Diario de la Marina fosen feitas pola mesma persoa, unha persoa de Ferrol, que se chama Juan Vicente Martínez Quelle, ás veces asinaba como Paco de Canido, outras veces asinaba como Markel ou Markel, e que era redactor e que tivo unha importante revista en La Habana, que, se non me equivoco, se chamaba Labor Gallega, pode ser, ou algo así. Ben, pois esa persoa, dio Vilar Ponte, non teremos por que dubidar, dio La Voz de Galicia en xaneiro do 23 e confirmaríannos que Un ollo de vidro, digamos, tivo proxección internacional no mesmo ano en que se publicou na Galiza, quer dizer, porque a noticia do 3 de xaneiro do ano 23, por lo tanto, temos que supor que se publicou no ano 22. Tamén nos di, e tampouco, eu non conseguín contrastalo, non aparece nada, pero é o que dicíamos antes, quen sabe se andan por aí os dibuxos no caso de que chegasen a realizarse. Tamén nos di Vilar Ponte que existiu unha petición para que Castelao, en esa mesma noticia asinada por Vilar Ponte, di, bueno, e ya que de Castelao hablamos,
diremos que La Nación de Buenos Aires y ahora El Diario publicó vertido al castellano su hermoso cuento tal. Bueno, y aún otra cosa, que el genial Metternich quiere que ilustre una nueva edición de su famosa obra dramática Los Ciegos, non? Estamos falando do Premio Nobel belga, non? De literatura, que posiblemente Castelao coñecese no ano 21, coñecese as obras e coñecese o autor, tal. Non me consta que existisen eses dibuxos, pero, en todo caso, tampouco temos por que dubidar de que existise a petición, non? Que é o que, é o que di Vilar Ponte, non? Ben, eu, bueno, creo que debo acabar, non? Pero gustaríame poder tal. En todo caso, a idea era un pouco clara esa, de que ao longo de, entre 1911, en que aparece Castelao en escena no teatro, con esa palabra caricatura, e o ano 1941, en que se estrella en Buenos Aires Un ollo de vidro, Castelao non deixou, digamos, de facer retrincos dramáticos, escenas como queiramos chamarlle, non? Aínda que moitas delas, ou todas esas, foron utilizadas como, ou non foron utilizadas logo como material levado á escena, non? Deixámolo aquí. Pasei, non? Sí. Temos aparte un apuntamento en relación co teatro, polo tanto volveremos á cuestión. Bueno, pois comezamos por unha primeira pregunta de Marga Doval. Ela, bueno, cree que hai que enfatizar un pouco a cuestión de Castelao no ensino, a ausencia, non? De Castelao no ensino, reivindicar a súa lectura e lelo na aula, especialmente para Marta da Costa, pero todas tamén, se queredes comentar algo. Ela, bueno, pois pregunta, non creen vostedes que precisamente a identidade da súa obra, o seu posicionamento nacionalista, preténdese ocultar en moitos libros de texto e, desde logo, en materiais de Edith Gall, etc. Entón, bueno, que reflexión podemos sacar desta ausencia? A ver, efectivamente non hai unha potenciación da figura de Castelao na docencia, non? E eu creo que non está posta no lugar que merece. A propia confección do currículo xa nos responde. É dicir, cando temos un currículo no que temos que comprimir nun único curso toda a literatura do século XX, xa nos está negando a posibilidade de profundizar, pois, por exemplo, en autores como Castelao. É dicir, a min, eu sufro infinitamente en cuarto da ESO porque teño que falar de todo o século XX e a min falar da literatura entre o ano 16 e o ano 36 levaríame todo o curso e algo máis. Entón, é moi difícil, non podes profundizar. Tes que ir rápido. Eu este ano puxenlles a lectura de cousas, bueno, e penso que debemos volver aos clásicos, non? Aí, ás veces, estamos obsesionados co tema da lectura e de que non len, e con ofrecerlles, entón hai que motivalos. E temos que ofrecerlles lecturas que lles sexan doadas, que lles sexan fáciles, que lles sexan atractivas, bueno, pero tamén teñen que ler os clásicos, non? É dicir, eu creo que como docentes, desde a docencia e desde as bibliotecas, non? É dicir, non podemos ir ao doado. Temos que dar un paso máis, é dicir, porque se non nos poñemos en contacto nós coa obra de Castelao, non van a poñerse en contacto eles cando saian da ESO, non? Entón, creo que efectivamente que necesitaría unha maior potenciación. E en relación con iso, eu escribín sobre iso en Nós. Claro, aquí se declarou o ano Castelao. E punto. E xa está. E, afortunadamente, a Fundación Galiza Sempre, pois se preocupou de facer cousas. E outras entidades se preocuparon de facer cousas. Porque se esperamos pola Xunta de Galiza e a Consellería de Educación,
declararon o ano castelán e punto. Recibistes, aquí hai moitas docentes, eu chamei a algunha persoa porque dixen, estou equivocada. Non estou equivocada, nin estades equivocadas. Nada, nada. No ano castelán, quen declarou o ano castelán non fixo nada. Non tería que ter feito algo en relación coa docencia para potenciar a figura de Castelao nos centros educativos. Ningún material. Nada. O sea, que isto sempre é edulcorar. E nesta edulcoración, ano Castelao, e xa. Aí se acaba o seu compromiso, non? Eu estou de acordo con el, con Marga. Eu podo decir unha cousa? Non só, ou sea, sen entrar tanto na cuestión da docencia en ensino secundario, que creo que Marta o dixo moi ben, eu creo que, en xeral, non tamén é moi absolutamente necesario potenciar a figura, é dicir, reler, e animar a reler. E estou pensando, o mesmo que acontece co escaso tempo do curso nos currículos de secundaria, acontece o mesmo na Facultade de Filoloxía. O tempo da materia é reducidísimo, é un cuadrimestre para toda a literatura do século XX. Claro, hai antes unha literatura xeral, cando no noso caso hai unha literatura xeral dun curso inteiro, pero máis que é en segundo de carreira, onde mesmo é común, en fin, aínda máis diluído, non? De maneira que acontece que a obra de Castelao, a obra de Castelao está lida, foi lida en algún momento, de maneira rápida, no caso da rapazada, cando son moi novos, moi novas, mesmo no caso de moitos de nós, lecturas que nos quedan de atrás, e aparente facilidade, o aparente discurso directo de Castelao, non é así. Entón necesita unha releitura. Todo o mundo ten claro, con obra como Arredor de sí, é excusado que se mande ler en secundaria porque non se entende nada. Se non hai unha leitura posterior, non chegamos a ninguna parte. Mas en Castelao acontece identicamente o mesmo, non? E iso eu teño experimentado non tanto xa na facultade como nas clases da Universidade Sénior, onde a relectura, no meu caso comparto unha materia con Pilar García Negro, non? Entón a releitura de textos de Castelao ben dirixidos por Pilar ou por min, sempre leva o mesmo comentario por parte do público do alumnado, que é xente da miña idade, moi lido en moitos casos, ese público. Entón, di, caramba, nunca o vira así, caramba, cantas cousas vin de novos, até que punto me di que fai ver todas estas cousas que se indicaron aquí, a intertextualidade dos textos, a mistura de xéneros, a inmensa novidade, en fin, eu non quixen poñer adxetivos, mas poderíamos poñer moitísimos cualificativos. Entón creo que Castelao é presa de lecturas superficiais, moitas, non? E despois que, claro, tal vez un ano deste tipo, non sei, en moitos casos potencia esa figura, non está mal, non? Revisar cuestións que non son coñecidas, mas, claro, a obra, cando chegamos ao coñecemento da obra, a análise da obra, eu creo que honestamente non é por ter participado, agradoume moito participar na idea do suplemento de Nos Diario, que creo que foi unha idea magnífica, mas fan falta moitas máis iniciativas, por unha parte serias, máis de divulgación seria ou de análise para un público amplo serio, para alén dos traballos académicos que podemos falar. O sea, o resumo é que é necesario acabar cas lecturas superficiais, que no caso de Castelao son un problema, non? É unha realidade, non credes? Temos tamén unha chega arredor do teatro, como dicía antes. Mar plantexa a cuestión de que Mofa e Befa con Josito Porto están representando, entre aspas, fragmentos da obra de Castelao. Pois unha reflexión arredor desa mestura de diferentes obras que incluso mesmo os dous de sempre, non é teatro en sí, aparece nesta peza. Non sei, Xoan, se a colación disto... Sí, sei, teño intención de vela cando poda, porque cando intentei xa non había entradas, non? O cal garante, efectivamente, que temos demanda disto, non? E, en todo caso, pois
pois lévame a pensar na necesidade de aquel título que lía de Noticiero Gallego, non? De que Castelao está disfrazado entre nós, pero que non somos capaces aínda, que é preciso, vamos, recoñecelo porque está aí, non? Entón, a obra de Castelao eu creo que ten inmensísimas posibilidades de... Claro, eu non vou falar da posta en escena, que sería un... En fin, meterme onde non sei nada, pero sí que ten moitísimas posibilidades, non? Efectivamente, de achegar Castelao ao público. E enlazando coa pregunta anterior, pois posiblemente unha das... Eu xa non me vou meter en que a Xunta de Galiza edite materiais, que poden dicir que tal. Agora, facilitar que os centros de ensino asistan a espectáculos deste tipo, non me parece que fose nada fora do que é o papel da administración educativa, de cultura ou como lle queiramos chamar, non? Entón, eu creo que é o que cabería, polo menos, reivindicar. Este domingo. Bueno, a min gustoume, pero vamos, estas cousas se sabedes, non? Tamén temos unha película e son opinables, cada un ten unha opinión ao respecto, non? A min a obra pareceume moi digna, efectivamente xa nos trasladan de que non é soamente os dous de sempre, sino que hai máis cousas, pero eu o que teño que dicir é que, claro, isto tamén pasa coa maioría dos textos de Castelao. A Castelao hai que lelo varias veces, vale? Todas as que se poida, porque en cada nova lectura aparece unha capa diferente. E para mí foi gratificante ver a obra porque apareceu esa capa de os dous de sempre, que é a capa definitiva, non? É dicir, está recollido tamén bastante ben nun libro de Manuel Rey a respecto do individualismo e el xa di que el pon ali dous prototipos de persoas pero que non está de acordo con ningún dos dous. Entón, nese sentido, sí que me parece a caída. E logo, ademais, porque o teatro ten a posibilidade de achegarnos a obra con outro, o sea, desde outra perspectiva, non? E neste caso concordo, é dicir, idóneo poder asistir co alumnado a esas representacións. Moi ben, pois pechamos esta sesión, agora temos unha pausa e un café. A seguinte sesión comezará a 1:10, pregamos vos que vos acheguedes un pouquiño antes para irnos ubicando todas. Gracias. Amigos, apenas separado de vosotros por un tabique, no estoy presente. Pero creo que os oigo y que vosotros oís el latido de mi ansiedad. Ya sé que las creaciones del espíritu no se adaptan a las fronteras de la nación y que las obras de arte vuelan como los pájaros por encima de las fronteras. El arte no cabe dentro de los linderos políticos y por lo tanto mi obra pudiera ser universal, pero a condición de que sea una verdadera obra de arte, que eso no lo podemos decir nosotros, sino los que vengan después y acaten nuestro veredicto. Ahora bien, no hay obra de arte capaz de resistir el juicio del tiempo que no lleve el cuño de una nacionalidad. Y por extenso que sea su imperio, jamás pierde el aroma de la tierra y del momento en que fue creado. Así esta obra mía no pasa de ser un simple experimento artístico, pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Nada para regalía del pueblo gallego, que si no alcanzó su destino verdadero, se presentó por primera vez ante una colectividad de muchos miles de gallegos
y se entrega por segunda vez a la emoción de los gallegos de Montevideo y de nuestros hermanos uruguayos. Es todo cuanto se me ocurre decir pensando en que mi obra será bien acogida por el público que asiste a presenciarla y por la crítica de este país admirable que siempre ha tenido un lugar en mi corazón cuando vivía en Galicia y hoy, más próximo a él, ocupa todos mis sentimientos de fraternidad. Muchas gracias. De escoitar a voz de Castelao, comezar, xa digo, con esta mesa para falar do Castelao artista. Mas, se me permitides, antes de dar paso á mesa e presentar a mesa, xa que falaremos da plástica de Castelao, dicirvos que grazas ao traballo dos compañeiros do Grupo Municipal do BNG no Concello de Santiago, cando eran oposición, liderados por Rubén Cela, e a termos unha alcaldesa nacionalista, un grupo municipal liderando a capital do país, temos unha estación intermodal chamada Daniel Castelao, na que máis pronto, cada tarde, esperemos, poderemos ver nas súas paredes reflectida parte da obra de Castelao. E iso, como vos acabo de decir, debémoslo a compañeiros como Rubén Cela e Goretti San Martín. E xa entrando na materia da mesa, aínda que a produción intelectual de Castelao adoita agruparse en dous grandes apartados, como é a obra plástica e a obra literaria, debemos entender a obra plástica e literaria de Castelao como un todo inseparable. Esta estreita vinculación entre a súa obra artística e literaria deu lugar a produtos híbridos de grande originalidade, como os debuxos do álbum Nós e a serie de Cousas da Vida, que incorporan pés de alta calidade literaria. Por amplificación destes pés xorden os relatos de cousas, todos acompañados por cada súa viñeta. Cando escribe teatro, a súa perspectiva é a do artista, que coida con igual mimo o texto, o vestiario, os decorados, a luz ou as carautas dos actores. Hoxe aquí falaremos da cartelería de Castelao, da súa obra plástica no exilio e do Castelao deseñador. E iso farano Iria Friné Rivera, historiadora da arte, escritora e investigadora, licenciada en Historia da Arte con especialización en Arte da Era Moderna pola USC e autora de varios traballos, algúns deles que van falando da imaxe estética de Vicente Risco ou de Camilo Díaz Baliño, entre outras publicacións, porque ten abundante publicación. Carlos Bernárdez, que é historiador, investigador e crítico da arte, ensaísta de temas artísticos e literarios que desenvolve a crítica de arte nos suplementos do Faro da Cultura, de Faro de Vigo, e nos Sermos do Nos Diario. E Pepe Barro, deseñador, ilustrador, prácticamente imposible non terse atopado cunha obra del, en logos, en exposicións, en cartaces. Os seus diseños constitúen unha parte inevitable da imaxe de Galiza nas últimas décadas. E teremos tamén unha intervención especial que vai ser a do Carrabouxo, que mentre se celebra esta mesa, el farános unha intervención artística e ao final explicarános en que consiste e que significa esa intervención artística. Recórdovos que tendes por aí uns papeliños para ir facendo as vosas preguntas para que ao final as persoas da mesa aclaren o que vos teñades a ben preguntar. E xa sen máis, doulle a palabra a Iria. Ben, bo mediodía a todos e a todas os presentes, grazas por vires. Xa me dixeron na casa, Iria intenta tela contida, pero como xa lles dixen, non garantizo nada. Pero vamos a empezar de forma suave, aquí con esta representación de Pericles, sinalando a Acrópole de Atenas, porque digamos que un dos exemplos máis insignes do que é a repercusión que ten a arte en público, a repercusión que ten na conciencia dunha colectividade cívica, dos seus valores, dos seus principios, da contribución que existe entre a polis, entre a demos, a democracia e os valores e os principios, sobre todo humanistas. Tanto foi así que durante a Revolución Francesa, Jacques Louis David, que por certo se cumple o seu centenario este ano, recolleu esta idea das procesións cívicas que se facían na antigua Grecia,
para facer as famosas procesións do Ser Supremo, que era a deidade agnóstica que houve na Revolución Francesa, e digamos que Jacques-Louis David se lle considera, de feito, o primeiro diseñador de campaña como tal. O primeiro en organizar manifestacións, o primeiro en organizar campañas con cartelería, con imaxes, con ilustracións, de acordo? E isto é moi importante porque xa isto é finais do século XVIII, xa están os comezos da Revolución Industrial, e a Revolución Industrial vai ser moi importante porque vai levar a cabo un sistema de mecanización que vai levar a cabo por unha parte, unha precisión técnica de emprego de maquinaria e de industria na reproducción de algo de forma infinda e, por outra parte, pois, incluso un sentido estético. Porque, de feito, aquí sempre se comenta da Revolución Industrial. Bueno, aquí hubo industrialización, por exemplo, en Coruña había este tipo de industrias, como se pode ver, era un tipo, xa con o Marqués de Sargadelos, no seu momento xa fixera o seu en Cervo, con Sargadelos. Neste caso, bueno, pois hubo unha crecente, tan crecente na Coruña que apareceu, por exemplo, Imprenta Roel, que, por certo, o edificio agora mesmo está completamente destrozado, porque, naturalmente, aos galegos o patrimonio industrial nos cae do ceo. Verdad? Non como en Inglaterra, que en Inglaterra teñen toda unha listaxe de protección do patrimonio industrial, porque saben a importancia que iso ten a nivel histórico. Ben, isto era a Imprenta Roel, moi importante porque, de feito, cando a Roel estaba funcionando, Camilo Díaz Baliño estaba na Coruña e estaba familiarizado ca Imprenta Roel. Ben, isto é sumamente importante porque, como xa comentei anteriormente, a Revolución Industrial levou, por exemplo, a que non somente se levara unha multiplicidade na alimentación, nos bens de consumo, senón tamén no que é a concepción da cartelería. É dicir, a cartelería a partir da Revolución Industrial vai ser impresionante porque cada vez vai ser máis exacta nos seus símbolos, nas súas cores, por exemplo, na súa tipografía. Isto xa é de 1880, Castelao, de feito, nace en 1886, Camilo tamén nace xusto tamén nesas datas, e son persoas que están expostas á cartelería. Son expostas que, ademais, expostas a unha gran revolución que vai ser este cartel. Este cartel, de todos os cartéis que de Alfons Muja, vai ser o que vai crear un auténtico fito, por unha sinxela razón. Sara Bernard, a parte de actriz, era empresaria, e estaba desesperada porque non daba topado un artista que lograra crear a súa imaxe, unha imaxe francesa como tal. E digamos que Muja, que realmente ele era de Checoslovaquia, estaba en París e lle encargou facer o seu cartel para as súas obras que ademais financiaba. Este cartel foi tan sumamente importante, tanto a nivel técnico como iconográfico, que a xente o arrincaba das paredes porque o quería levar á súa casa, porque se sentían tan identificados, tan atraídos e resultaba tan decorativo que o querían ter igual que se fose unha obra de arte. E claro, ela estaba intentando repoñer os cartéis para telos, porque era para anunciar Gismonda, pero a xente, canto máis aparecían, máis os arrincaban. Este é o primeiro caso que se coñece dun cartel que se adquire, entre comillas, para decorar unha casa porque a xente se sinte identificada como tal. E isto, por qué? Porque a cartelería, de feito, tal como se aplicaba, era a gran escala. Era necesario anunciar as cousas, facelas a chegar a xente. Pero isto que levou foi que as rúas se convertiran en auténticas galerías públicas e se facía así, cubrindo paredes e paredes e paredes de cartéis de moi diferente tipo. De feito, esta é unha imaxe en cor, debemos ter en conta como eran antes as cidades que estaban prácticamente ensuciadas por culpa da polución e o efecto que tiña a cor na xente. Isto era o que se facía e así era como se montaban. Aquí vemos a dúas mulleres, porque ademais era un traballo en equipo, no cal unha tiña que levar a cartelería e a outra tiña que ir pegando os cartéis. Ben, pois aquí vemos o tipo de traballo que era un traballo moi laborioso, era un traballo de rúa, e de feito, bueno, isto tamén naturalmente, os cartéis foron ca Revolución Industrial e tamén foron con outras revolucións como foron os sufraxistas. As sufraxistas, por exemplo, empregaban os coches para colocar os cartéis e ir polas rúas anunciando pois os seus principios. Co cal hai unha arte nova, como é o cartelismo, con movementos de emancipación, como é o feminismo e o sufraxismo. Ben, que está sucedendo aquí? Bueno, vimos que existe unha imprenta como é Roel, e aquí se fan este tipo de cartéis nos cales pois se vai acompañando cos estilos do seu momento. E o que sucede, bueno, isto é 1900, 1910, 1914, a época do modernismo, aquí temos este tipo de cartéis, como por exemplo de Mondariz, e o que sucede é que a Primeira Guerra Mundial, 1914 e 1918, é que o cartelismo comeza a
meter un pulo absolutamente impresionante, non somente a nivel de comercio, senón a nivel ideolóxico. Porque, por exemplo, Francia fai este tipo de cartéis para recuperar o crédito nacional porque se estaba reconstruindo. Pero ao mesmo tempo que Francia ten ese tipo de cartelería, nós estamos facendo eso. Eso é de Fernández Mazas, para anunciar a revista Nós. É o único cartel que se coñece da revista Nós. E isto foi por influencia de Vicente Risco, porque el foi quen impulsou ademais moito de Fernández Mazas. Ben, e naturalmente xunto con el estaba naturalmente estaba Castelao, aí temos o ollo de vidro, pero tamén estaba Camilo Díaz Baliño, naturalmente el vai ser unha das grandes cabezas pensantes do cartelismo, vai ir dende o simbolismo, pasando polo Art Deco, ese cartel de Galicia, Coral de Ruedas, tamén influenciado por Muja, pero naturalmente aí está Castelao, co seu ollo de vidro, anunciando para Céltiga a súa novela. Temos que ter en conta unha cousa. Xa estamos falando dos anos 20. Nos anos 20 o Art Deco é o estilo predominante, pero o Art Deco o que fai é recoller as características máis esenciais e aplicalo a unha arte figurativa, de acordo? Isto, por exemplo, de Cassagne. Cassagne realmente é, xunto con Muja, posiblemente un dos cartelistas máis importantes, non somente de Francia, senón da historia do cartelismo. E isto que vemos aquí estaba moi influenciado polas vanguardas rusas, concretamente por dous movimentos. Os Proun, de Eldizhitsky, que é o que está aí á dereita, e logo todos os movimentos constructivistas, sobre todo de Malevich. E como se pode ver aquí, ese tipo de movimentos de vanguarda, que tamén están no Art Deco, bueno, non van a ser os únicos, porque, por exemplo, Castelao vai coller esa imaxe de Goncharova para os vales rusos e o vai a levar, por exemplo, as súas ilustracións incluso ao cartelismo, cando se anuncia o periódico Galicia. E isto é moi importante porque as vanguardas rusas van a ser esenciais, repito, na arte galega. E vou explicar por qué. Porque de igual maneira que Castelao colle de Goncharova para facer iso, Camilo Díaz Baliño se fai cun libro como este que é O teatro ruso. Está todo en alemán, porque ele ademais estuvo en Berlín en 1922. Castelao estivo en 1921, así que falaban unha linguaxe común. Está todo en alemán, sobre todo esta parte do comezo, pero nesta parte do final está todo feito con ilustracións. Moitas delas en cor. Deus sabe cantos cartos lle costou este libro. Pero bueno, o caso é que de igual maneira que Camilo Díaz Baliño controla de teatro ruso, de vanguarda rusa, pois nada, por favor. Tamén o vai facer Castelao e, de feito, a simbiose entre os dous vai ser importante porque nun momento dado lle preguntan a Camilo, isto xa en 1930-31, a usted le gusta pintar, Camilo? E el contesta, sí, lo llevo dentro, pero no pintar por pintar. Yo soy incapaz de realizar esa pintura inexpresiva que no dice nada al alma. Con sus pinturas, con mis pinturas, sí. De los pintores de Galicia, solo Castelao y yo hemos procedido así. E isto vai ser moi importante no cartelismo por unha sinxela razón. Porque, por exemplo, cando son das eleccións xa no 30-31, xa Segunda República, Castelao o que vai facer é precisamente iso que comentan, non é unha arte inexpresiva que non di nada a alma, é unha arte que pulsa no que está a acontecer, no que sucede, no que realmente resoa na sociedade galega. E non van a partir de cero. Realmente eles parten do que se pode chamar un arquivo de imaxes, é dicir, un cartel, por exemplo, como ese que el fixo para as eleccións. Xa parte das ilustracións que el fixera para Nós a Terra, para tamén outra vez Nós, é dicir, é unha ilustración que vai ir madurando co paso do tempo, e isto naturalmente o van a compartir todos, é unha idea que comparten todos, porque saben que as súas imaxes chegan á sociedade galega e se sinten identificadas con tal. E isto naturalmente, cando en 1936, que a campaña do plebiscito, que eu creo que é unha das campañas máis creativas e maravillosamente estéticas que temos, pois eso se vai a ver aí, porque Camilo, que ademais vai ser a cabeza pensante, se vai a xuntar a xente que estivera nas Irmandades da Fala no Partido Galeguista, Camilo, Castelao, xunto con as novas xeracións como Ema Side, como Seoane, como Isaac, que tiña 15 anos. Que significa? Bueno, significa, por exemplo, Castelao, que ademais vai estar atarefadísimo, xa o vemos aí, de acordo? E entón xa chegou o momento no cal el di, mira, é que eu non podo máis, e dicir, entre os mítines, ir aos sitios, os cartéis, é imposible. Entón lle dixo, entre ele e Camilo, dixeron, mira, que os faga Isaac. Entón colleu, xunto con Camilo lle indicaba, Isaac, tes que facer deste xeito, tal e tal e tal. E de feito, Castelao agasallou unha das obras para el. Dicía isto porque se notaba moitísimo que era unha campaña feita por artistas dedicados ao cartel e tamén á imaxe pública, porque esta fotografía, por exemplo, a nos
Vou explicar isto mellor. A todos nos parece moi moderno hoxe en día ter música para os peches de campaña. Pero é que eles empregaron xa iso na campaña do plebiscito, porque esta é unha fotografía dun concerto que se fixo nos cantós da Coruña para poñer punto e final á campaña do plebiscito. E aí acudiron miles e miles e miles de persoas. Eles xa estaban empregando eso nos mítines, estaban empregando a música, a danza, a arte, para que a xente se sentira identificada e se incluíra dentro da campaña. Aí o temos. De acordo? Lembran aquelas imaxes que lles enseñei dos cartéis ocupando de parede a parede os cartéis? Aí están. Por qué? Porque eles estiveran por Europa. Maside estivera en París, Castelao e Camilo estiveran en Berlín. Aí está. Cando foi, por exemplo, dos estatutos, por exemplo, o de Euskadi somente tivo estos cartéis. Cousa que me sorprendeu, a verdad. En Cataluña foi isto. Nós fixemos isto. E tamén isto. Bueno, por unha vez gañamos. A ver, por unha vez gañamos, de acordo? E non somente fixemos isto, senón que miren que tipo de planificación fixemos, porque foron 70.000 cartéis, a cor, pagados, por todo o país. Tamén en Madrid, este un coche, esta noche os veis sin coche, bien, pois exactamente o mesmo, pero isto se fixo tamén ca cartelería en Madrid. Isto se fixo nas sedes da campaña. E esta é a famosa intervención que fixo Isaac, que ademais estaba inspirada en Jacques-Louis David, e no teatro de intervención urbanística rusa, que era de vanguarda, que ademais está todo aquí. Este modelo de intervención que fixo Isaac está aquí, e se fixo en xuntanza con todos eses cartéis que estaban aí, que eran os de Castelao, que estaban na Plaza da República. Porque o que agora se chama Praza do Obradoiro se chamaba originalmente Praza da República. E aí había unha placa, xusto debaixo do frontón, que poñía Praza da República. Ben, aquí temos o álbum Nós, recreado por Isaac Díaz Pardo con ese cartel para Castelao. Aí temos as famosas ilustracións que pintara Castelao cando fora da súa viaxe a Bélxica recreadas para o cartel tamén. Naturalmente, esas xa se coñecía porque en Galicia xa apareceran publicadas. E para que se vexa o vínculo que existe cas vanguardas rusas, por exemplo, cos balés rusos, bueno, esa é unha ilustración de Roerich e iso que pintara Castelao. E se nos vemos, por exemplo, nesa labrega que pintara Castelao, se ven a influencia dos balés rusos, por exemplo, esa fora unha caracterización que fixera Goncharova, a que está no medio da consagración da primavera, e se ve precisamente esa forma de sintetizar e esa forma de caracterizar. Isto, por desgracia, se viu abaixo, esta é unha fotografía tomada o 18 de xullo de 1936 do Seminario de Estudos Galegos. Estiveran ali en Dombate porque lle querían facer unha homenaxe a Pondal. Están moitos deles, Camilo estivera en Santiago, Castelao estaba en Madrid. E o caso é que, bueno, aquí xa sabemos o que sucede. Un sufren o exilio, outros a censura, a Camilo mutilaron e o reventaron a tiros, bueno, en fin. E sucede que, bueno, que moitas destas cuestións, bueno, acaban finalmente recuando precisamente nesa nova xeración que estivera con eles, como era Seoane, como era Isaac Díaz Pardo. De feito, esta é unha escenografía inspirada na Terceira Internacional, de Tatlin, que moitas veces xente pode dicir, bueno, é que é unha escenografía ideolóxica, tal. Bueno, pois miren, señores, o Monumento á Terceira Internacional está recreada en 3 sitios, todos moi revolucionarios. A Real Academia de Londres, en Dinamarca e en París. Todo moi revolucionario, E nós temos isto, que é unha recreación dese movimento da Terceira Internacional. Ben, por Isaac Díaz Pardo. Por que poño isto? Poño isto porque todos eles van a ter esa idea da historia como o motor de concienciación e da arte como o convulsor, como o impulsor de toda esa concienciación. Esta, por exemplo, é unha fotografía feita en Versalles, aí está Seoane e está Virxilio, e de feito eles querían visitar os povos, os sitios, porque eran moi conscientes da repercusión que tiña a arte no espello que ten cara a sociedade. E, de feito, é moi significativo que no Museo Galego de Arte Contemporánea Carlos Maside, e me nego a chamarlle de outro xeito, de acordo? É o Museo Galego de Arte Contemporánea Carlos Maside. Punto. Ben, aquí, de feito, cando decidiron facer o comezo da exposición, comezaron con Castelao. E non somente comezaron con Castelao, senón que puxeron os 2 cartéis do Estatuto de Galicia. E saben como están agora mesmo os 2 cartéis?
postos con chinchetas cheas de óxido. Así como se trata o patrimonio neste país. Ben, de feito, este libro non é o de Camilo, naturalmente, isto é o adquirín eu, pero este libro, por exemplo, estaba no departamento de teatro porque queríase facer unha continuación do espírito, da alma de todos estes homes e mulleres que precisamente tanto contribuíron cas súas obras, cas súas cartaces a esta sociedade, e precisamente por iso eu creo que a mellor homenaxe que se lle pode facer é precisamente non deixando non somente morrer, senón reivindicar e seguir co facho que les prenderon. Moitas grazas. Muy bien. Ben, pois vai Carlos, non me fagades vos os dous o que fixo o Iria, porque esta xente quere ir xantar. Carlos, tes a palabra. Ben, nada, Iria abriu tantos fíos que realmente é complicado seguir algún, pero bueno, vou seguir algún. Vou comezar por ese libro que ten na man. Como curiosidade e apuntando o argumento que la daba. Este libro estaba tamén en outra biblioteca que eu consultei, que é a biblioteca de Carlos Sobrino, que foi moi amigo de Castelao na etapa dos anos 10. De feito, a primeira exposición de Castelao, se non lembro mal, foi con Carlos Sobrino, creo que no 14 ou 15, me parece. Non recordo agora exactamente. En Pontevedra. Ese libro está en mans dunha persoa que coñezo, da familia de Carlos Sobrino, puiden consultalo, e toda esa cuestión que saía aí da ilustración de Natalia Gonxarova que comentaba a Iria, pois efectivamente, como orixe do cartel do Xornal Galicia é evidente, aínda que eu creo que Castelao lle dá un ton de creatividade superior, non, a peza de que un figurino dos vales rusos, a de Natalia Gonxarova, concretamente, non recordo agora se era de Parad ou outro, era Parad, sí, creo. E que, bueno, obviamente ten orixe na viaxe do ano 21 e está tamén, hai unha pequena ilustración de Castelao no propio diario no que remite a idea inicial desa ilustración. Ben, eu vou intentar sintetizar a chega de Castelao á arte galega desde o contexto da arte galega no período en que Castelao se forma e no período e como el rompe con determinadas dinámicas que había na arte no momento. Moi brevemente e moi sintético. A arte galega nos anos que Castelao comeza a súa actividade como artista plástico, alrededor de finais dos anos da primeira década do século, por exemplo, as súas ilustracións de vida gallega sería un exemplo perfecto desa primeira etapa de Castelao. Nese momento a arte galega hai unha clara eclosión que ten que ver con un sentido de identidade. Hai un arte que se ascribe habitualmente ao momento ao regionalismo e que está ligado a unha serie de exposicións que se realizan en Galicia nese período alrededor desde o ano 9 aproximadamente ata os anos 20, vinculadas a esa ascripción como regionalista. Nesas exposicións aparece unha vontade clara de crear unha arte galega, é dicir, un sentido de arte propio vinculado a unha construcción dunha escola nacional de arte como artistas. É dicir, na xeración de Castelao, eso é moi evidente en artistas moi distintos. Iria citaba a Camilo Díaz Baliño, pero hai algúns artistas referenciais máis claros, que é Sotomayor, máis evidente. Sotomayor, que hai agora unha exposición importante na Coruña del, na que se pode, e vou utilizalo precisamente por iso, para que se vexa o que Castelao significa de distinto a Sotomayor. É dicir, ese movimento está moi vinculado a crear unha imaxe propia do país, efectivamente, unha imaxe que ten moito de ideal, de idealizada, que ten moito de costumista, efectivamente, e o primeiro Castelao non está afastado completamente desa concepción, aínda que con unha estética moi brillante desde o punto de vista lineal, non vinculado a ilustración, xa desde as ilustracións de vida gallega, é moi evidente esa
esa pericia formal extrema que ten Castelao. Pero ese movimento é un movimento moi distinto ao que vai supor a obra de Castelao, sobre todo a partir de 1915-16, é dicir, ao momento que el crea o álbum Nós e que se distancia dese mundo. De que se distancia? Vou por un exemplo moi claro. Sotomayor. Sotomayor era un pintor de extraordinaria calidade formal, moi conservador, como se sabe, e logo fascista. Na súa inscripción política clara, obvia, manifesta, pero no período máis interesante da obra de Sotomayor, que é o período que vai desde primeiros anos do século XX ata os anos 20, máis ou menos, é un artista nunha enorme brillantez que vai utilizar esa pericia para crear unha imaxe de Galicia desde a perspectiva costumista. Unha imaxe que ten moito de enorme calidade formal, un cadro que está na exposición como a boda en Bergantiños, é un exemplo perfecto, é un cadro de gran formato que está na Academia de Belas Artes en Madrid habitualmente e que agora se pode ver na Coruña. Nese cadro se ve perfectamente como el representa, digo representa porque representa de unha maneira externa, é dicir, Sotomayor sitúase fora desa escena, sitúase como un espectador que está no patio de butacas contemplando eses paisanos que aquí se citaron con anterioridade. Eses paisanos que son alleos a ese patio de butacas e collo o fío de Costa, de Xoan anteriormente, cando falaba do patio de butacas no que de maneira choqueira aparece Castelao, no Castelao que é o primeiro Castelao, non é o Castelao nacionalista e plenamente concienciado coa súa nova posición desa perspectiva do país. Pero ben, seguindo o fío, Sotomayor e a pintura regionalista, outro exemplo podría ser Carlos Sobrino, por exemplo, non? Esa pintura regionalista de temática galega ve desde fora. Eu creo que Castelao, a partir do álbum Nós, o que fai é ver eses mesmos temas desde dentro. É dicir, Castelao é parte dese discurso. E esas figuras xa non son simplemente unha representación, sino parte dun proxecto que ten que ver con esas persoas, que ten que ver con ese pobo galego que está aí detrás e que, polo tanto, ele parte e, polo tanto, hai unha fusión distinta, unha maneira de entender esa realidade absolutamente distinta. De aí vai sair o alumnos, vai sair un arte social, vai ser un arte que evidentemente ten esa pegada estética, que ten que ver coa estética formativa de Castelao, é dicir, o modernismo, a estampa xaponesa de fondo tamén, que se pode percibir aínda con enorme brillantez nos debuxos orixinais do alumnos, agora podemos contemplar os orixinais e podese percibir perfectamente esas calidades que antes, aínda que o alumnos tiña unha excelente edición, pero non é o mesmo que os orixinais, claro, que agora podemos ver matices distintos. Esa calidade estaba aí e está. E esa estética procede de aí. Que ocorre? Que el vai por ao servizo de algo distinto. E ese algo distinto é o que separa esa concepción de Castelao do regionalismo do seu tempo e de moitos dos seus contemporáneos. E que creo que el, xunto con Camilo Díaz Baliño, que citaba Iria, son os que construen un discurso distinto desde esa perspectiva, que cada un deles tamén se pode modular, é dicir, non é exactamente o mesmo. Castelao vai utilizar unha estética cada vez máis vinculada a un realismo social, obvio, xa se percibe claramente no alumnos. Camilo Díaz Baliño utiliza o simbolismo, un simbolismo reelaborado en clave galega, é dicir, pero ao servizo do país con unha concepción profunda igual, é dicir, e polo tanto unha concepción política, é dicir, vinculado ao político, vinculado a unha nova oposición. Que non me vou estender moito máis porque non quero, somos moitos aquí falando e non quero esgotar o tempo, pasarme de tempo. Simplemente indicar respecto desa realidade que cando Castelao presenta esas figuras do álbum Nós está construindo un novo discurso, un discurso que
a partir dese momento na arte galega xa é distinto. É dicir, xa esa referencia vai ser distinta e as novas xeracións, e tamén sigo o fío de Iria, as novas xeracións van facer xa unha arte distinta a partir da xeración de Maside e de Colmeiro ou de Arturo Souto e de outros autores, non? É dicir, a partir de aí vai ser, e Castelao está en parte, aínda que logo as linguaxes sexan distintas, está na orixe dese proceso. Logo, evidentemente, eles van ter outro tipo de estímulos que teñen que ver con perspectivas de carácter formal, estéticas distintas, pero o punto de partida é Castelao. Por lo tanto, Castelao supón ese fulcral no sentido de que un punto de inflexión na arte galega, como en outros aspectos, e ese punto de inflexión está vinculado clarísimamente a unha nova posición do político e vinculado ao artístico, que non é para nada simplemente un uso de carácter panfletario, sino, como aquí se indicou, un uso moi vinculado a correntes internacionais, moi vinculado a estímulos moi variados do contexto internacional, que son, como se ve, como se pode percibir nunha atenta lectura do diario de 1921, son estímulos que Castelao escolle o que lle interesa para, a partir de aí, construir unha nova realidade discursiva que ten que ver tamén coa obra literaria del. É dicir, o teatro, por exemplo, estaría moi vinculado a ese tipo de estímulos de europeos e, por exemplo, a ese teatro ruso que aparecen en escenografías dos ballets rusos, por exemplo, de Diaghilev e todo ese mundo que está detrás, claramente, e xa o explicou no seu momento Carballo Calero de maneira moi clara hai moitos anos. Por lo tanto, creo que quería resaltar esa idea que a partir de Castelao a arte galega xa é outra e que ese sentido de construcción dun proceso de identidade que noutros artistas non era tan claro porque, por exemplo, no contexto das Irmandades había moito debate sobre a estética, esa autonomía estética da nación galega que se citaba, estaba moi vinculada a posicións formais moi achegadas a un certo paisaxismo que, aínda que tiña enorme mérito, e Castelao tamén o practicou de maneira moi brillante nos anos 20, non acababa de darlle un sentido completo a esta idea diferenciándose deses procesos do regionalismo anterior que estaban moi afastados do tipo de preocupacións que estaban en Castelao. Obviamente, eso leva a posicións estéticas e políticas moi distintas e esa ruptura completa cos artistas da súa propia xeración que teñen puntos de vista afastados desa realidade. É dicir, que se poñemos os polos para acabar, non? Que podemos ver agora estes días en Galicia perfectamente claro, entre o que supón unha figura como Sotomayor e o que supón unha figura como Castelao, desde o punto de vista das artes plásticas, vemos o abismo que se abre entre a maneira de concebir un arte desde nós e un arte desde o punto de vista externo, desde a distancia, non? Dese patio de butacas que citaba ao principio. Moitas gracias. Ben, Pepe. Boa tarde. O Castelao deseñador é unha das moitas facetas que ten Castelao. Eu sempre reivindiquei que, ademais de outras cousas, Castelao tamén é deseñador, como é tamén, en boa medida, Luis Seoane. E, desde logo, tanto un como outro, pais da patria, todo hai que dicilo, están na base de moitas vocacións da gráfica da miña xeración. Non podo resumir en 10 minutos e poñer 50 exemplos de cousas que el fixo, entón centreime nunha cuestión concreta que é a creación do que eu chamo a letra galega. Como vedes nos exemplos que estou mostrando, todos os galegos creo que recoñecemos ese tipo de letra
que, de algún xeito, como din os lingüistas, forma parte dunha paisaxe lingüística, todos a recoñecemos e a identificamos coa galeguidade. Mesmo moitos pode que a asociemos a Castelao, moitas persoas. Efectivamente, é unha letra que tivo un desenvolvemento moi grande, que sigue tendo e aparecendo en moitas cuestións, e que é unha cuestión que lle debemos a Castelao, e que acadou unha certa popularidade mesmo en utilizacións máis lonxanas do que é a obra orixinal. Ben, xa digo que por eses motivos eu definoa como letra galega. Aí tedes un pouco a orixe. A un lado tedes a nosa terra, o boletín, o idearium das Irmandades da Fala, o primeiro, do ano 16, con unha cabeceira, cun debuxo ilustrado que fai Fernando Cortés, que é un artista coruñés, pois vinculado tamén ás Irmandades. Ele, sobre todo, escultor, pero realiza un traballo de ilustración mesmo durante moitos anos para La Voz de Galicia, transcribindo, digamos, o que son as fotografías a grabado, dado que a fotografía non tiña aínda o desenvolvemento industrializado para reproducilas como logo foi, e entón había que transcribilas, digamos, a grabado. Ese é un pouco o traballo que fai Cortés. E como vedes xa tamén ten un rótulo, unhas letras con unha certa fasquía medievalizante no fondo, pero, claro, moi ligadas ao que é a arte nova, entendendo por arte nova o que os españois chaman modernismo, pero arte nova eu prefiro utilizar ese termo porque é a linguaxe máis internacional. Castelao bebe da arte nova, cando no ano 17 lle encomendan redeseñar a nosa terra, idearium das Irmandades da Fala, rotula este cabezallo que vedes aí. Bueno, hai aí moita arte nova, pero hai uns rasgos claros de que ten unha orixe medieval. É moito máis claro, aínda, cando o ano seguinte, no ano 18, Eladio Rodríguez, que dirixe e quere crear unhas páxinas literarias do xornal El Noroeste, lle encomenda a Castelao pois debuxar a cabeceira. Castelao non só lle debuxa a cabeceira, senón que achega un nome que é o de Nós. Naturalmente, vai a ser o nome do álbum Nós e logo, no ano 22, o nome da revista Nós, dado que estas páxinas gallegas de xornal coruñés del Noroeste non teñen continuidade e morren axiña. Pero nese Nós que dibuxa aí con ese N característico, que podemos ver tamén o N de a nosa terra, aquí dá unha pista máis Castelao, que debuxa eses monstros do Pórtico da Gloria. Esos nos está levando a indicar que a letra está tirada de esa rotulación, dese grabado, desa epigrafía que o mestre Mateo traza nos dous linteis do pórtico. É unha letra, pois, de tipo medieval, con as características non sempre iguais, as letras varían, dadevos conta que isto está trazado e escrito con cicel, sobre pedra, van adaptando os espazos para que lle entre todo o que queren decir, e as variacións de letras son moitas, pero a maioría dos rasgos si están logo no de Castelao. Aí tedes, por un lado, a placa fundacional de San Pedro de Rocas, que é anterior ao Pórtico da Gloria, no que hai xa tamén rasgos claros deste tipo de letra. Lembrade que é moi común ese chapeu que se lle pon á letra A, ese chapeu
que non cumpre outra función que regularizar o espazo, porque na parte de arriba o ar remata en pico, entón para encher o espazo a un lado e a outro trazan ese trazo horizontal, que por outra banda é moi común en toda Europa na Idade Media. Vedes tamén o pórtico do Paraíso da Catedral de Ourense, naturalmente posterior xa ao pórtico da Gloria, non? No que tamén se utiliza este tipo de letra que é un tipo de letra que non aparece escrito, é epigráfico prácticamente, non hai rexistro escrito desta fasquía, non? Pero tamén aparece pois na tumba de Andrade Obo, que xa é do século XIV. É dicir, que durante bastantes anos se foi utilizando, naturalmente, con versións, dado que non hai un modelo único, senón que pouco a pouco se vai variando a maneira de dibuixar. Pero tamén Castelao vai facer o mesmo. Non é unha letra que se estandarizara, non hai fundición para poder imprimir a letra, senón que en cada momento é rotulada a man. De feito, vedes que na nosa terra xa está contido o que é o debuxo do logotipo do que vai ser a revista Nós. Se vedes os rasgos son pois prácticamente iguais. Naturalmente, hai moito de arte nova, ademais dese fondo medieval que Castelao quere facer referencia. Lóxicamente, o que hai en Castelao é esa visión que xa tivera William Morris, que é o pai fundador, pois de alguna maneira, da arte nova, desde a Inglaterra, e tamén é o pai fundador un pouco da disciplina do deseño, non? E xa na súa imprenta que el monta na súa propia casa e que quita a luz xa en 1891 un libro, non só se fixa na fasquía dos códices renacentistas, senón que, ademais, vai a crear un tipo de letra xa fundido para imprimir na súa propia imprenta. É dicir, que xa hai unha intención moi clara de revisar as formas das letras para transmitir ideas tamén, non? E Castelao, naturalmente, vaise fixar imbuído por este criterio da arte nova internacional, vai ter unha clara visión da importancia das letras, da forma das letras. Pero é o ano 22, cando se crea o Galicia de Vigo, cando a letra realmente adquire gran popularidade, porque ata o momento, pois a revista Nós non pasaba de chegar a un círculo de convencidos, de conversos, non? O Galicia xa ten unha trascendencia maior e Castelao, ademais, non só debuxa o logotipo, senón que fai, como vedes aí, con ese satiricón, pois os títulos de sección do xornal, co cal a letra pasa a ter xa unha grande difusión e a partir de aí outros correligionarios, Camilo Díaz con ese Compostela ou Carlos Sobrino con ese El Camino de los Peregrinos noutro cartaz, pois van tamén aceptando que esa galeguidade que presupón Castelao e que utiliza en cubertas de libros, en símbolos gráficos como o da propia Irmandade Nacionalista Galega, pois a partir de aí se difunde e se acepta. Curiosamente, o Banco de Galicia del Río de la Plata tamén usa un logotipo nesa época, nos anos 60, 50, que pode lembrar en parte ese fondo medievalizante e ao mesmo tempo da arte nova. No ano 50 morre Castelao e crean os galeguistas do interior, liquidan, como sabedes, o que é a vía política clandestina e pasan a traballar a partir da editorial Galaxia. E Xaime Isla Couto, desde sempre aficionado á gráfica, quen crea ese símbolo gráfico con ese logotipo que utiliza esas letras
pero a partir de aí xa a letra volve a coller pulo, se volve de algún xeito reivindicativa da galeguidade. Vede aí o Terra e Tempo, o primeiro número editado en México, no que a letra quere tamén parten dese fondo gráfico, sobre todo a letra T e máis o E, no que hai esa cita, digamos, aos precedentes. E logo a letra emprégase sempre en plan reivindicativo. Vedes aí, pois, nos anos 70, unha actualización dos nomes tradicionais das rúas en Ourense, no que aparece a Rúa do Progreso antes General Franco, non? De aí popularizouse, chegou a utilizarse pois nesos famosos bancos cos que a Deputación de Ourense sementou toda a provincia, no que utilizou tamén ese logo, ou mesmo Caixa Ourense nunha tempada que estaba presidida por José Posada, que logo sabedes que foi parlamentario europeo, casado con María do Carme Enríquez Salido. Este home propuxo a Caixa Ourense pois utilizar esta letra galega. Quero decir que cada vez se foi popularizando máis e naturalmente sigue aparecendo hasta nos nosos días pois rasgos que poden lembrar de maneira pois inspirada, pois como o logotipo dos Sermos con ese M central, que claramente pois é tamén unha cita, ou mesmo ese disco dos Resentidos que para facelo, bueno, pois dentro desa estética pop que eles facían, pois encargaron esta capa a Sargadelos, que non deixa de utilizar dentro da identidade corporativa da empresa pois unha letra criada xa por Díaz Pardo, pero que ven dese fondo decimonónico, desa estética da arte nova que pervive en moitas ocasións, a pesar de que hoxe en día resulta anacrónica, pero ten ese valor ás veces emotivo que, bueno, eu creo que hai que saber utilizar, como este caso dos Sermos, que non vos podo agora decir quen foi o autor porque descoñezo, pero pareceme magnífica. Ben. Algo atendín. Xosé Lois, podes nos explicar? Ahora vimos que remataste xusto cando acabou Pepe. Vou facer unha trampa. Veña. E é que non explico a viñeta porque non suelo explicalas, o que queira entender que entenda e o que non, pois, que pregunte. Vou aproveitar para reivindicar que nunca se fai, ou por lo menos eu rarísimamente o teño visto, a faceta de Castelao como humorista gráfico. É dificilísimo que alguén poña eso nunha epígrafe sobre Castelao. Polígrafo, ilustre polígrafo, político importante, heroi galego, artista plástico, pa aquí e pa lá, pero nunca debuxante humorístico. Humorista gráfico, que se chama agora. E, entón, pois vou... Isto non é un prurito corporativista, senón que penso que o peso na súa obra cultural como transmisor da idea do país, o peso da súa obra humorgráfica é decisivo. Humor gráfico é un neoloxismo que collo da mostra portuguesa de humor grafe. Estes portugueses sempre construindo idioma, non? Humor grafe que, bueno, que se lle debe ao noso amigo Susán Martiño, non, estou vendo a Susán Martiño facendo fotos, ao noso amigo Osvaldo Macedo de Sousa,
un promotor entusiasta do humor gráfico galego e portugués que nos xuntaba periódicamente en Portugal para facer xuntanzas e intercambiar e tal. Entón, eu vou chamar a obra Humor Gráfica de Castelao. Eu quero dicir que na súa didáctica do país, na súa pedagogía liberadora, pois é substancial a caricatura. A caricatura utilizaban este termo en términos referidos ao humor gráfico, é dicir, ben caricaturas concretas de persoas ou debuxos de humor. É dicir, realmente os humoristas facemos sempre caricaturas. Unhas son de persoas concretas e outras son de persoas abstractas, xenéricas, que son caricaturas, non son caras reales da xente, reais non. Pero, claro, diredes, oi, este de que vai? Pois vou desto, de que me vou, isto dixo-mo Castelao, eu non o inventei. E depois confirmei na vida real. Dixo-mo Castelao, naquela conferencia que nombrou antes Marta da Costa, e que leu un cacho dun texto, pero non o acabou. Ese texto remata nunhas frases que dan bastante a razón. Parece mentira que seas a compañeira do Tokio, que é humorista gráfico. Non sei onde anda. Di Castelao: eu non sei pintar, nin quero saber pintar, mais sinto o noso paisaxe e podo dicirvos que o pouco que valo debo yo a estar deitado nos pinales, deixando que a natureza entrase dentro de min. Se eu deprendese a pintar, eu sería pintor. Mas se deprendese nunha escola de Madrid o arte de pintar, ou mellor dito, o oficio de pintor, teño para min que nunca faría nada bo. E dígovos, debo confesarvos, co corazón na man, que eu refuxeime na caricatura, Marta, porque este é o arte máis subxetivo de todos, o máis novo, o que aínda non pode ensinarse. É dicir, esta é unha manifestación... é da mesma conferencia. Esta parece unha manifestación antiacademicista, non. Non é unha manifestación antiacademicista de Castelao. Incluso a apariencia dos seus dibuixos é puramente académica, non en xeral. É a constatación de que nun país coa súa cultura negada, coa súa cultura colonizada, a única academia verdadeira é a terra. Ese é o que constata Castelao con isto. Bueno, pois, diredes vos tamén, diredes vos. E a terra pode che enseñar a debuxar, a facer caricaturas? Pois creo que sí. Castelao di, nun dos textos que ten, que empezou a afeccionarse á caricatura na súa adolescencia, alá na Argentina, nunha tenda que tiña o seu pai, unha tenda, un colmado. O dicir un ultramarinos parece unha cousa absurda, non? Bueno, pero serían ultramarinos, pero ali non ten sentido dicir ultramarinos. Ali chegaba a revista Caras e Caretas, unha publicación argentina de moito prestixio, que era unha referencia naquele momento dos temas políticos e da ilustración, e copiaba sin cesar, copiaba incansablemente as caricaturas de Caras e Caretas. E aí aprendeu a dibuixar según el. Empezou a dibuixar. Esta revista ainda se publica hoxe, pero vamos, non ten a importancia daquelas, pero sí se publica. Tuvo varias, unha vez publicouse en Uruguai tamén. Bueno, o caso é que, bueno, vou facer... Que pasa, non se me oi? Bueno, vou facer un flashback. No ano, o 11 de decembro de 1862, nace en Cervo un señor que se chama Xosé María Cao Luaces. Este rapaz é de Cervo, o seu pai traballa en Sargadelos, entra ali de pinche, como é normal, pero ten boa mau po dibuixo e fano axudante de pintor, ali en Sargadelos. Bueno, como é normal, pecha Sargadelos. E como é normal, Xosé María quedase sin traballo e vaise pa Xixón. Ali entra nun sitio que fan cerámica,
E ali xa empeza, era autodidacta, pero ali xa empeza a recibir leccións de cuestións técnicas dun escultor galego, fíxate, un escultor galego que traballaba ali en Xixón, nesa fábrica. Este escultor galego ensella as técnicas. Bueno, isto é un libro para... Parece como te digo. Vamos a ver como se chamaba este home. El López era un escultor, un home que se... Bueno, que chamábase... Fillo de Labregos, era un... Como se chamaba este home? Era... López, era moi coñecido, pero non é moi coñecido a nivel xeral porque facía sobre todo imaxes das igrexas, non? Pero enseñou a técnica que a tiña moi boa. Bueno, o caso é que este Xosé María, despois de dar moitos tumbos por aí adiante, acaba facendo caricaturas en Buenos Aires pola rúa, en Bos Aires, polas rúas, e dalle que te pego, sigue, e acaba fundando a revista Caras e Caretas, donde Castelao, é dicir, cofundando, e foi director da revista, o primeiro director, penso, e a alma mater da revista, onde producía unhas caricaturas fabulosas, de tal maneira que chegou a ser considerado o pai da caricatura argentina. Fixadevos o que nos debe a nós, por exemplo, Ciamarela, ou Oski, ou Quino. É dicir, a obra culme do humorismo gráfico universal, unha delas, é a Mafalda. Pois é posible que a Mafalda sea debedora tamén da cultura galega. É dicir, podía ser, non? Pero, bueno, a pesar de que o único galego que hai na obra de Mafalda é o pior de todos, é o Manolito. O Manolito, pero fixadevos, o Manolito é un rapaz cuxo pai ten unha tenda de ultramarinos en Argentina. É igual que a Castelao. Bueno, fixadevos, cousas da vida, non? Cousas da vida. Bueno, pois, efectivamente, nesa revista traballaron varios galegos máis, pero moi prestixiosos, que fixeron unha obra impresionante. Un foi director... Ben, só acabo enseguida. Na revista Caras e Caretas, fixadevos o sangue galego que ten esa revista. Juan Carlos Alonso, naceu en Ferrol, o mellor caricaturista galego, según o Ciro, según min é San Martiño, que está aí. Suso San Martiño, e digo con toda sinceridade, teño dito a él. Ese que se vai vestido de Castelao. Juan Carlos, outro era Juan Carlos Alonso, de Ferrol, o mellor, bueno, perdón, ese xa non me... Ramón Peña, nacido en Santiago, fundador da Tertulia do Savoy en Pontevedra, que cuxa tertulia está representada por unha estatua, un grupo escultórico de Lombera, César Lombera, o mesmo que fixa a miña estatua do meu Carrabois en Ourense, as Marías tamén. Outro é Ramón Peña, Federico Rivas, que era de Vigo, é o que inventou o logo de Gal, ese G enorme, que precioso, que copiaron moitos despois. É de Masó. Efectiva, traballaba para Masós. Bueno, entón, digo, volvo para atrás, que vamos, que Castelao refúxiase na caricatura, leo a Blanco Amor. Bueno, digo eu, na súa caricatura refuxiáronse cheos de retranca, de sorna, de rexouve, tras acordo, a vida, as angurias, as esperanzas dos homes e mulleres que o arrodeaban. Pois polas súas viñetas desfilan, como di Blanco Amor, cito a Blanco Amor, quen desfilaba polas viñetas de Castelao? O cacique opresor, o señorito Cursi que se avergoña de ser galego, o intelectual do regionalismo sano e bien entendido como panacea de todos os males, o fidalgo degenerado en bravucón, tauro ou prestavista,
o clérigo glotón, rixoso e cazantín. E como leitmotiv, quizáis marcado na súa alma desde a infancia, os indianos do regreso frustrado, vergonzante, e as viúdas de vivos e mortos rosalianas. Pois aínda agora, xente do pobo que non o coñeceu, que tal vez non saiba quen foi, só é dicir nas súas reflexións coloquiais. Vá, cousas da vida, como di Castelao. Ben, pois imos moi mal de tempo porque a comida está posta para unha hora e non se pode demorar. Temos tempo para dúas preguntas, hai varias, pero, bueno, imos coa primeira que chegou, que, a ver, decidimos que non contesta, pero moi rapidiño porque non hai tempo. Temos como 5 minutos como moito. Que trazos ou cadros, anteriores ao 16, anticipan a aterraxe de Castelao no nacionalismo? Quen colla a palabra? Ben, creo que algúns dos murais, bueno, dos óleos que realiza para espazos de cafés, como do Café de Vigo, por exemplo, penso nos do Café Moderno, perdón, do Novo Café que estaba en Policarpo Sanz, que teñen precisamente o tema da marcha do indiano e o regreso do indiano, non? Anticipan, en certo sentido, o que vai ser algunhas das súas preocupacións de tipo político, social, que van estar na pintura posterior. Hai tamén o mundo dos cegos que aparece nos cadros dese período, non son nas grandes lenzos, como o de Montariz Balneario, por exemplo, tamén. Todo ese mundo xa... É dicir, aínda non dera o paso completo, pero está aí potencialmente todo ese mundo, creo. Non sei se o vesti... Non, eu tamén o vexo igual, o sea que... Ben, pois outra moi rápida. Tendes constancia se no bacharelato de arte se trata en algún momento a figura do Castelao artista? Aí podo falar eu. Pero pouco, Moi pouquiño, nada, saco metralleta. Punto número 1. Para que nos demos conta, nin no bacharelato dos institutos, nin nas escolas de arte, vale? Nin na universidade se enseña arte galega. Vale? Son así de... Non, o sinto, son así de directa. É dicir, eu lembro de estar en prácticas do mestrado, eu lle falaba aos meus alumnos de Álvaro Cebreiro e me miraban con cara de xente que está na sección de verduras que non sabe onde está o peixe. Ou seja, vamos a ver, pero non sabe... Vale, o outro día tamén tive unha experiencia religiosa destas. Entereime que no grado de Historia da Arte agora non será arte galega. Eu lembro cando fixera a licenciatura, fixéramos Historia da Arte galega 1, 2 e 3. Na unha, teóricamente, tiñamos que dar os castros, os torques e tal. E xa nos dixo o profesor, quen quera estudiar eso, que sabe arqueoloxía. Eu empezo na romanización. Vale, bien. Cando fomos dando todas as súas pavadas, o sinto, é así, e arte galego 3, teóricamente, tiñamos que dar de Castelao en adiante, e dimos Castelao ata 1919. A partir de aí, nos preguntamos, e que pasa con Seoane, que pasa con Colmeiro, que pasa con Maside? Eso non dá tempo, sinto, no, claro, dá tempo a falar de auténticas tonterías, que lle interesan a ese profesor ou a profesora, pero, claro, se vai agotando o tempo e cando realmente vamos ás cousas que son realmente de peso, non hai tempo. Ben, pois non se dá. Non se dá. O máximo que se dá de arte galega é a Catedral de Santiago. E punto se acabou. Ni siquiera se dá o barroco galego, ni siquiera. Ben, quedan algunhas cousas máis no tinteiro, pero algunha xa entrou o Carrabouxo, algunha xa contestou o Carrabouxo, a de Suso San Martín. Nada, temos que rematar porque o tempo remata. De todos os xeitos. Se alguén ten algunha pregunta tal, agora, off the record, podemos contestar. Nada, simplemente darvos as grazas ás 4 persoas que aquí estivestes e que nos vemos moi puntuais ás 4. Sí. Señoras e señores, compatriotas, estou moi contento de estar aquí, rodeado de sabios, iso ten os seus inconvenientes, porque vai haber a xente moi atenta a ver onde acajo eu,
pero podedes asistir perfectamente a iso e indicalo ao final, por favor. Quero agradecer sobre todo a Carme Vidal, que tivo a ocurrencia de convidarme a esta rapa dos sabios e das sabias, esta congregación, este acurralamento, e cando me preguntou un título eu dixen vou ser original e dixenlle monólogo sobre Castelao. Entón, eu a verdade é que teño pensado falar de outra cousa que non sexa o que se entende por monólogo como discurso proferido ca vontade de facer rir cada 90 segundos. Non vos vou dar agora a definición porque eu no xantar ouvi moitos risos e dime de conta que estades perfectamente preparados para a relación entre sabiduría e humor, sobre todo para ese efecto saudable do riso sin disculpa ninguna. Xa me avisaron tamén que ninguén indicara a etimoloxía de simposio, do simposio da cultura grega, que era a reunión para beber, comer e poñerse ao día. Entón, polo de agora vámoslo completando todo. Estamos aquí para comer, beber e poñerme ao día, e eu distrajín 1 minuto e medio do meu pouco tempo que me deron aí como se chama, a comisaria política, que traballa con cronómetro. Entón, eu, como sabedes, bastantes persoas que estades aquí, adícome ao teatro e son dunha xeración que comezou a facer teatro nos anos 80, que coincide máis ou menos ca profesionalización do teatro e unha vontade de construir un teatro nacional. Algúns non o sabían, e que no que non teño ningún mérito, porque eu fui convidado a participar nun movimento que procedía do que se chama a xeración Abrente, do 73 de Ribadavia, que confluíron ali as persoas que facían e que querían facer teatro, e ali houve importantísimas conversas, e é probablemente un dos motivos de que na actualidade a actividade dramática en Galicia sexa en galego. Ben daí, pero nos anos 80 houve, pois, un centro dramático galego que alguén inoptizou a un alto mando da Xunta de Galicia, que estaban naquel momento adánico, edénico, paradisíaco, que estaban aprendendo isto da autonomía, os de Alianza Popular, que tiñan o goberno, e alguén lles fixo así, fundaron o Centro Dramático Galego na segunda temporada, e representouse Os vellos non deben de enamorarse. Entón, esa é a obra na que Castelao quixo, en parte, matar a melancolía de estar do lado dos derrotados e do lado dos perdedores, dos que perderan tanta xente, os que perderan tantos proxectos, persoas amigas, e ao mesmo tempo de dar solta ás conviccións ou ás intuicións artísticas que tuvera, e sobre todo a importancia que Castelao lle concedía a un teatro nacional e popular. Isto temos a súa primeira manifestación. Mirade que había como se chama, o Conservatorio Nacional Galego, e había esas experiencias que se centraban casi todas na Coruña. El fala pouco diso, non o comenta moito. Entón, son moi importantes as páxinas 56 e 57 do diario de 1921, porque Castelao vai ao teatro, seguramente Miguel Anxo sabe o día, que día era? Era unha quinta-feira, era de abril, pero é fácil, ti vas a edición da Diputación de Pontevedra, do diario de Castelao, nas páxinas 56 e 57, escrito a man, vexe unha persoa que acaba de vir fortemente impactada pola experiencia artística que acaba de ter ao ver o teatro ruso que el chamalle primeiro en francés, chauve-souris, e despois traduce para o galego, Teatro do Morcego. Veu unha serie de espectáculos que se combinaba a cultura popular e un atrevimento plástico, un colorincho. Unha cousa, esa vontade do popular, de brillar, de encontrar sempre as formas máis
rechamantes, mentres que a burguesía está no xusto medio, no bo senso, na ponderación e todas esas cousas. Entón, Castelao celebra eso, porque despois moitas veces que se representa a Castelao aparece o blanco e negro, como homenaxe pois aos seus deseños, que eran en sepia e amarelo, pero desde a mirada actual parécenos branco e negro. Entón, volverei despois a este día de abril de 1921, pero el chegou ao hotel, que lle chaman as pensións en París Hotel, chegou ao hotel e escribiu 12 ou 13 ideas. Cantas ideas, Miguel Ángel? Non as numerou, puxo A, B, C, D, eu perdíme unhas 13 ideas. Lembrome que unha delas era, na escena aparece Eduardo Pondal iluminado por un quinqué, e vai declamando o poema Campanas Dan Jones. Pouco a pouco, con unha luz azul, di, só se ve a Pondal amarelo e o fondo é negro. Despois vais iluminando o centro do escenario nunha luz azul que marca as grades de unha reixa carcelaria e ali está o prisioneiro de Arxel. Entón, el escribe así, nesa noite de entusiasmo, uns 12 sketches que un dos últimos concretizou nos vellos non deben de enamorarse, que é o de que hai dous cadros de fidalgos que están nun paso que falan entre eles e tamén falan co criado que está limpando aquilo. Despois, cando fai os vellos non deben de enamorarse, non falan co seu fillo, con aquel remate de casta, con aquel aristócrata que deshonra o seu sangue purísimo, con 3 dedos de touciño de Cristian Bello e que o gasta todo en viño máis en mulleres. Anyway, entón, é moi interesante porque hai un crítico que non lembro o nome que di que Castelao en todas aquelas ideas e despois o que concreta nos vellos non deben de enamorarse, hai unha renuncia ao textocentrismo, que era un mal do teatro da súa época. O teatro, digamos o mellor, Lorca, Valle Inclán, está todo cheo de texto. Lorca, Valle Inclán pódese ler e é maravilloso sin necesidade de ver unha representación. E frecuentemente ver unha representación estraga a satisfacción estética, mentres que Castelao, aínda que non descoidaba o texto, hai algúns dos mellores diálogos escritos na lingua galega, pois son o diálogo de Don Ramonsiño cos retratos dos seus pais, ou a Porca e o Demo, que son dúas máscaras que cumplen esa bella función do antroido de putear ao poderoso, que vai un pouco calcado, e diño unhas cousas graciosísimas. A construción do personaxe de Pimpinela, sabedes de que estou falando, non? Porque se non vou alá. Os vellos non deben de enamorarse, ten moitos defectos. O primeiro, é que máis disgustos nos deu, como país e como profesión teatral, é o título. Porque o título, aínda que sexa irónicamente, non debe indicar o recado que queres transmitir. Ese título marca toda a lectura. Sempre que van montar eso, a xente di os vellos non deben de enamorarse, ou por que os vellos non deben de enamorarse? Eu xa teño os meus anos, joder, non me parece a min que este Castelao moralista me veña con esta cousa. Houve un congreso no ano 2000 en Rianxo que houve un director de escena, que bueno, tampouco vou nomealo porque pobre, non o levaba preparado, tampouco as montaxes as preparou nunca, entón naquela oportunidade tamén acudiu ali e dixo, os vellos non deben de enamorarse. Entón, que fan Borges e Saramago e Lot e non sei quen máis dixo. E dixo, dime ti que fan. Porque, aínda que Castelao utiliza tópicos morais da súa época, no fondo o que aparece nas tres obras é que son tres vellos poderosos que queren, a cambio do seu diñeiro, ter na cama carne nova. E se lesionan, ademais van ao mercado dejando. Entón Castelao propónse burlarse de eses vellos que creen, de alguna maneira, que van a remuxicar, como decimos en Ribeira, ou remocicar no galego central, van a recuperar a vitalidade
polo amor. O amor que un deles, o máis interesante, o labrego rico, o labrador, o señor Foucault, é consciente. Cando ela di son moi nova para casar, eu son moi vello. E di, eu non me vendo, señor Foucault, e el di, eu non son tan rico como para poder comprar a túa fermosura. Entón, ese é o personaxe que está máis matizado. É un papahostias igual que os outros dous, cuidado. É que despois hai outro erro na lectura dos vellos que é considerar que é unha traxicomedia. Se cadra Castelao, entre os seus erros descriptivos, utilizou a palabra en algunha ocasión, pero eu teño visto montaxes onde a parte traxe é moi pesada. De feito, parece que fan os dous primeiros lances, o boticario é máis Lela e o Fidalgo, don Ramonsiño, é máis Micaela, para rirse, e despois ao final que nos poñamos líricos e que teñamos simpatía como hostias. Castelao, nesta obra, conecta con varias tradicións. A máis importante é que nos chega desde a comedia italiana, porque os tríos protagonistas son o modelo italiano, un Pantalone, un vello rico que con un discurso romantizante quere casarse con unha muller nova. Logo está a moza, que pode ter varias cualidades. Hai moitas lecturas sobre os vellos non deben de enamorarse que di que é misóxino que é. É misóxino, pero di que é misóxino porque as tres mozas son iguais e actúan por interese. As tres mozas, hai unha escena lindísima que é a primeira escena do lance terceiro, cando os pais convencen a Pimpinela de que deixe o seu mozo e case co señor Foucault. É unha escena completamente marxista. Cada vez que abren a boca os pais dan un argumento de tipo económico. Aquí o que nos convén a nosa empresa é que ti uses a túa forza de traballo para a acumulación primitiva de capital, tendo en conta que a empresa do señor Foucault vai se extinguir próximamente. Castelao, por exemplo, se ti montas a obra e profires de calquera modo o prólogo, perxudicas moito a obra, porque é onde fai o prólogo escribiuno moito despois da casi a totalidade da obra, pareceulle oportuno, e aí onde se profiren os xuicios de valor que máis reluctancia nos provoca na nosa sensibilidade actual. E volvo rapidamente aos anos 80. Os actores e actrices e director, e escenógrafo e músicos que representaron no Centro Dramático Galego Os vellos non deben de enamorarse no ano 85, se me engaño é o 86, consideraban unha obra reaccionaria. Consideraban que era un sustrato de moralismo católico negarlle aos vellos a posibilidade do amor. Polo carallo fan como ahora que van a Luna a namorar con mulleres da súa idade. Eso seguramente valoraría positivamente Castelao. Pero Castelao, entón, a min dábame moitos argumentos, boas amigas que estaban traballando nese espectáculo que decían agora, como é Castelao, hai que foderse e hai que montar esta obra que é reaccionaria, e entón de repente fomos aparecendo algúns que falábamos ben, polas súas cualidades teatrais. Oi, acabouse o tempo. As súas cualidades teatrais, que son a relación entre o personaxe e a máscara, o uso do arquetipo, máis que o estereotipo, como ten sido acusado, para provocar un xoguete estético, escénico, radicalmente moderno na súa concepción, porque nese momento Castelao, se lees o texto, ármase en director de escena, ármase no que despois foi Bob Wilson, ou máis do que foi Giorgio Strehler, porque di, a obra ten que ser así. Non é aquela cousa que había que os directores montaban o que concebira o autor, senón que ali están as cores. Hai interpretacións delirantes, din de que a cor verde, que son as escenas femeninas, é unha cor desprestixiada e inmoral, cando Castelao usa a cor verde seguindo a lección de Valle Inclán, cando enche todo de verde e está creando o país en abstrato. É un papelón verde onde se compoñen as cousas. Moitas outras
cuestións de interés. Pero ten outra cuestión de interés, porque Castelao inaugura unha estrutura teatral, que son os 3 lances. Ademais, se chamalle lance como se lle chama no mar, cada vez que botas un aparello é un lance a ver que ven. E hai unha cousa como unha tentativa de lograr algo olímpico, como o primeiro vello intenta casarse con ela, é desmoralizado polos seus fans, bebé, toma veneno e morre. Vamos a polo segundo vello, o segundo vello ten máis posibilidades, pagou por adiantado, vamos alá, pero como lle gusta moito a pinca, alcoholizado, arrástrase penosamente nunha escena divertidísima en que a morte é representada por un sapo. Ven o terceiro vello e consígueo. O terceiro vello xustifica os esforzos dos anteriores e el finalmente casa. E morre. Entón, esta comedia de folla onde se repite aparentemente unha estrutura teatral con resultados distintos, dalle moito dinamismo á peza. E hai outra cousa que descubrín eu, naquel ano 85 falábamos ben desta obra con todas as consideracións que haxa que facer sobre as afirmacións do prólogo, porque o que din os personaxes non é responsabilidade do autor, xa o podedes saber agora. Estábamos Anxo Ballesteros e Xoán Cejudo e entón eu atrevíme a abrir a boca, que era un pin-pin, e dixen, bueno, se estes dous encontran no teatro de máscaras esa eficacia. Hoxe en día, Os vellos non deben de enamorarse é unha obra exitosa, o Teatro Público representouna 3 veces, pero Airiños, o teatro máis antigo de Galicia, que ven desde o ano 33, que nunca parou de facer teatro en galego, incluso no ano 38, Airiños representou 3 veces. E Airiños desactivou completamente a crítica progre, da que falei antes, aos vellos, porque acaban de montar As vellas non deben de enamorarse, cambiaron o xénero de todos os personaxes e manteñen o texto. E funciona todo, co que lle enmendan a triste frase de Castelao do prólogo, di non pasa o mismo que as vellas que se enamoran dun home novo, que iso é letal para o home. E eu creo que cando fixo a obra tamén, aparte de pensar en Valle Inclán, que lle teñen chamado esperpento simétrico, que é incorrecto, é esperpento paralelo, porque saen os 3 vellos da liña de saída a ver quen consigue o premio, como en Humor Amarillo, e é unha obra para rirse destes tipos. E é unha obra que aparecen uns arquetipos da dominación machista. Entón, os progres dos anos 80, amigos meus, estaban bastante equivocados na súa percepción, porque o ano seguinte representamos A Pousadeira de Goldoni, que é unha obra de vanguarda na súa época, en 1740, porque ela pode escoller entre os seus 4 pretendentes. E dicíanme a min, Mirandolina non se debía casar. Sabes, aquela cousa hippie progre contra o matrimonio. E eu asombrábame moito aqueles críticos de Goldoni e de Castelao que estaban todos casados. Boa tarde. Imos logo. Vamos. Uxío veu. Non te vin entrar, perdón. Non te vin entrar. Preguntei ahora. No, non ali debaixo. Podemos comezar xa? Comezamos, Moi boa tarde. Escoítase ben?
Comezaba Kiko Cadaval a súa intervención agora dicindo que lle resultaba moi difícil falar neste auditorio con tantas persoas ou ben coñecedoras ou, desde logo, expertas ou, como mínimo, curiosas e necesitadas de saber máis de Castelao. E a min o que se me ocorre dicir para comezar é que o que resulta moi difícil é falar despois de Kiko Cadaval e desta intervención que nos acaba de facer, onde, ademais de sacarnos un sorriso, como sempre fai, coa súa inestimável imaginación e tamén co seu dominio da palabra oral e da arte de contar, pois tamén lle agradecemos que nos estimulase fronte a outras tentacións que seguro que todos e todas podemos ter agora na hora de despois do xantar. Así que xa nos puxo en forma para comezar esta primeira mesa redonda do simposio da tarde. Moitas grazas, polo tanto, a Kiko Cadaval por facernos este adro tan agradable. Esta primeira mesa da tarde vai convidar a mergullarnos noutra desas múltiples caras do prisma infinito que é Castelao. Despois de, durante a mañá, termonos achegado ao perfil humano, ao perfil artístico de Castelao, coñecer e aprofundar aínda moito máis sobre o perfil do dirixente político é o obxectivo que imos partillar durante a próxima hora como introdución ao que vai ser despois xa a mesa derradeira do simposio sobre o pensamento político de Castelao. Diferentes tránsitos, todos eles ao longo do día, para chegar finalmente a ese auténtico encontro de camiños que é en si propio Castelao. Castelao, se me permitides esta pequena paréntese persoal, é o referente nacionalista que máis me impactou na adolescencia como lectora. Inicialmente, naquela edición das Cousas da Vida, que gardaba miña nai dunha forma, recoñezo que bastante disimulada, nunha casa con moitas horas de traballo, pero moi poucas horas de lectura e moi poucos libros á man, unha lectura que foi a primeira pedra para explicarme e comprender moitas cousas. Con moi poucas palabras e con imaxes precisas, tan precisas como lúcidas, foi un escudo protector para a vida e tamén un compañeiro de viaxe docente despois, durante bastantes anos, como profesora de lingua e literatura. Un Castelao sempre tan actual e que mesmo este ano, con ese convite a ler e a reler co gallo do ano Castelao, recoñezo que me sigue interpelando. Moitas páxinas que foron respostas a moitos interrogantes, como seguramente foron para vós, novos interrogantes que abriron tamén esas outras páxinas do narrador, do dramaturgo, do ensaísta, do pensador, do debuxante, do artista, que confluiu na cerna dun todo que é o dirixente político. Porque, como expresou, quen seguramente moito mellor o puido coñecer, a súa compañeira de vida, Virxinia Pereira, todo o arte do noso Castelao, debuxos, escritos, conferencias, etc., son esencialmente política. E desde esta perspectiva de Castelao como dirixente político é como van tomar agora a continuación a palabra Uxío Breogán Diéguez, Manuel Rei e Pilar Allegue. Son tres nomes propios coñecidos e recoñecidos polo nacionalismo galego, tres currículos de investigacións, de análises tamén ben coñecidas e prestixiadas, que, xa pido disculpas de antemán, por cuestión de tempo non podo debullar como merecerían, mas ben sei que, caso de ser preciso, San Google sempre vos acudirá para resolver a vosa curiosidade. Tres ponentes que se achegaron ao noso referente no nacionalismo por diferentes camiños que son encrucillada e na que fan parte desa moitedume infinda de luciñas, semente e froito de Castelao. Uxío Breogán Diéguez abordará a Castelao, o Castelao dirixente, desde unha perspectiva histórica e o seu papel fundamental á hora de articular o nacionalismo galego ao redor do Partido Galeguista. Manuel Rei compilará o ideario de Castelao a través dos seus discursos e Pilar Allegue fará un retrato da importancia de Castelao como referente inspiradora para a reorganización do nacionalismo nos anos 60 e 70 e dos que ela tamén pode falar en primeira persoa. Moitas gracias.
Bueno, boa tarde a todas e a todos os presentes. Parabéns á Fundación Galiza Sempre e ao Bloque Nacionalista Galego por dar lugar a este encontro, a este simposio, frente, probablemente, e hai que dicilo, e eu non vou deixar de dicelo, outras iniciativas que efectivamente non abordan a cuestión central ou o tema central que efectivamente fixo de Castelao aquel que acabou sendo exiliado. Castelao non foi exiliado polas súas estampas, Castelao non foi exiliado por ser cofundador da Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra, Castelao foi exiliado porque foi un patriota galego que deu todo o que puido até o tempo republicano e até que lle deixaron en favor dunha Galiza liberada, dunha Galiza libre, dunha Galiza soberana. Grazas. Dito o cal, desde a organización se me trasladaba na liña do que se indicaba poñer o foco no Castelao político, líder político, abrindo un poquinho o foco en relación ao que se comentou desde 1916 aproximadamente a 1941. 1916 porque é cando o nacionalismo galego se vertebra alrededor do que coñecemos como Irmandades da Fala, é dicir, as Irmandades de Amigos da Fala, que máis alá de ser unha plataforma en defensa do idioma galego, era a partir de aí moito máis. Era unha plataforma política que traballou até 1931, ata a súa conversión no Partido Galeguista, en favor da autonomía amplamente entendida do noso país, cando ese termo significaba algo desde unha perspectiva patriótica, non isto da autonomía. Obviamente, hoxe por hoxe, pouco significa para nós. E 1916 é xustamente a antesala na que Castelao vai arribar á cidade de Pontevedra, 1917, e ano aquel no que Castelao xustamente se integra, ou temos constancia, non só da súa integración, sino xa activa participación na Irmandade da Fala de Pontevedra. Até tal punto que na primavera propiamente de 1917, Castelao está naquel encontro que se celebra aquí, nesta cidade, na capital do país, para facer balance en relación a ese primeiro ano da andaina das Irmandades, desde aquela Irmandade nacida na primavera de 1916 na Coruña. E Castelao, xunto a Ramón Cabanillas, está representando a Irmandade da Fala de Pontevedra no que foi a primeira Asamblea Nacionalista Galega, que coñecemos como Asamblea de Lugo, non? A partir de aí en diante, Castelao se vai modelando, se vai conformando como un líder. E un líder que non pretende ser tal cousa, senón como aquel que, sendo militante nacionalista, procura facer todo o posible para que o proxecto avance, para que o proxecto se socialice, para que o proxecto vaya tomando día a día máis corpo. E ele o fai como funcionario desde Pontevedra, como digo, a partir de 1917, cunha apoiatura central a partir de 1919, que é xustamente a que representa Antón Lousada Diéguez, que pasará a partir do 19 a ser catedrático de filosofía na cidade de Lérez, e entendendo que é necesaria, digamos, a sinerxia, necesario o traballo en equipa entre os dous, pois van vertebrar xustamente aquel grupo. E a ese grupo xustamente se suma, sin ser consciente de que o faría, un prometedor e xoven galeguista, un nacionalista galego, que é Alexandre Bóveda a partir de 1926, que tamén xustamente ocupando praza como funcionario, neste caso como responsable da sección de contabilidade da, diríamos hoxe, Axencia Tributaria, é dicir, de Facenda naquela altura, pois vai a pasar a viver na cidade de Lérez, vai pasar a viver en Pontevedra. E entre os tres, bueno, pois xustamente van realizar un traballo ímprobo extraordinario para socializar no marco da dictadura de Primo de Rivera entre o 23 e o 29, bueno, pois o proxecto nacionalista. Pouco tempo despois morre Lousada Diéguez e volvemos outra vez a ter un binomio que vai existir
até 1936 funcionando extraordinariamente ben, o conformado en exclusiva por Castelao e por Bóveda diante da falta de Lousada Diéguez. Lousada Diéguez igualmente deixara até a súa morte unha pegada imborrável na Irmandade da Fala Pontevedresa e por extensión nas Irmandades da Fala, a escala nacional, sería xunto a Risco un dos grandes teóricos do nacionalismo galego no marco das Irmandades e deixaría unha grande pegada na propia cidade de Pontevedra e no que ese tándem conformado primeiro por el, Lousada e Castelao e logo xunto o propio Bóveda. Bóveda, vamos a decir que é captado por Castelao e por Lousada Diéguez, que sabían que era necesario contar coa xuventude e incorporar novas xeracións a un movimento que, se non se rexuvenece, obviamente morre. E aquel Alexandre Bóveda, bueno, pues con Lousada e con Castelao, pois sería clave nesa proxección, nesa ampliación do proxecto nacionalista galego. As Irmandades da Fala, naquela altura, porían o acento na cuestión da autonomía e farían clandestinamente todo o posible para salvar a situación que representaba o tempo de dictadura de Miguel Primo de Rivera. Castelao, en todo caso, dando un pequeno salto para atrás, é presentado á altura de 1917 como un gran caricaturista, orgullo da raza e un capaz xenial, dono dunha fonda cultura, dun fondo corazón, dun espírito selecto e é todo simpatía. Ese é o Castelao que efectivamente agroma no 1917 diante das Irmandades da Fala e o Castelao que pecha o tempo das Irmandades da Fala, aí sí que xa vai ser un grande líder político nacionalista. Probablemente, non sabemos quen exactamente, verdade, Miguel Anxo, quen escribía estas palabras, serían aqueles vellos petrucios, diríamos, das Irmandades da Fala, unha nota anónima, non sabemos quen foi, pero podería ser un Uxío Carré Aldao, un Salvador Cabeza de León ou incluso un Manuel Ugris. É dicir, aqueles primeiros líderes nacionalistas que hoxe aquí debemos de lembrar, que naceron por volta do meridiano no século XIX, 1850 e algo, 1860 e algo, e que tiñan, por certo, moi viva tanto eles como sobre todo os seus pais, as súas nais nas súas casas, viva a experiencia galega revolucionaria da primavera de 1846, na que xustamente van facer o posible para que se mergullen estas novas xeracións, particularmente o caso de Castelao e demais. Castelao era un activista que contaba con unhas excelentes cualidades para acabar sendo un gran líder, direi entre parénteses, por moito que el non pretendera nin quixera ser líder absolutamente de nada. Máis alá de representar a Irmandade local de Pontevedra, das Irmandades da Fala. Pero as circunstancias, unha e outra vez, se encargaron de situar a Castelao nese posto máximo de representación do nacionalismo galego, como vamos ver agora, digamos, nos seguintes dous, diríamos, lances na liña do que se comentaba anteriormente desde a perspectiva teatral. Por unha banda, o tempo republicano. Remata a dictadura de Primo de Rivera, salpicada de escándalos diversos, naturalmente coa participación da monarquía borbónica, que unha e outra vez, non só este que presentou aí pouco as súas memorias, sino xa os seus antecesores, participaban de maneira protagonista en salseos diversos, tanto por unha banda dictadura, Primo de Rivera, como inmediatamente despois o monarca Borbón, Alfonso XIII, caen. Pero caen non só por esa situación de escándalo tras escándalo, e non me deterei máis nesta cuestión, ou pola guerra de Marrocos e o que supuña para as clases populares galegas, sino porque, a súa vez, o republicanismo, a esquerda real, no conxunto do Estado e particularmente na Galiza representada polo nacionalismo galego, fixeron todo o posible para que caera e para que se constituíra un tempo republicano. É dicir, a Segunda República non chega por arte de magia como ningunha república en ningún escenario a nivel planetario e particularmente no ámbito occidental. E nesa orde de cousas, o nacionalismo galego con Castelao a cabeza na recta final das Irmandades da Fala farán todo o posible para que ese tempo republicano e a ser posible en clave galega, para o caso noso,
pois efectivamente se manifestara máis cedo que tarde. E aí é onde vemos a un Castelao no pacto de Barrantes, aí é onde vemos un Castelao, aínda que distante, nun pacto de Lestrobe, e vemos un Castelao que a súa vez está continuamente traballando para que efectivamente ese novo tempo se poda realizar. E se poda realizar en clave republicana federal e en clave netamente patriótica galega. Non en clave republicana secas, que non nos vale aos nacionalistas e as nacionalistas galegas, por moito que estexamos nese escenario español ao que estamos a aludir. De aí que xustamente a proposta do nacionalismo galego na primavera do 31, e Castelao foi moi importante, igual que Bóveda, ao respecto, se manifeste nesa clave no punto primeiro do articulado do anteproxecto do Estatuto de Autonomía, nesa clave, non? Afirmando Galicia un Estado libre dentro da República Federal Española. Asinábamos hoxe, supoño, non? Por ser o país un Estado libre e dentro dunha República Federal Española. E a volta estaría Galicia un Estado libre dentro dun marco, pois, que é o que nos corresponde culturalmente europeo, e dai o que faga falta. Bueno, Castelao nesa orde de cousas, xa nesa antesala republicana, vai ser pois, a grande figura de referencia do nacionalismo galego, quen xunto a Bóveda en Pontevedra dá lugar a un partido galeguista, o Partido Galeguista de Pontevedra, sobre o que se acabará creando o Partido Galeguista a secas a escala nacional a partir de decembro de 1931, promovéndose desde Pontevedra unha séptima Asamblea Nacionalista Galega. Non? Entón, entre a primeira e a séptima Asamblea Nacionalista Galega, Castelao está máis que confirmado como figura central, representante máximo, diríamos xa, naquela altura, con outros ao seu redor, ou el ao redor dos mesmos, pero en todo caso, desa nova reorganización patriótica, Castelao é a referencia xa máxima. Todo hai que dicilo, nesa altura tamén hai antigos líderes do nacionalismo galego que faleceran, o caso que citaba de Lousada Dieguez, ou xa con anterioridade outros que foron centrais, o caso de Porteiro, ou o caso de Xoan Vicente Viqueira mesmo, chamados a maiores responsabilidades que a que ocuparon, e os que estaban por vir aínda, digamos, non estaban maduros. O caso aínda mesmo de Alexandre Bóveda, nesa recta final dos anos 20. Entre 1931 e 1936 emerxe o grande deputado nacionalista que será Castelao. O deputado que con casi 20.000 votos obtén acta nas Cortes Constituintes en xuño de 1931 e o que volve outra vez en febreiro de 36 revalidar acta, pero xa prácticamente con algo máis do duplo dos votos. Tamén o nacionalismo galego naquela altura, no 36, pasar a ter tal introducción que de apenas 600 persoas, como isto estudou o querido amigo Xusto Beramendi, xa desgraciadamente falecido, 600 persoas apenas a inicios dos anos 30, conformando o Partido Galeguista, se pasa máis de 5.000 afiliados e afiliadas á altura do 36. Eso é o que nos roubaron, en parte, e todo o que eso expresaba e significaba. Detrás que había un traballo de máis ou menos 5 anos, apenas 5 anos, en favor dunha autonomía galega, en favor dun Estado galego, onde, nalgúnha ocasión, particularmente na campaña do Estatuto de febreiro a xuño de 1936, ten habido por parte do Partido Galeguista, mirade que capacidade, máis de 100 actos. E Castelao, en paralelo, como sabe Miguel Anxo, e ten estudado magistralmente en algunha ocasión, igual que Bóveda, aínda hai uns días revisaba o dato concretamente para o caso de Bóveda en Pontevedra, 5 actos seguidos, nunha mesma bisbarra, ás veces actos de maior, outras veces de menor dimensión, pero en todo caso, esa era a capacidade e a dinámica febril militante do nacionalismo galego naquela altura. No 36, toda esa dinámica dá lugar a que o Partido Galeguista, xa como tal, obteña 3 actas de deputados. O Castelao, que decimos, o caso de Suárez Picallo e o caso dun Antón Vilar Ponte, que regresa a dinámica, digamos, herdeira do que eran as Irmandades da Fala, léase para o caso o Partido Galeguista, despois dunha experiencia complicada e moi dolorosa, que foi aquela da Organización Republicana Gallega Autónoma, logo convertida en FRG e co tempo Izquierda Republicana, que nunca lle convenceu a un Castelao ou a un Bóveda que apostaron pola autoorganización do pobo galego e como efectivamente desa maneira se responsabilizaba o mellor deste país do seu presente e do seu futuro. A campaña dentro desta
3 minutos, non, desta tremenda síntese que hai que facer en 15 minutos, decir a campaña en favor do Estatuto de Autonomía do 36, pois efectivamente, como refería, terá entre os seus mellores activos a figura de Castelao. O resultado, bueno, pois do traballo de sobresaínte, prácticamente 1 millón de habitantes deste país, 1 millón de galegas e galegos, dicindo sí ao Estatuto de Autonomía. E quen teña dúbidas, o digo aquí novamente e o dixen tantas veces faga falta, que lembre os resultados da Asamblea de Concellos de Galiza pro Estatuto de decembro de 1932, donde 3/4 partes, gustaríanos que fora hoxe, 3/4 partes das cámaras municipais ou concellos deste país dixeron sí a un Estatuto de Autonomía. As 3/4 partes non estaban reunidas naquela Facultade de Medicina do 17 e 19 de 1932, sí, máis ou menos o 50%, e as restantes mandaron un sí rotundo nas seguintes semanas a aquel 17 e 19 de decembro de 1932. Hoxe, mesmo en relación ao actual Estatuto de Autonomía, 3/4 partes dos concellos galegos dirían sí a seguir con este estatuto, xa non digamos ampliálo, queda aí a cuestión. En todo caso, 1936, unha moeda con 2 facianas, a gloriosa estampa do resultado en favor daquela autonomía galega co que, insisto, implicaba e significaba aquilo naquela altura, e o golpe militar reaccionario do 18 de xullo de 1936, 3 días despois de ser entregado o texto articulado estatutario a Martínez Barrio, presidente das Cortes do Estado, en Madrid. E Castelao, en Madrid, asume o liderado do nacionalismo galego novamente diante da imposibilidade de que os cadros do nacionalismo galego, boa parte deles xa encarcerados, cando non incluso algúns asasinados, ainda que o peor viría en agosto e dai en diante, non podían, obviamente, reaxir, nin podían reorganizar, nin podían dar, efectivamente, ao conxunto de asambleas locais que quedaran desarticuladas ningún tipo de instrucción. Desde Madrid, Castelao rearticularía o Partido Galeguista e desde aí, resumindo moitísimo, a capital catalana, Barcelona, procurará, efectivamente, que se constituíra unha nova dirección provisoria do Partido Galeguista. Aquela resistencia galega xa prácticamente patriótica, nacionalista, sin folgo algún, veríase logo, digamos, relanzada nun tempo de necesario exilio que conduciría a Castelao no verán de 1941 a capital da Argentina, a Buenos Aires, e dai en diante até 1950 Castelao procuraría esa reorganización patriótica e que se completara o proceso, e agora xa remato, en favor do Estatuto de Autonomía. Iso nos conduce a decembro, chegado Castelao no verán do 40, decembro do 40, sentar as bases do que pasaría a denominarse Irmandade Galega, que acabaría el capitaneando, que viría sendo, lembrando as bellas Irmandades da Fala, un partido galeguista super mega, diríamos, ampliado, incluído coa xente e a militancia gloriosa da Sociedade Nacionalista Pondal, aos que tiven a honra de coñecer aos últimos en Bos Aires a finais dos 90, e que quero aquí tamén lembrar. 1944, Constitución do Consello de Galiza como sorte de goberno galego no exilio, cuxo presidente sería Castelao, e que reuniría aos deputados galegos do Partido Galeguista, mais tamén aqueles que gradualmente conseguiría Castelao fundamentalmente sumar aquela sorte, digo, de goberno galego no exilio. E 1947, debate, por fin, nas Cortes, aínda que no exilio, do Estatuto de Autonomía con un resultado agridoce, mais que en todo caso nos situaría dentro aproximadamente, ou nos equipararía ao caso catalán, o caso vasco, e que logo daría lugar a que entráramos dentro, digamos, desa conceptualización vaga das nacionalidades históricas as que refire a propia Constitución española. 1950, xa para rematar, desgraciadamente xaneiro, data de morte de Castelao, dun cancro, cando por diante aínda tiña moito que dar de sí. Mais nada, obrigado, saúde e patria.
nós polo esforzo ímprobo de concisión que sabemos que tiveche que facer. E agora cedemos a palabra entón a Manuel Rei. Ben, boa tarde a todas e a todos. Quero expresar o meu agradecemento á Fundación Galiza Sempre, o BNG, por organizar este simposio, a todos e todas as asistentes, porque compartides seguramente a preocupación sobre a sorte da figura e da obra de Castelao. A pesar do título ambicioso, eu voume cinguir a un aspecto relacionado co estilo de Castelao e do seu talante político. Non é que eu sexa moi partidario da estilística, pero sí dunha cuestión que me preocupa fondamente, que me parece importante no seu exemplo que quizáis hoxendía deberamos ter o mellor máis en conta. E para non derivar ou divagar vou ir directo e aterme tamén o tempo. Quero dicir, neste sentido, que Castelao non é un político convencional no sentido referencial que todos temos do termo. Nin é un político convencional, nin é un teórico convencional. Forma parte da intelectualidade ilustrada nacionalista que a través da arte, no seu caso pintura e literatura, fixa inicialmente o obxectivo de dotar Galiza dunha conciencia propia, mesmo manténdose inicialmente á marxe do xogo político. Con todo, Castelao non gustaba do termo intelectual que ligaba a abstracción, a pasividade e prefería o máis revolucionario home de acción. Tampouco está exento de connotacións pexorativas o termo político ou políticos, porque realmente a política daquel momento era algo moi corrupto, sobre todo se ollamos os seus debuxos de cousas da vida dos anos 20. Parto dun principio ou dunha idea xeral de que Castelao é un artista moi político e de que Castelao é un político moi artista, se me permitides este xogo de palabras. O artista vai obter grande popularidade ao refletir as miserias do pobo que non ten voz. Vai ser lembrado polas estampas da exposición do álbum Nós, pola célebre sección xornalística Cousas da Vida, onde publica os seus debuxos humorísticos e mesmo polos relatos moi breves de cousas que tamén van aparecendo en prensa. No fondo, é un artista comprometido, obsesionado pola idea de comunicar, de intervir socialmente e sensibilizar e transformar o mundo que o rodea. Esta forma de pensamento crítico ilustrado que procura a liberación dunha patria oprimida ten grandes razoáveis tamén parecidos con exemplos de loitas antiimperialistas e anticolonialistas. Lembro que Paco Rodríguez moitas veces o caso de José Martí ou de Mariátegui, ou o posterior a eles de José Rizal, menos coñecido, considerado o pai da independencia de Filipinas. Este último foi autor de dúas novelas, Noli me tangere e o filibusterismo, que, segundo afirma Benedict Anderson, citouno pola mañá, fixome graza Carme San Xulián, en Baixo Tres Bandeiras, serviron para erguer o imaginario anticolonial. Martí e Rizal, curiosamente, estudaron na Universidade Central de Madrid en tempos diferentes e ambos expresan o choque, o extrañamento e a aversión que senten na capital da metrópole. Dío o filipino José Rizal. Eu paseaba por aquelas rúas anchas e limpas, lastradas, como en Manila, cheas de xente chamando a atención de todo o mundo, que me chamaba chinés, xaponés, americano, ninguén filipino, pobre país, ninguén ten noticia de ti. Castelao tamén sente que Galiza é descoñecida, é unha patria desventurada que non conta para nada no Estado español. E tamén sente que el mesmo non encaixa ben na etiqueta de cidadanía española. Os sentimentos que expresa o anterior José Rizal cando vai a Estados Unidos,
en paralelo tamén aos que expresará Castelao, e observa as campañas contra a inmigración, a brutalidade das leis de segregación, os linchamentos, son impresións que poderíamos facer extensivas ao Castelao dos anos 30. En fin, Rizal é acusado, pode lerse esta historia no libro de Benedict Anderson, e tamén as vicisitudes do penal de Montjuïc, que era unha especie de Guantánamo do Imperio español. Ben, pois Rizal foi acusado de traición, sedición por un tribunal militar español e fusilado aos 36 anos, nunha execución pública ante multitudes que quixo ser represión exemplar, mas acabou por convertelo en herói nacional, ampliando o movemento revolucionario e anunciando a fin do imperio. Téñome referido noutras ocasións aos parecidos que encontrei lendo os discursos de Ho Chi Minh, mas non imos redundar por razóns de tempo. Castelao asume a responsabilidade de ser o artífice, o definidor da nación galega, aspecto central do seu legado ideolóxico. Como se dixo aquí, é cargo político representativo, cargo público representativo, organizador político, analista, ideólogo, dirixente, secretario político do Partido Galeguista, mais por riba de todo hai un aspecto esencial a salientar que subordina aos demais, ao meu ver, que é o afán creador e divulgador dunha doutrina política con imaxes novas que imprimen forza sentimental, carga emotiva e expresividade ao seu discurso. Neste sentido, o seu estilo é o dun político ou ideólogo creador e comunicador de valor excepcional, onde a imaginación artística se mestura coa política, tal e como confesa el, que é o animador de ilusións, é dicir, o que fabrica o artífice do proselitismo. Se analizamos as conferencias e os discursos políticos de Castelao, vemos que están cheos de imaxes, collendo ese espazo no que el mostra inquedanzas por participar activamente na vida política que xa lle tarda. Podemos poñer como punto inicial a conferencia O galeguismo na arte, Teatro García Barbón, Vigo, 25 de xullo de 1930, unha teorización ou meditación artística con moito de política, pasando polos mítins da campaña do Estatuto e das eleccións do 36. Os soños primeiro e as ideas despois crean feitos históricos. O Sempre en Galiza mesmo está cheo de experiencias políticas, reais, concretas, está cheo de discursos consumados e vividos, mas tamén de imaginacións no sentido de que a nación ten que ser unha creación constante. E Castelao tamén nos demostra que tan importante é vivir experiencias políticas como escribir sobre elas. Todos sabemos que Castelao asume a definición de nación do internacionalismo proletario, a de maior aceptación e difusión mundial, así din os ideólogos e os teóricos políticos. Aínda que matiza, eu vivo en latitudes moi distantes do comunismo. A nación é un feito, un ser real, non unha idea abstracta ou un ente problemático. Procura criterios obxectivos para fundamentala. Comunidade estável, lingua, territorio, morfoloxía social e económica e cultura. Definición que amplía, matiza ou reformula, pero que mantén no básico como unha exacta idea de nación até os anos do exilio. Cando compre, como neste caso, Castelao expresas en termos precisos e referenciais exactos. Cando compre ser máis ilustrativo e estimulante, afloran as imaxes, as analoxías, os simbolismos. Aí é cando xorde a proxección de futuro cargada de enerxía e de poder imaginativo. Volvamos outra vez a Benedict Anderson na súa célebre definición do libro Comunidades Imaginadas. Nación é unha comunidade política imaginaria e imaginada como intrínsecamente limitada e soberana.
Non quere dicir que a nación sexa algo ilusorio ou quimérico, pois aínda que sostén que as nacións non repousan en nada obxectivo, a medida que vai desenvolvendo a definición acaba apelando a elementos tan sólidos e obxectivos como é a territorialidade. En definitiva, a necesaria interrelación entre mundo real, realidade obxectiva e procesos subxectivos. Mais o que nos interesa neste caso é a forza colectiva, a idea de comunión no sentido etimolóxico do termo, de compartir, de sentir en común que existe entre os integrantes da comunidade nacional. Referírmonos á potencialidade ideolóxica de imaginar mundos mellores. Di Castelao, todos recordades, nun momento álxido do sempre en Galiza. Así soñábamos Bóveda e máis eu nos días de esperanza. Así sigo soñando eu polos dous. Frente aos que consideran o nacionalismo unha anomalía, mesmo desde a óptica marxista, replica Anderson. A realidade non pode ser máis clara. O fin da era do nacionalismo, profetizada hai tanto tempo, dista moito de estar á vista. Na vida política do noso tempo non hai en verdade valor máis universalmente lexítimo que a nación. Non era unha anomalía, desde logo, na visión da humanidade que mantiña a xeración de marxistas clásicos con Lenine á cabeza, que recoñecían e defendían o dereito dos povos á autodeterminación. Castelao participa plenamente deste recoñecemento e acredita que o nacionalismo ten capacidade mesmo para absorber o socialismo. Por esta vía faise internacionalista. Cree que o nacionalismo supón unha condición previa ou unha etapa obrigada no camiño ao internacionalismo. Nunca pode ser un internacionalismo abstracto ou un universalismo baleiro á marxe das nacións oprimidas. En boa lógica, o nacionalismo apela moito á forza do pasado, pois a nación é unha construción histórica, feitos históricos, lingua, literatura. Con todo, é tamén e en boa medida unha imaginación de futuro. Como imaginar, falouse pola mañán, falábase aquí de que non se estudaba Castelao nin historia da arte galega. Como imaginar, vexo a Universidade de Santiago convertida en cerebro de Galiza irradiando cultura e saber. Está a contestar Castelao ou a facer intertextualidade con aquel outro seu debuxo humorístico dedicado aos sabios mestres de Compostela, que recrea un paisano ante un boticario gordo, de bigotiño e lentes, debruzado no mostrador, que di: «Cuando estudiaba en Santiago, entré en la catedral, pero nunca miré el pórtico de la gloria». Ou a tan presente imaxe gráfica da vaca en Cabeira que despois serve de cartel na campaña do Estatuto e que se proxectou aquí pola mañán. Así quixeron que fose sempre a nosa terra, despois no cartel para que remate esta vergonza. Plásmase a seguir en imaxe textual contraria ao espolio económico dunha Galiza empobrecida. A nosa vaca ten o presebe en Galiza e os tetos en Madrid, e o que non lle dá de comer a unha vaca, etc. etc. Imaginación anticolonial en estado puro que invita a acción e proxecta o futuro. O día que saibamos o que vale unha vaca, Galiza quedará redimida. Ou o día que saibamos, o día que Galiza sexa nosa, os mariñeiros vivirán na fortuna. En fin, en termos exactos, define Castelao en múltiples ocasións o dereito de autodeterminación e o alcance deste proceso. Mesmo nese discurso de Vigo do García Barbón comentaba: «E eu dígovos que o movimento libertador terá remate cando a liberdade sexa conquistada». Un dereito necesario, un dereito beneficioso para o mundo, pois concibe ali mesmo a liberación nacional galega
a capacidade de desenvolver as propias potencialidades como unha achega á riqueza espiritual da humanidade. En fin, o nacionalismo actual convenlle volver a vista atrás e manter a inspiración, tamén a capacidade de imaginar e crear daquel primeiro nacionalismo. Como diría Carballo Calero, o nacionalismo actual ganou moito en extensión, pero perdeu en intensidade. E é preciso, moitas veces, volver a ollada a Otero Pedrallo ou a Castelao para aprender da súa forma de enfocar as cousas. Moitas grazas. Moitas grazas, Manuel, tamén por ese esforzo de concisión. Un par de minutos, nada máis. Deixamos xa a palabra a Pilar. Moitas gracias, moi agradecida polo convite á Fundación, ao BNG, a Lois, a Rubén, a Lucía. Eu vou falar simplemente de un humanismo militante. É dicir, si algo impresiona de Castelao, que é? Como un pobo recoñece o seu líder? Eu penso que, primeiramente, entender que el tuvo unha vida moi difícil porque pasou 2 guerras mundiais, porque tuvo unha república españolista, unha dictadura antes e unha guerra civil. Pasa, polo tanto, ca súa compañeira, por emigración, por desterro e por exilio. Todo isto en un mundo, ademais, en donde, digamos que enraíza desde ese rianxo mariñeiro, desde ese rianxo popular, na emigración en Bos Aires, no retorno, no seu estudo, na súa dedicación ao seu pobo en Rianxo cando ven a gripe e acude, non vivindo ali, para atender a xente, e aí o que se plasma precisamente é, digamos que, a súa humanidade. Unha humanidade que aparece sempre unida ao seu pobo, a Galiza, unha solidaridade desde o seu patriotismo cos povos e nacións do mundo e incluso, digamos, até un internacionalismo antiimperialista. Preguntarse, polo tanto, como recoñece o pobo ao seu líder. Creo que, primeiramente, por esa capacidade de sentir, de identificarse con todas as xentes populares, de identificarse cos pobres, cos esquecidos da súa terra. Ademais, pola súa capacidade de expresar, de mostrar esa identidade, precisamente, ca súa xente e co seu povo. E, ademais, co seu compromiso militante, chegando á política, pero entendendo a política como el di, en palabras del, nunca tuven a política como profesión. A política foi a miña vocación durante toda a vida. E eu creo, e aquí quero aclarar, que é o senso no que moitos falamos da política. Porque a política é simplemente pertenecer a unha comunidade. Poñerse a disposición desa comunidade. É o sentido grego, non? Pertenecer a polis, pertenecer á comunidade. Ese é o sentido de Castelao que o leva hasta o final da súa vida. Tuvo sempre, ademais, unha empatía total co seu pobo, cas súas xentes, e unha capacidade sin límite de entrega xenerosa. Nunca
presidiu as súas actuacións o interés. E hai cousas que son moi chamativas. Eu vou acudir a algúns dos seus textos porque me parece que a súa palabra é o mellor que podemos escoitar. Se vamos pola política, na política de hoxe, por exemplo, vemos que el foi un político tan leal á República, cando a República non foi leal con Galiza, pero el tiña moi claro que para que Galiza fora recoñecida na súa soberanía era preciso estar presente. E hasta o final estuvo al lado, foi incluso un ministro sin carteira, estuvo en ese goberno no exilio con Giral e sin ningún interés persoal, pensando na necesidade do recoñecimento de Galiza como nación soberana. Son leccións que é moi importante que aprendamos, porque a lealtade, como vemos hoxe, está moi desprestixiada. Para el foi sempre legal, máis alá incluso da súa propia convicción e pensando que era necesario para o recoñecimento de unha Galiza que, como decía el, é necesario que un pobo que é de barro sexa modelado. E vou a ler o seu texto porque a mí isto me parece que é insuperable. Dice así en Sempre en Galiza. Di: a realidade actual dá noxo, pero non podemos fuxir dela por escrúpulos inúteis, pois para moderar un pobo de barro é forzoso luxar as mans. De tal xeito se impón unha política de realidades que os mesmos defectos deben ser cultivados para que se troquen en virtudes. Fundirse co pobo, sentir as súas angurias e infundirlles conciencia da súa personalidade, da súa capacidade, e por eso prosperar. Primeiro ser e despois triunfar. Primeiro ser. Primeiro hai que traballar co pobo, hai que estar co pobo. Esa é unha das súas, penso que, enormes virtudes. Porque aquel que non teña fe absoluta nas virtudes, e aquí ven outro término que a mí me parece tamén que é exemplar, en potencia, porque moitas veces decimos, pero este pobo, joder, que o están matando e están votando o PP. Bueno, pois di Castelao, en potencia, hai que confiar no pobo porque non temos dereito a galvanizalo con promesas electoraleiras e transitorias. Nós temos fe no noso pobo e moi logo o noso pobo terá fe en nós. Creo que é unha lección extraordinaria e por eso hai tamén outra lección que dá para calquera que se sinta membro de unha comunidade e quera actuar dentro dela. E é cando en Alba de Gloria, que é un libro que debía de estar na mesilla de todo o mundo, porque é increíblemente extraordinario, el afirma que é partidario da tradición e non da historia. Eu, cando leín isto, dixen, como da tradición? Si todos pensamos que a tradición é algo reaccionaria moitas veces. Non. El dalle un sentido diferente a ese concepto de tradición, porque para el sempre está no centro o seu pobo. E o seu pobo está representado sempre polas capas populares, polos mariñeiros, polos traballadores, polos traballadores en todos os ámbitos, e por eso di isto. En canto a santa campaña dos inmortais, se perde na revolta dun camiño e detrás dun pinal, pero vemos xurdir do humos da terra nai un infindo de luciñas
que todos xuntos son seres innominados que compoñen o sustrato insobornável da nosa terra, da nosa patria. E esas ánimas sin nome son as que crearon o idioma, a cultura, as artes, os usos e os costumes, é dicir, o feito diferencial de Galiza. E continúa e dice, esas luciñas son o pobo, que nunca nos traicionou, son a enerxía colectiva, nunca perece, é a esperanza celta, que nunca se cansa, e esta multedume de luciñas representa o que fomos, o que somos e o que seremos sempre. Non hai forma máis espléndida e poética de que falaban da poesía. Creo que a poesía non ten que ir simplemente en rima. Isto é pura poesía, é pura realidad utópica e, ademais, humanística, en donde defende a tradición sobre a historia. Non lle importa a historia, non lle interesa o que contan, que moitas veces son patrañas e son mentiras, e todos temos a certeza de todo isto. El é un político no sentido grego de permanente membro de unha comunidade que pretende levala a súa, digamos, liberdade, a súa mellor vida. Castelao, hai un minuto nada máis, ben. Bueno, eu tomando casi como unhas palabras del, pero referidas a Galiza, a terra é nosa, non? Eu refiro a él e digo, Castelao é noso porque de quen vai ser? De quen o silencia, de quen o aldraxa, de quen o manipula. Castelao é noso porque entregou a súa vida a causa de Galiza, porque guía o noso camiño de loita pola dignidade e a soberanía do pobo galego. Castelao é o pobo galego en pé. Moitas gracias. Moitísimas grazas aos tres e disculpade o feito de ter sempre que estar controlando o tempo para non irnos moito do plan da tarde e non repercutir tamén na mesa seguinte. Parece ser que non hai ningunha pregunta, non nos achegaron ningunha pregunta. Non sei entón se podemos coller 2 minutos por se algunha cousa moi importante que vos gustaría dicir e quedou aí pendente. Moi breve, 2 minutos, que nos dan así un pouco como de regalía. Bueno, sí. 2 minutos. Bueno, sí. A ver, No, eu simplemente decir que gracias a Castelao, a súa lealtade a esa república traicioneira para nós, para Galiza, hoxe a Constitución do 78 tuvo que recoñecer en pé de igualdade a Galiza con Euskadi e con Cataluña. Por tanto, debemos a Castelao ser considerados unha nacionalidade, máis alá de que Galiza sempre foi desprezada polos demais. Nada máis. Xa dixo que estou tamén. Justamente o que quería comentar, aproveitando esos 2 minutos, garda relación directa co que ven de comentar Pilar. Eu estaba a lembrar aquelas palabras de Castelao que podemos lernos sempre en Galiza cando fala de que a súa experiencia en París como ministros en carteira fora absolutamente decepcionante e que aquilo, non era máis, estamos en París, Cortes Republicanas en París, non era máis que un niño de conspiradores. Castelao retrata, como sempre, moi gráficamente absolutamente todo, ven a través da súa pintura, ven a través da palabra, e lealdade
Bueno, pois condicionada. Él sabía que de España e da República Española, infelizmente, pouco se podía obter. Non agardaba nada. A experiencia foi decepcionante ao longo do tempo republicano porque unha e outra vez en relación á cuestión central que era o tema da autonomía a contra se manifestou a dereita pero tamén a suposta esquerda que a esquerda non é se lle pon xustamente pexas ao proceso naquela altura autonómico barra autonomista galego ou soberanista galego xe por hoxe. E nesa orde de cousas o único que confirmou Castelao é que digamos, tecido político español non se podía ir moi lonxe. Entón, aí é onde vemos que un Castelao que era netamente, e remato, soberanista no tempo republicano, mais públicamente non se expresaba nesa clave abertamente independentista, no tempo de exilio, unha e outra vez se vai a presentar explícitamente soberanista barra independentista. E ese o Castelao, que aquí efectivamente podemos presentar esa lealtade, dignamente. refírome eu, é dicir, era unha lealtade necesaria para ser recoñecidos en un estatus determinado. Claro. Remato só cunha cuestión. Decía Castelao algo así como Galiza só merecerá respeito cando saiba o que foi, o que deixou de ser e o que sería con vida independente. Mais claro, imposible, non? Ben, pois deixámolo aquí e deixámoslle paso á seguinte mesa, Antón. Moitísimas grazas. Agora, sí. Boa tarde. Imos dar comezo xa á última mesa da xornada. Ao longo da xornada xa se comentou en varias ocasións pois a deturpación e a manipulación que se fixo tanto da figura de Castelao como de toda a súa obra, e por eso entendíamos que era de vital importancia pois rematar a xornada con unha mesa que recollera o pensamento político de Castelao. Como en máis ocasións se comentou ao longo do día, vamos abordar nesta conversa pois ese Castelao auténtico, o Castelao patriota que fixo do servizo a Galiza pois a súa razón de ser e que explica e orienta pois o proxecto político e ideolóxico do BNG. Para isto imos centrarnos en 3-4 eixos fundamentais do pensamento de Castelao na cuestión colonial pois que atravesa todo o seu corpus teórico, a cuestión lingüística, a cal foi pois tamén vital na obra política de Castelao e un exemplo pois moi ilustrativo é que precisamente unha das primeiras iniciativas que leva ás Cortes Españolas unha vez que é eleito pola provincia de Pontevedra foi precisamente pois para co obxectivo de lograr avances no recoñecemento da lingua galega. Ou a cuestión internacionalista e antiimperialista,
porque Castelao, ao igual que a corrente maioritaria do nacionalismo xa desde as Irmandades da Fala, pois era unha persoa profundamente antiimperialista, apostando pola paz como a única vía de resolución dos conflitos, defendendo as loitas de liberación nacional en todas as partes do mundo e pois rexeitando esa orde internacional imposta tamén polas grandes potencias imperialistas. Para iso, pois, temos a 3 persoas, 3 compañeiros que, alén do seu compromiso militante, pois teñen un fondo coñecemento pois na figura de Castelao. Contamos con Francisco Rodríguez, historiador, catedrático de Instituto xubilado, especialista en clásicos da literatura galega, especialmente en Rosalía de Castro, e a él debemos a primeira tese doutoral sobre Rosalía nunha universidade galega. E, bueno, toda a súa obra ensaística está orientada a un análise da realidade desde unha perspectiva precisamente anticolonial. Temos tamén con nós a Pilar García Negro, profesora da Universidade da Coruña e investigadora, ben coñecedora tamén da obra de Rosalía, con publicacións como Arredor de Castelao no século XXI, editado inicialmente pola Nosa Terra e máis recentemente por Laio Bento. Pilar, ademais, formou parte da comisión promotora da ILP promovida por Vía Galega Galiza Cultura polo dereito ao coñecemento da multifacética obra de Castelao, que ven de presentar case 20.000 avais, 20.000 sinaturas no rexistro do Parlamento galego. E, por último, Xoán Carlos Garrido, profesor de filosofía e historiador, que leva anos estudando a obra de Castelao e que a día de hoxe é un das persoas que máis coñecen o pensamento ideolóxico del, que además é autor dunha obra homónima, O pensamento de Castelao, editado pola Nosa Terra. Os 3 son, ademais, autores de 2 obras moi recentes, unha delas que se vos fixo entrega hoxe, Intervención nas Cortes Españolas, desde 1931 a 1933, editada pola Fundación Galiza Sempre, e outra que saiu este verán, Castelao, chame a lento incesante, coordinada pola Federación Galiza Cultura, editada pola editorial Tempo Galiza. Eu non quería roubarvos máis tempo, así que, sen máis, deixo-vos xa con Francisco Rodríguez. Ben, moi boa tarde a todas e todas as persoas que estades aquí. Comezarei por o agradecemento non protocolario, senón un agradecemento sincero polo feito de que a Fundación Galiza Sempre e o Bloque Nacionalista Galego e, en parte, os sectores do MNG máis conscientes, polo menos, esteñan facendo actos de divulgación do pensamento de Castelao, da súa figura, do que significou e significa para o povo galego. Eu vou facer unhas cantas calas, 5, máis ou menos, intentando resumir o pensamento de Castelao a través da cerna a que se referiu Lucía do carácter colonial do noso país. E vou non facer intentando que vexamos o contraste coa situación de hoxe, en que medida o pensamento de Castelao siga a ser válido e en que medida pode ter matices ou aspectos que teñen que ser, cando menos, ou modificados ou, polo menos, en certa maneira, completados. A primeira cuestión importantísima, ao meu modo de ver, e que, ademais, é un dos graves problemas que temos no país, é que Castelao significa algo moi importante, e é a conciencia de que a primeira responsabilidade que temos como individuos, se somos conscientes, é tratar de responsabilizarnos do propio país.
É dicer, que a realidade inmediata que representa a nación galega é realmente o deber da conduta de todos os galegos. Que sexa Galiza o punto de referencia, penso que siga a ser o problema que temos como sociedade. Se realmente nos contásemos con unha sociedade maioritariamente que vise en primeiro lugar Galiza, o propio país, non teríamos o problema que temos. Isto é evidente. Podemos nos preguntar se en relación con a época de Castelao isto mellorou ou apiorou. Podemos respostar cada un como queiramos, pero o que sin dúbida é crucial, básico, é que este sigue a ser a cuestión fundamental. E isto remítenos á idea de nación real e de nación imaginada. Porque a persoa, o grupo social que se decata de que o seu primeiro deber é a propia sociedade, o propio pobo en que está inserido, é porque ten claro que pertence a un pobo específico e diferente. Esta cuestión, por lo tanto, fai que o concepto de nación non seña un concepto imaginativo, sino que efectivamente hai causas materiais que provocan na conciencia a idea de que un pertence a unha determinada realidade que ten que contar con dereitos políticos e que se expresa a través precisamente desa vontade política. Castelao pertencía a un partido que chamaron Partido Galeguista, sen dúbida por medo a chamarse de outra maneira, e ademais repíteno continuamente que era un partido nacionalista. E que o di, ademais, incluso no libro, digamos, bíblico, que o sempre en Galiza. Foi unha cuestión de empregar un eufemismo para que non se entendese que era un partido separatista e, en segundo termo, por unha idea vaga de que se pudese confundir con os movimentos fascistas que non se chamaban nacionalistas, sino nacionais, nacional-socialista, nacional-católico, e así, efectivamente. Esta confusión que hai hoxe é unha confusión deliberada, precisamente inventada nas academias oficiais, nas universidades oficiais, como un artefacto ideolóxico para o combate político. E seguimos coa matraca do nacionalismo, porque o nacionalismo, como defensa da soberanía propia das nacións, sigue sendo o grande problema. E o estamos vendo de forma aguda neste momento histórico. Por lo tanto, esta sería a primeira cuestión da vixencia e a actualidade do pensamento de Castelao e como nos interroga respecto de se nós temos esa conciencia como prioritaria, porque eu creo que en Galiza hai sempre o problema, e non por dereitismo, sino por unha especie de esquerdismo banal, eu diría, ou cando menos cosmopolita, que di, no, ora todo o mundo é global, por lo tanto, como todo global, isto igual a México, a Nova York, a Miami ou a China. Bueno, pois se pode creerlo, que enseña parvo, pero que teña un sentido de realidade aguda, de catalase, que inda que todos andeamos con Huawei ou con non sei que, as diferenzas políticas, sociais e económicas e o papel de cada nación é radicalmente distinto. E esa diferenza, esa desigualdade, agudízase. A segunda cuestión é, polo tanto, por que Castelao insiste, a pesar de que non teoriza moito sobre esta cuestión, na idea de que Galiza é unha colonia e é tratada como colonia, pero que esta condición de carácter colonial ven xa desde o século XV. A funcionalidade é distinta dentro dese concepto colonial e é tan distinta que chegamos hoxe a isto, que nos chamamos así, colonia, e expolio colonial con grande escándalo daqueles que controlan os medios de comunicación en Galiza. Eso está en Castelao. Está en Castelao e está en todos os teóricos do nacionalismo galego. En Vilar Ponte tamén está esa idea. E máis, incluso nos clásicos, o que describen moitas veces esa mentalidade. E o propio Castelao, no álbum Nos, é un retrato dunha sociedade colonizada desde dentro dela mesma, nas clases intermediarias e nas clases populares. Ben, esta cuestión do carácter colonial explica precisamente as diferencias radicais
con Cataluña e Euskadi. Non solamente o momento histórico en que foi dominada cada nación e onde foi integrada cada nación no que se chaman España, que, por certo, a nosa foi a primeira que sufriu ese decalaxe ou ese dominio, como ele explica moi ben. Senón que a función que cumprimos despois dentro do Estado. O espolio é un espolio fiscal, por exemplo, no século XV, XVI, XVII, un espolio das riquezas nese século, sobre todo, riquezas que tiñan que ver con a cuestión alimentaria ou coa cuestión de fornecer materias de madeira, por exemplo, para a Armada Española, ou a cantidade de xente que iba destinada a ocupar os postos peores e as tropas do Imperio Español e a masa terrível de migrantes. Hoxe sabemos que a funcionalidade colonial, a estamos vendo, é económica, de espolio das nosas riquezas materiais, financiera, incluso dos nosos recursos a través da banca e mesmo fiscal, estando tan disminuídos desde o punto de vista demográfico e desde o punto de vista da riqueza relativa en relación con outras partes do Estado español. Ben, polo tanto, cambia o carácter, pero non cambian as formas, pero non a función. Isto está relacionado con a outra idea, a terceira idea, que é a unidade de España. E a unidade de España para Castelao é claramente unha unidade opresiva. Por eso, el, na alternativa a esta unidade opresiva, formulou a idea de España, esa España con H, que significaría reconstruir unha idea da España peninsular, da España, digamos, neutra, xeográfica, con a posibilidade de facer unha comunidade entre iguais, que sería o contraste España sin H, España con H. E a unidade de España, el digo claramente, está arquitecturada, arquitrabada, a través de tres esteas fundamentais, o capitalismo, o semifeudalismo, emprega os dous termos, o clericalismo e o militarismo. Podemos facer exactamente igual que co punto anterior, é dicir, efectivamente, o capitalismo, o clericalismo, que sería a ideoloxía máis reaccionaria, e o militarismo, que ten unha serie de brazos armados. Por exemplo, o papel que cumpre hoxe, que cumpriu sempre, pero hoxe de maneira moi relevante, un instituto militar como a Guardia Civil, é evidente. Ao aparato do Estado que está fundamentado na administración de xustiza, é evidente. E despois, claro, a función económica que cumplimos cada un dentro dese arquitrabe do capitalismo. Por lo tanto, a España existente, realmente existente, é inmodificável. E desde o punto de vista histórico, e aquí é onde ven os matices que se lle poda facer a un libro de pensamento como sempre en Galiza, é que Castelao, razoablemente e explicablemente, esvara continuamente a hora de retratar esa idea do Estado entre Castela, non solamente como artífice, sino como dominante, o Estado como dominante e Madrid como símbolo. Claro, hoxe está claro que temos que separar a primeira cousa, eso é disfuncional. Hoxe o problema nós non o temos con o imperialismo castelán, isto é evidente, non? No século XV, XVI, XVII, sí, o tiña, no XVIII tamén, pero claro, no XVIII empeza a facer unha mutación con o capitalismo, co avance do capitalismo, e entón xa é o Estado español. Ahora, simbólicamente, se Castelao sabía o problema ese de que tiñamos os tetos xugándonos en Madrid, o se xa é escandaloso. Por qué? Porque Madrid, ademais, é como unha especie de metrópoli, con todas esta lei do Estado español, pero unha metrópoli que xuga o sangue do resto que cumpre unha función efectivamente colonial. E claro, a afectación á lingua, a que imagino que despois se referirá Pilar, pois
as secuelas temos á vista, non? E non é igual a normalidade do catalán que a normalidade do galego. Nin é igual a súa situación social, nin é igual, incluso con cousas positivas históricamente pola nosa parte, a forma que tuvemos de enfrentar o conflito lingüístico, pero claro, con unha realidade económica onde as clases intermediarias non teñen o comportamento que teñen certos sectores desas clases, sobre todo en Cataluña. E depois hai outro punto que si é clave aclaralo, que é a cuestión da identificación emocional, eu diría que absoluta de Castelao con o mundo dos labregos, que está correcto. Naquele momento histórico, esa era a clase traballadora por excelencia. Era cuantitativamente a mayoritaria. Por lo tanto, Castelao trema de emoción e na súa obra artística está montada grande parte sobre a reacción desa masa popular, con as colaterais dos mariñeiros, dos artesáns, mesmo dos obreiros. Pero claro, que nos pasou a nós? Que en 50 anos a modificación desa realidade é tan terrível que entón temos que facer o axuste. E o axuste non é difícil, nin é doloroso para a conceptualización do pensamento de Castelao. Por que? Porque Castelao, a identificación con esa clase social é emocional tamén, non solamente racional, porque é o que representa a Galiza, digamos, calada, resignada, pero que é capaz tamén de revoltarse e que necesita unha dirección política para levar a algún sitio. Pero é que é o mundo do traballo, eso tamén o deixa el moi claro. Ten a grandeza do mundo traballador. Bueno, pois, señores, o desplazamento do centro é clara, é fácil, non? As clases traballadoras no seu conxunto tenen que ser o suxeito histórico-político do nacionalismo. É dicir, e en eso o nacionalismo actual non fixo na máis que un esvaramento lóxico que abrangue a todos os sectores populares e o nacionalismo popular actual, ademais, comenzou nunha etapa histórica onde o mundo dos labregos ainda era, en fin, importante, non? A súa destrucción absoluta, que levou consecuencias graves tamén para o uso lingüístico, e cando menos para a existencia cuantitativa desa lingua, pois realizouse prácticamente de forma grave en toda a etapa da democracia e na integración, ainda que era un proceso anterior. Bueno, e por último, está entón a concepción antiimperialista, que é outra das características fundamentais do nacionalismo galego hoxe, frente ao máis dubitativo do vasco ou de catalán. Viche xa o problema que houve con Palestina, pero xa non digamos con cousas que son menos caritativas, non? Aí o abismo é grande. Por qué? Porque os outros nacionalismos míranse como europeos, e teñen unha grande, europeos eurocéntricos, quero dizer, teñen unha grande admiración e unha grande esperanza na Unión Europea. Cousa que nós non, pero non por un capricho ideologista, senón polo papel que ocupamos dentro desa conglomerado e depois pola tradición histórica do nacionalismo galego, que en eso sempre foi tamén moito máis universalista, sendo europeísta, desde o punto de vista da ilustración e do racionalismo, tiña un sentido moi agudo da igualdade de todos os povos da terra. E aí tamén se podía facer un estudo da evolución interna do pensamento de Castelao hasta chegar a un antirracismo radical, pleno, que conleva a igualdade de todas as patrias do mundo, non? Criterio que, claro está, é moi importante. E, ademais, ese antiimperialismo tradúcese nos termos da Península Ibérica na formulación, efectivamente, como se dixo antes, dun federalismo xenuíno. Que quere decir isto? Un federalismo que garante a unidade, xa que se di que somos globais, non? Ou que o mundo cada vez é máis unha unidade tamén nos destinos que podamos ter desde o punto de vista da continuidade da especie humana,
E dentro desa unidade a originalidade ou a distinción, a variedade e o dereito a existir. E entón, ese é o federalismo genuíno, a plurinacionalidade do Estado. E que eso ten que ser o rango político en que se sustente esa unidade. Se eso despois o traslada, efectivamente, ao caso de Europa, non da Unión Europea, de Europa, que para Castelao non tiña algunha dúbida de que Rusia era Europa. Non tiña ningunha dúbida. E cando pola mañán se falou da súa visita, a visita á Unión Soviética, efectivamente, era diplomática, pero a admiración de Castelao por Rusia non é só diplomática, era real naquel momento, real no sentido de que expresa incluso no sempre en Galiza, e xa non estábamos na etapa, digamos, de ser diplomático. E quero advertir unha cuestión e acabo. Se di que Castelao era moi amável, moi simpático, e eu estou de acordo que o era, pero era un home. Gustaríame ter a palabra acertada. Tremendamente radical en non sancionar inmoralidades. E quen facía inmoralidades era terriblemente duro con él. É dicir, que comprendía as debilidades humanas, sí, e hai cartas sobre Suárez Picallo que o demostran, pero se alguén facía traicións, chamáballe traición. Isto é así. E nos debates parlamentares que se acaban de publicar, vese que era un señor con agallas, e incluso con un sarcasmo terrible, se é que o atacaban de forma que a él, o atacante, non lle merecía consideración alguna. E iso vese, están nas atas do Congreso. Eu nunca me atrevín a tanto. O sea que... E nada máis e moitas grazas. Antes de que continúe Pilar, lembrovos que tendes aí uns tarxetóns que se vos repartiron nesa carpeta pola mañá, así que algunha cuestión que teñades, pasade aí aos compañeiros que non las farán chegar aquí. Adiante, Pilar. En primeiro lugar, parabéns ao Bloque Nacionalista Galego e máis a Fundación Galiza Sempre pola organización deste simposio. O meu saúdo máis agarimoso a todas e a todos os colegas que xa interviñeron pola mañá e na primeira sesión da tarde. E, naturalmente, a miña alegría, porque me parece un auténtico conforto e amparo estarmos tanto público como que aquí existe alrededor da personalidade inmensa de Castelao. Así que todos os parabéns. A única pexa que teño que indicar é que eu son pola vella e este formato televisivo sen mesa onde apoiar libros, papéis, bolígrafos, lápis e todo tipo de materiais con que acompaño a miña intervención non pode ser. Por exemplo, pero si direi que son extremamente cómodas, estas butacas. Iso que fique claro. E digo isto porque eu sempre gosto de acompañarme, porque me parece que ten utilidade e é un elemento de contraste positivo, de volumes como este que estou amosando, así a maneira do século XX ou do século XIX, hoxe teria que estar aquí, naturalmente, pero, en fin, quero telo así na mão, de unha obra que podemos considerar cousas de Castelao, que podemos considerar a súa fórmula maxistral. Estabeleceunos xa, ou demostrouno no seu día Carballo Calero, e efectivamente a obra narrativa anterior e posterior a cousas pódense considerar antecedentes e consecuentes desta fórmula. Unha fórmula absolutamente innovadora,
reveladora de un 50-50, de unha metade de composición en grabado, artes plásticas, por tanto, e de un relato que Vicente Risco chegou a escrever nas páxinas de Nós, que constitúe, que inaugura realmente un xénero ou subxénero literario. Pois ben, moito me temo que non vou, comentaba agora o compañeiro Xoán Carlos Garrido, que non vou cumprimentar polo que preparei con toda, monográficamente ou con toda exactitude, o tema da lingua e o tratamento, o uso directo público da lingua e o tratamento sociolingüístico que fai Castelao da principal institución galega, porque ou non entendín ben o que se me pediu ou en fin, de maneira que me vou referir, naturalmente, como non, claro, é un elemento absolutamente central, tan é así que hai 25 anos, pois titulei un estudo directamente á obra de Castelao, Consagración da monolingüe, consagración da exactamente, consagración da normalidade monolingüe, con ese texto del pretestamentar que todas e todos coñecemos. Debuxei sempre en galego, escrevín sempre en galego, e se tirades o que hai de galego e de humano na miña obra, non ficaría nada dela. 2 de xullo de 1944, presentación ante máis de 1500 asistentes do volume Sempre en Galiza, xa no desterro, no exilio en Buenos Aires, naturalmente. De maneira que, claro, que me referirei despois, aínda que sexa moi esquematicamente ou a través de uns cantos flases, pois a esa preocupación, diríamos, obsesiva por Castelao, até a fin dos seus días. Agora, eu o primeiro que querería sinalar é que Castelao non foi unha flor ventureira no que denominamos segundo renacemento da cultura galega e do nacionalismo galego. Debemos lembrar unha década extraordinariamente relevante, a década de 80-90 do século XIX, porque efectivamente Antón Vilar Ponte nace en 1881, en 1884 Vicente Risco e Antón Lousada Dieguez, en 1886 Castelao, en 1888 don Ramón Otero Pedrallo, en 1890 Ramón Vilar Ponte. E entón, a parte desta afortunada coincidencia, non casual, claro, cronolóxica, hai un elemento fundamental que debemos subliñar, que é o seguinte: eles contrarían abertamente a función para a que foron educados. De maneira que, así como no século XIX, tamén no século XX, os artífices deste renacemento da creación do nacionalismo moderno e do renacemento cultural galego proceden directamente da clase social preparada para perpetuar a sumisión, a dependencia, o cacicato, a relación servil a respeito da monarquía española e mesmo de outro no tempo da República, que non esquivou tampouco a existencia do caciquismo, senón que se valeu del. Ben, entón, Castelao pertence, por tanto, a esta xeración, el mesmo así o recoñece claramente, mais é unha figura absolutamente invulgar, absolutamente fora de cacho, non homologável estritamente con outros, pola súa fecundidade, pola súa riqueza, polo valor da súa obra artística, por ser un escritor de pleno dereito, un escritor profesional, non porque vivese da súa literatura, senón polo seu labor de extraordinario ourive da prosa narrativa, teatral, ideolóxica, ensaística, xornalística con que traballou.
e por poder usar todos eses seus talentos, como el mesmo afirmou na fin da vida, ao servizo dunha vocación, a vocación de representar dignamente e de significar a súa nación, a Galiza. Vou omitir xa moitos aspectos, coido que centrais, que xa foron expostos na mesa anterior e agora por Francisco Rodríguez, e entón xa vou apelar a outro tipo de informacións que me interesa salientar. Podemos falar de un subtexto de Castelao. Sabedes que se emprega para aínda rotineiramente e case que permitideme, case diría estúpidamente, mas en fin, non sei se é demasiado forte o adverbio, a respecto da literatura do século XIX e tamén da do XX, ou a etiqueta ruralismo, ou mesmo bucolismo, ou aínda idealización ou idilización dos labregos galegos, do campesinado galego. Ben, na realidade documental non hai absolutamente nada disto. Subtexto da obra de Castelao. Pois ben, claro, o 80% como mínimo da poboación ocupada galega está vinculada ao campo, no tempo en que el xa como adulto escreve, pinta e debuxa, está vinculada ao campo e ao mar. Varía segundo as localidades, naturalmente, o interior, a costa, pero esa é a realidade laboral. Por certo, con estatísticas que van á alza e non a menos. Investigadoras como María do Carme García Negro teñen demostrado até mesmo na época actual a falsía estatística que exclúe mulleres como labregas ou como mariñeiras ou redeiras de un traballo realmente productivo para alén do traballo familiar e doméstico. Por tanto, esa realidade socioeconómica e sociolóxica e lingüística e cultural está abertamente detrás. E nisto, Rosalía de Castro e Castelao son claramente populistas, porque eles non son labregos, non son mariñeiros, fúndense co seu pobo. Se o adxetivo populista non estivese hoxe tan manido, tan degenerado, tan terxiversado, que nos levaría efectivamente tempo, apelo a un significado primixenio, que nos levaría moito tempo puntualizar e non existe. Ben, en segundo lugar, unha realidade que no século XX se arrastra xa desde o XIX, que é sangrante, que é, naturalmente, xa o sabemos, toda a sangría da emigración. Permitídeme dúas cifras, poderíamos apelar a outros anos, simplemente. 1928, escollo, é do século da década dos 20, en 1928, un total de 26.013 migrantes, cifras oficiais, as cifras reais sabemos que foron máis elevadas. 10.896 mulleres por 15.117 homes. En 1929, continuamos aumentando sempre, 28.129. 11.760 mulleres, sempre en aumento tamén, por 16.369 homes. Pero se pasamos a década seguinte, xa imos encontrar cifras superiores aos 35.000, 36.000, 37.000 e con magnitudes equivalentes xa de homes e de mulleres. Ben, en terceiro lugar, falaríamos de un contexto, ou en terceiro lugar, de cifras enormes, que non as citei aínda, neste tempo, 1920, 1930, de analfabetismo. En concreto, en 1920, son analfabetas con predominio feminino o 63% da poboación feminina de mulleres e o 49,49% masculina.
En 1930 melloraron bastante as cifras, pero continúan sendo unha masa considerável de analfabetos. Digo isto porque hai unha popularidade, un éxito enorme do deseño de Castelao das cousas da vida que moita xente analfabeta capta porque pola forza do deseño e porque pode ter ao lado alguén, si, alfabeto, ou alfabeta que lea o pé do debuxo. De aí a frase repetida que coñecemos de como dicía Castelao, como diría Castelao, cousas da vida. Ben, o contexto a que me quero referir. A vida de Castelao, 1886-1950, realmente ocupa toda unha secuencia histórica de acontecementos absolutamente decisivos. El nace na Restauración monárquica e vai coñecer a degeneración, o turnismo, o cacicato deste regime. Vai, naturalmente, coñecer e padecer a primeira ditadura do século XX, a Primo Riverista, vai, con todos eses colegas compañeiros que antes citei, asistir a revolución da Primeira Guerra Mundial, a mudanza xeopolítica do continente europeo, desde aquí, desde Galiza, Polonia, Hungría, Irlanda están na prensa os novos estados que se constitúen a partir do desenlace da Primeira Guerra Mundial. Naturalmente, a Revolución Rusa de 1917 e a Constitución xa de 1921, a Constitución da Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas, o auxe do fascismo e do nazismo, Italia, Alemanha, mais non só, tamén Franza, tamén o Reino Unido, e coa lóxica consecuencia do racismo rampante tamén nos Estados Unidos de Norteamérica, por suposto, como xa foi comentado, a Segunda República, a Guerra Española e o seu desenlace, a Segunda Ditadura Española do século XX, a traizón das potencias aliadas, ímolo ver agora, o inicio xa da Guerra Fría, e aquí, como en palabras de Valentín Paz Andrade, as feridas que máis doen. Isto é, pois xa a escisión ou a bifurcación clara entre o nacionalismo extraterritorial do ponto de vista xeográfico, é dicir, Castelao, Buenos Aires, Argentina, e as tentativas e a práctica liquidacionista aquí no interior con unha figura fundamental que é Ramón Piñeiro. Pois ben, todo isto pontúa a vida e a obra de Castelao. E entón a miña tese fundamental é que o seu pensamento e toda a súa construción moral tamén non só a podemos e debemos localizar e rastrexar na obra culmen, sempre en Galiza, na obra xornalística, na oratoria, en todas as súas palestras e conferencias polo mundo mundial, en álbumes senlleiros como Nós, 1918, 1931, na súa edición, os álbumes de guerra, 1937, 1938, senón que a debemos localizar tamén e analizar en toda a súa obra plástica, en toda a súa obra literaria. E para iso, pois, xa vou na recta final, pois vou, se me permitides, ilustralo entre dúcias e dúcias que poderemos escoller, pois con 3 debuxos ou viñetas de Castelao. Aquí tedes a primeira. Como vedes, unha familia monoparental, a galega, unha muller nova de maus moito ancheadas, a nai do pequeno,
o pequeno dorme porque ven de traballar, non citei antes o traballo infantil, que na legislación española aparece prohibido por primeira vez na Primeira República de 1873, pero que desde logo non foi unha legislación que se cumprise en absoluto, aquí na Galiza polo menos. De maneira que o pequeno dorme xa no colo da nai e unha muller bella, encorvada xa, ambas delatoras pola súa vestimenta son populares, naturalmente, pertencerán son labregas ou mariñeiras. A muller pois, será a súa nai, a súa madriña, a súa sogra, en fin. E o pé fundamental, aunque o meu home vai fora, fala a muller nova, non terei voto, pero seguirei pagando todos os trabucos, é dizer, todos os impostos. Castelao está aquí cunha dilixencia extraordinaria. Isto publícase no Diario Galicia o 24 de maio de 1924. Está respondendo cunha dilixencia extraordinaria á publicación do Estatuto Municipal da ditadura de Primo de Rivera que autoriza o voto ás mulleres solteiras maiores de 23 anos, pero non as casadas, e entón é a denuncia directa que Castelao, con toda a diligencia, está realizando. Reavivando o pensamento da revolucionaria Olympe de Gouges, 1791, a autora da Declaración Universal dos Dereitos da Muller e da Cidadá, cando ela dixo si temos dereito a subir ao cadafalso, ao patíbulo, e ela efectivamente foi convenientemente decapitada, pois tamén temos dereito a subir aos escanos da Asamblea Nacional. Aquí esta muller é menor de idade legal, non pode votar, mas é maior de idade fiscal. Ten que seguir pagando a pesar de o home na emigración e ela facerse cargo de toda a responsabilidade laboral, familiar e demais. Nun segundo... Obrigada. Nunha segunda ilustración, reparemos en como un tema da literatura universal, da arte universal, a figura do avaro, está tan ben deseñada e tan acoplada ou tan adaptada a unha realidade galega e a unha institución central do ponto de vista social e económico como é o matrimonio. Aí temos en primeirísimo plano todo o capital acumulado, as moedas que o avaro conta e reconta unha outra vez, no centro a súa figura, é avaro até con el mesmo, a pucha, a barba mal cuidada, a manta enriba das costas, case pedindo permiso para entrar sen ousar facelo, a muller, o pé di o home que casou con Ramona para aforrar unha criada. Efectivamente, o Produto Interior Bruto descende coa solución matrimonial e un traballo invisível e que o matrimonio permite, naturalmente, que co aforro correspondente. O mesmo diríamos a respeito de temas tan epocais e tan duros como o racismo, que xa foi mencionado tamén. E en 1926, Castelao, pasamos agora ao seguinte, aquí temos o noso querido amigo Panchito, verdade? Panchito é traído de Cuba polo seu amo, que retorna, e críase, edúcase, socialízase na aldea, fala galego, puntea muiñeiras que dá xenio, velo, pero morre o seu amo e chegado o momento Panchito ten que emigrar e emigra a súa terra de nacenza, de procedencia. E aí temos esas palabras absolutamente estremecentes. Un determinista, un racista, diría Panchito, ben, xa acada a felicidade ou o benestar porque retorna a onde naceu, retorna ao seu hábitat. Non é así en absoluto. Nunha rúa da Habana, o negro Panchito tropezou cun home da súa aldea e confesoulles aloucando:
Ai, eu non me afago nesta terra de tanto sol. Eu non me afago con esta xente, eu morro. Panchito retornou á aldea. Chegou probe e endeble, pero trouxo moita fartura no corazón. Tamén trouxo un sombreiro de palla e máis un traxe branco. Ao igual que todos os emigrantes que querían aparentar, ao menos, dentro da pobreza do retorno, pois un signo de distinción. Ben, en plena década. E, finalmente, xa nunha década fixemos anos 20, anos 30, o debuxo de 50 homes por 10 reais, o dibuxo do Avaro con todos os demais, e agora xa nos instalamos na década de 40 e teño moito interese en reavivar a importancia deste debuxo que coido que é moito menos coñecido. Ou pareceme, en fin, non sei, vos opinaredes. É de Castelao, como vedes, toda a negrura do home preso, maltratado, torturado, encarcerados en remisión. É da Mau de Castelao, claro, e tivo unha difusión de centos de miles de exemplares como postal dirixida a naipela, diríamos, a constituída naquele momento Organización de Nacións Unidas, é dicir, a ONU. Estamos no ano 1946. Xa se evaporara toda a esperanza en que os aliados, as potencias aliadas gañadoras da Segunda Guerra Mundial, contribuísen ao derrocamento da ditadura franquista e restabelecesen ou axudasen a restabelecer a legalidade abatida pola guerra española e, por tanto, a legalidade da República. E entón aí temos un elocuentísimo debuxo de Castelao absolutamente xa que pon o dedo na frida desa traizón das chamadas democracias occidentais. Os povos de España están agardando pola xustiza que as democracias prometeron. Reparguen como aquí se cumpre, non sei se o chegan a ver, en fin, o daxo de traductore, traditore, porque vayamos a traducción ao español. El pueblo español en espera de la justicia de las democracias. Non, señores, os povos de España non é o pueblo español. Para a Constitución española actual tamén, Si, os pueblos de España aparecen no preámbulo da Constitución vixente actual, pero o dono e o depositario da soberanía é o único, el pueblo español. E, en cambio, a traducción ao inglés de Spanish Peoples sí que respeita ese plural do original de Castelao. Sí, acaba nada máis. Un telegrama, Castelao practicou toda a súa vida o que eu gosto de denominar o triplo V, enfrentado ao triplo R. O triplo R sería, a respecto da Galiza, reprimir, regular e reducir. O triplo V é o dereito de voz, de voto e de veto. Nesas estamos ainda hoxe. Vamos. A ver se dou cumplido a encarga. Bueno, o que me pideu Lucía, que tratara o tema do antiimperialismo en Castelao. Hai que dicir que o antiimperialismo non é secundario no pensamento de Castelao. De feito, está no cerne da súa concepción do mundo. Desde moi cedo ten unha valoración positiva respecto da diversidade humana que nas páxinas do Sempre en Galicia queda consagrada a nivel teórico, pero que en toda a súa obra literaria e artística está permanentemente reflectida. Unha consideración positiva que non era compartida polos elementos máis avanzados, progresistas e revolucionarios
do seu momento, sino todo o contrario. Estes grupos consideraban unha maldición esa diversidade que había que rectificar, non? Os reaccionarios non, aceptaban esa diversidade, esa pluralidade, sempre que fora organizada xerárquicamente e en riba da cal estuveran eles, claro. Pero sobre os primeiros, xa sabemos como desde as primeiras obras literarias e artísticas lle daba resposta, como é nos cosmopolitas habitantes do cementerio civil das memorias dun esquelete Castelao, e contra os segundos podemos opoñer todos os deseños onde os seus protagonistas son precisamente esses grupos sociais máis vulnerables que, lonxe de merecer o descarte ou o desprezo, na obra de Castelao teñen toda a dignidade e todo o aprezo ás mulleres, ás clases populares, ás persoas discapacitadas, persoas racializadas, parte dunha concepción da condición humana desde a cal se desmonta calquera xustificación do asoboñamento dun grupo social sobre outro, dunha nación sobre as demais. Pero esta é unha cuestión central para él, non accesoria. Antiimperialistas hai moitos, pero son ocasionais. Non o teñen como un elemento consustancial ou sustancial. Pero él non era así. Para él era un elemento prioritario. Noutras ideoloxías sempre se preocupan de ser antiimperialistas cando se refiren ao imperialismo dos demais. Daquela había organizacións moi antiimperialistas, efectivamente, pero xa non me refiro á República a respecto do seu imperialismo en canto ao continuismo da política colonial que segueu facendo en África, sino a propia organización da República, non? Que, como saberedes, inicialmente foi promovida por organizacións políticas que tiñan no seu programa a estrutura federal. Pero cando entrouse a negociar a Constitución da República, había que ceder nalgúns puntos para chegar a acordo noutros, e concretamente o tema desa estrutura que podemos decir imperialista do Estado, non? Donde hai un centro, hai un pobo que xerárquicamente ten uns privilexios a respecto dos demais a nivel lingüístico, a nivel cultural e a nivel do control do poder político e económico, decidiron ceder nesa cuestión. É certo que nese proceso constituinte xa se tiñan desfeito dos cataláns, porque, como sabedes, Cataluña proclamou a República simultaneamente á proclamación da República Española, con mesmo dereito e legitimidade que a que se proclamou en Madrid. E, por tanto, houve que ir negociar con eles e xa de antemán conseguiron a Generalidade xa sin referéndum do plebiscitado, como todo eso que se lle pideu a Galiza, é o decreto de bilingüismo, non? Entonces, cando se redactou a Constitución, xa non tiveron que... O sea, xa non tiveron que loitar con eles, que era o que querían, de alguna maneira, coincidiron neso, desfacerse dos cataláns, algo que Castelao xa lles advertira a eles que eso era un erro, como se comprobou despois no 34, cando lle suspenderon a Generalidade, o de desentenderse da estrutura do Estado. Os cataláns, con que lle arreglaran o seu, lle deixaron que fixeran do Estado o que quixeran. Os vascos quedaron fora de xogo, como se sabe, pola cuestión religiosa e ao marxen un pouco do proceso constituinte. Despois se recolocaron, se resituaron de maneira intelixente. Entonces, caeulle casi todo o peso dese debate aos galegos. Concretamente, quen levou a emenda sobre a estrutura do Estado foi Otero Pedrallo, non? Pero, efectivamente, estábamos solos contra o mundo. En esa circunstancia se consolidou unha estrutura que, efectivamente, para Castelao foi un dos elementos que generou
as causas que provocaron a propia guerra civil e fomentaron o fascismo, que era o non recoñecemento desa pluralidade nacional que existía no Estado. Ben, pero el non só vía nese non reconocemento no Estado, as bases do conflito civil da propia guerra, sino incluso a nivel europeo. El analiza como, por exemplo, esa incapacidade dos Estados europeos para recoñecer a súa pluralidade nacional os conduce a esa deriva tráxica que desemboca nas dúas guerras mundiales. Se ponía o caso de Alsacia e Lorena. El identificábase con todos os povos de Europa que efectivamente estaban a ser exterminada a súa cultura, a súa lingua, xa non digamos a súa soberanía, non? Como é o caso de a Bretaña, a Provenza e moitos outros. Pero, bueno, el tiña outro modelo de Europa, como se dixo aquí, non? Hai un artigo do ano 48, co título Perante a Unión Europea, onde sostén a doutrina do Partido Galeguista respecto de que a base desa federación europea debían de ser as nacionalidades, mas tamén recolle unha cita moi clarificadora que di así: o federalismo non se encarna soamente na idea dun goberno superior, porque de formarse ao xeito de moitos estados actuais, centralistas e totalitarios, ese goberno colocaríase nas antípodas do federalismo. Sería, polo contrario, a forma suprema do imperialismo. E, por último, non concibe unha Unión Europea fronte ao resto do mundo, e moito menos para dominar aos demais, senón como unha peza da Federación Mundial a que aspira. Remata, lembremos, sempre en Galicia, coa proclamación Estados Unidos de Europa para constituir a Unión Mundial. Non quedarse solo en a Unión Europea. Por iso, por esa concepción da súa concepción da humanidade, de federación e de irmandade, de convivencia da diversidade humana, foi acusado de inxenuo e de impolítico, non? Coincidente. Mírate. Bueno. É descalificado, e a maneira que teño de descalificar a Castelao casi sempre é por ser artista, non? Con eso o que tratan é de desautorizalo como político, non? Ramón Piñeiro, cando lle preguntaban por el tiña controlado o canle de comunicación, porque era quen tiña esa relación privilexiada cos vascos que tiñan a rede de inteligencia que permitía esas comunicacións, sempre lles contestaba: está pintando negros en Nova York, non? Para descalificar o que é a súa inteligencia política, non? Pero ele en Nova York, en Estados Unidos, que estuvo 2 anos, e antes, e despois, dedicouse precisamente a tecer relacións e estrategias que conduciran a un escenario nacional, estatal e incluso internacional no sentido desa proclama coa que remata o sempre en Galiza, esa proclama internacionalista. Pero non desde posicións inxenuas ou idealistas, senón desde posicións ou desde actuacións que en moitos casos son descoñecidas, pero que son moi pragmáticas e moi realistas. Desde o punto de vista interior, efectivamente, el establece alianzas e relacións con vascos e cataláns prioritariamente porque entende, independentemente do signo ideolóxico que teñen eses vascos e eses cataláns, entende que do que se trataba era de provocar unha saída do franquismo que superase a estrutura centralista do Estado, non? Pero tamén establece unhas relacións a respecto dos partidos estatais logo do desencano con a Izquierda Republicana, co cales asinaran un acordo no que a Izquierda Republicana recoñecía o dereito de autodeterminación de Galiza e
non só se desentendeu do acordo, senón que despois renegou dese acordo e fixo campaña contra o dereito de autodeterminación de Galiza. Entonces, con quen lle quedaba esa relación a nivel estatal? Desde logo que non co PSOE de Prieto, que consideraba que fixo todo o que pudo para evitar calquera avance na tramitación do Estatuto de Galiza. Era co PC, co Partido Comunista, e tamén porque había unha confluencia, como se dixo a mañán, co ideario leninista respecto do que representaba un dos puntos programáticos básicos de toda a organización comunista, que é o dereito de autodeterminación. Bueno, eso fixo que o acusaran de ser un títere, un axente soviético, por decirlo así, un títere da URSS. Pero, bueno, se analizamos a súa posición neste momento, non só podemos analizar a respecto dos dous bloques. A respecto da URSS, o que ele chamaba, non a URSS, senón os orfos da Terceira Internacional, que ele chamaba ele, consideraba que, lonxe de ter unha posición propia, estes comunistas españois estaban a expensas dos bandazos que daba Moscova en función dos seus propios intereses. Di nunha carta do ano 44, no que se debate como enfrontar as alianzas logo da Segunda Guerra Mundial para derrocar o franquismo. Eu son cada día máis galeguista, máis conscientemente galeguista. Eu non nego que teñamos que loitar duro aí en todas partes contra a invasión do xeral, como se producirá logo dun entusiasmo capaz de non respetar fronteiras. O signo do xeral será unha ilusión desbordante, falsa interpretación do sistema soviético e quizás a URSS se vexa obrigada a desautorizar as tolerías que se producen porque a URSS nin é comunista nin venera a Marx. Stalin é un home xenial, patriota, realista, e ao desfacer a Terceira Internacional demostrou que os rusos queren integrarse no novo equilibrio que asoma. Mais adiante di, sexa o que sexa, existe un grupo de comunistas galegos dignos de respeto e consideración, pero a disciplina trocaos ás veces no que eles non son íntimamente. Eu quixera que a democracia galega fose verdadeira e que non refugásemos a ninguén por motivos ideolóxicos, pero é preciso que os galegos sexan galegos. Entón, aí penso que se refuta todas esas acusacións que naquel momento, sobre todo na etapa de Estados Unidos, lle facía de que estaba sendo un títere da URSS, vamos. Certo que o triunfo da URSS contra o nazismo xerou esa adhesión aos partidos comunistas de todo o mundo que aproveitaron a moda para engrosar as súas filas, pero na medida en que a URSS se centrou nos propios intereses e se desentendeu do que quedaba fora das súas áreas de influencia pactadas, non só iba a supoñer o abandono á súa sorte daqueles que loitaban contra o fascismo noutros lugares, senón que en algún caso mesmo desaconsellaba que se levara a cabo esas loitas. Cousa que Castelao soubo ver. E a respecto do outro bloque, as chamadas democracias, é certo que na crise do goberno Giral Castelao quedouse só. Foi o máis contundente en defender a legitimidade, a continuidade desas institucións e da legitimidade republicana frente á liquidación que promoveron fundamentalmente o PSOE e a CNT, pero que os outros lle deixaron facer. Iso causou que Castelao efectivamente non recuncara como ministro, Galiza quedara de alguma maneira sin representación, o cal sirveu para que tamén o atacaran como impolítico. E outra vez, o tema que se debía dedicar á arte. Castelao deixou a arte cando, nos anos 30, deixou a súa carreira artística, a actividade artística. Realmente, ninguén contaba con el cando fai os álbumes de guerra, ninguén lle encargou os álbumes de guerra. Castelao xa desaparecera do que era, aínda que dou conferencias sobre a arte, do que era a actividade artística. Ele estaba centrado no que estaba centrado, que era un dirixente político.
tamén deixou a medicina, e non lle din que se dedica a medicina. É neste momento un político nese contexto é no que desenvolve as súas estrategias de cara a conseguir eses objetivos. Efectivamente, bueno, para rematar, Castelao non desprezaba as xestións diante das chancelerías, e, de feito, promoveu e xestionou xunto con Aguirre no ano 44 unha estrategia para tratar de conseguir o apoio de Estados Unidos, Gran Bretaña e Francia. Pero, finalmente, estas tres potencias se desentenderon e deixaron ao Estado español na situación que estaba. Escribe el frente a iso. Efectivamente, sacaron unha nota tripartita dicindo que eles non se meten nos asuntos internos de ningún país. E por eso non van a actuar en Diel. Os escrúpulos de Estados Unidos e Gran Bretaña son dunha hipocresía xesuítica, invocándose con grande presopeo o dereito dos povos a darse o goberno que lles praza, a respeto das nacións. Pero entón, por que suceden as cousas que pasan en Grecia, na India, en Egipto, no Irán, e en tantos lugares máis do mundo? Acaso non é unha intervención descarada e de forza a que se realiza neses países? Bueno, como conclusión, evidentemente, el non se deixou enganar polo que el chamaba a invasión desxeral, que é un término de Aguirre, realmente, que é poñer por diante a identificación con ideoloxías de calquera destas dous bloques ou potencias que os intereses do propio país, non? Pero o facía desde esa perspectiva de considerar que realmente os que facían esta adhesión a esas ideoloxías por riba do propio país eran instrumentos do imperialismo para conseguir que os seus países fosen sometidos. Entón, realmente, é desde unha perspectiva nacionalista, pero nacionalista tamén había vascos e cataláns, pero non con esa visión que eu penso que sí, que é realista, non inxenua, da súa concepción antiimperialista e internacionalista. Bueno, nada máis. Gracias. Imos bastante fora de tempo, así que vou trasladar brevemente unha pregunta que polos contidos eu creo que vai dirixida a ti, Paco. Como aborda Castelao no seu pensamento a práctica política, a relación dos eixos nacionalismo español e esquerda-dereita? Se podes contestar rapidamente. Bueno, eu primeiro direi que non hai nacionalismo español. É para aclararlo. A ver, o que hai é imperialismo español, fascismo español, centralismo español... Corrixo, para non deixar mal a persoa, fui erro meu, desculpa que li mal, eixos, nacionalismo, españolismo. Desculpa, tamén a persoa que trasladou a pregunta. Rectifico e agrádame que esa concepción, ese concepto non se empregue, porque xa sei que é o dominante no mundo universitario e todo, pero xa sabemos de que van todas estas cousas, non? Bueno, falamos antes da estrutura imperial do Estado, iso é a fonte da ideoloxía que emana de España, non é unha ideoloxía nacionalista. É un país que teña un Estado propio, en algúns casos, non hai nada en contra de que se empregue esa palabra, se é unha loita contra a agresión imperialista. É dicir, que se diga, por exemplo, que Maduro é un nacionalista, bueno, pois sí, que se diga que o señor Castro era un nacionalista, sí, ou no caso de dirixentes dos países árabes cando recibiron agresións precisamente por oporrense a inxerencia de Estados Unidos no Medio Oriente, non? Pero a pregunta exactamente como era? Como aborda Castelao no seu pensamento e práctica política a relación dos eixos nacionalismo, españolismo e esquerda-dereita? Ben, a ver, nacionalismo e españolismo está ademais misturada con esquerda-dereita
El sempre abordou desde o punto de vista de que o Partido Galeguista tiña que manter a súa autonomía na definición de estrategia política. E dentro dun contexto democrático, burgués, vamos a chamar, e centralista, como era a República, se o objetivo era conseguir un estatuto de autonomía conforme a legalidade constitucional e eles vían que non tiñan capacidade en 1931 para lograr ese objetivo que eles vinculaban a esa legislatura, o que fixeron foi, en un contexto electoral onde as listas eran abertas, que iso é moi importante para poder justificar unha cousa así, foi ir en candidaturas republicanas, polo turno, pola quenda das minorías. E entón, eso era unha maneira de ter asegurado, máis ou menos, a presenza no Congreso dos Diputados. Pero eso non obrigaba a pertenza a un grupo parlamentario de Esquerra Republicana, por exemplo. Entón, chegaron ao Congreso e eles actuaron por libre, como diputados aparte. O sea, porque isto é moi importante aclaralo para que se saiba o que en o estado actual tivase unha candidatura dun partido, é cerrada. Ahora, os electores de Pontevedra tiñan que marcar o nome. 103.000 votos. 103.000 votos, claro. O máis votado. Vamos a ver, Castelao era moi coñecido como dibuixante, como caricaturista dos medios de comunicación, aparte da súa vinculación ideolóxica e política ao movimento agrarista, que creo que hai que suliñalo tamén, e o seu total repudio da monarquía parlamentaria da Restauración. Moitas veces dá a idea, nos anos 30, de que un tipo contrario á política, e non é que seña iso, contraria á política que se facía no réxime da Restauración. Bueno, entón, é alianza con o sector de esquerda, desde o punto de vista electoral, mantendo autonomía e definindo a súa propia estrategia. E a segunda vez xa foron cun obxectivo declarado, que foi conseguir que, por fin, se pasase a referendo o Estatuto de Autonomía. E o pacto co Frente Popular foi ese. Entón, iso obligou aos partidos de esquerda a, por lo menos formalmente, apoiar ese obxectivo. Co cal, iso é unha actuación táctica dentro da visión estratégica, mantendo a total independencia organizativa de criterio e incluso da campaña electoral, onde cada quen votou a lingua pacer como quixo. E por eso os da esquerda normalmente votaron pouco a lingua pacer. O sea, foron consentidores e promotores formais, pero o protagonismo acabou sendo todo o Partido Galeguista. Entón, este é o problema. E é importante que o teñamos claro porque sabedes como se xogou neste país xogaron neste país moitas cousas nestes últimos anos que estuveron coa intencionalidade de destruir o nacionalismo. Por qué? Porque ese era un acordo orgánico que fai que a política dependa das centrais deses partidos que actúan en Galiza. E contribuir a iso, eu penso que é facerle un flaco a favor a un país que desgraciadamente, ten máis vinculación ideolóxica con un esquerdismo a estrato xeral que con unha conciencia nacional. Ahora, tamén é verdade, como decía Pilar, que sempre hai na sociedade, vamos a ver, a sociedade galega está viva porque os conflitos a manteñen viva. E aí sabes reasir. Tamén a limitación que ten o nacionalismo, que eso ampara, o promove, pero ao salto cualitativo a unha conciencia nacional máis clarificada, costa, costa. É dicir, a votante do BNG hai unha parte importante que é máis por unha concepción de esquerda, que o PSOE non cumpre ou que a esquerda do PSOE defrauda, que por un voto conscientemente nacionalista, que polo menos hai unha fluctuación aí que traduce un pouco o esquema da sociedade galega. Eu penso que en Galiza é onde máis progres hai do mundo.
de verdade, non o digo como, non, máis xente que ten unha conciencia universalista. Ora, afortunadamente, o españolismo tamén ten un problema, e é a falta de convicción activa, colectiva, social, a favor desa concepción. E ese xogo tan complicado é o que nos está salvando nós, porque vamos actuando e vamos tendo as conxunturas que nos favorecen, e sobre todo, para o propio país, porque o propio povo, ao margen da súa consciencia consciente, despois ves en situacións que se non hai nacionalismo, eu non sei que sería, pero sería moito peor, desde logo. Bueno, entón, creo que iso pode axudar un pouquiño bueno, pois prácticamente Castelao facía nas cortes o mismo que facemos nós, cunha diferenza incluso de que Castelao tiña un crédito, unha hazaña terrible. E eu penso que era porque el vía tanta hostilidade activa e tanto desprezo polo povo galego que un señor que lle debía de falar, por lo menos non agresivamente, sino que debía de atender do punto de vista teórico, non tanto o problema en sí como que non haxa conflito, el tiñalle certo respeto, certa admiración. Pero, ben, ese desprezo implícito, eu penso que continúa. A ver, o problema de Galiza é que hoxe pesa menos demográfica e económicamente que pesaba na época de Castelao, dentro do Estado español. Ese é o problema que ten. Depois seguimos tendo o problema de que os representantes políticos de Galicia, a maioría, son como son, e xa nin abren a boca. E iso provoca que tanto no PP como no PSOE, como en Podemos, con todo eso, a Galiza se lle vexa como outro problema. Non, se podemos evitalo, non. Pedir que vayas concluindo, Paco, para... Nada, se hai que concluir xa non... Pero é o mesmo a interlocución con unha Mónica, por exemplo. Esa actitude desacomplexada dele, a que merece un respeito. Tempo e queríamos, rematar, agradecervos que vos achegarades aquí, que fora proveitosa a xornada, pero antes de rematarmos co noso himno, temosvos aí unha pequena sorpresa. Vamos a ter aos Tres Pés, que está composto por Xosé Constenla, Roberto Sobrado e o Leo, que nos interpretarán antes de marchar a peza de Compañeiro Daniel. Así que, sen máis, mil grazas. Sí. Moi boa tarde, moitísimas gracias polo convite á Fundación Galiza Sempre, un placer. Estamos aquí o grupo Tres Pés, grupo de intervención, fixemos un disco con cancións de Suso Bahamonde hai uns anos e aprendemos esta canción deste xeito. Se a sabedes, cantade connosco, se non improvisade, que tamén é unha cousa bonita. A letra é dun tal Daniel Méndez O'Donnell, que en realidade era Darío Xoan Cabana, intentando pasar a censura, e tamén a editora, en principio a edición do libro fora en Xenebra, non? E en realidade non, tamén ese recordo po letrista. Compañeiro Daniel, de vida innumerable, como os astros do céu e os camiños do mar, na tebrosa noite da patria inhabitable, temoste no recordo como a unha luz alba. A ti falo, Daniel, morto lonxe da terra, es noso e a tua luz alumea a escuridade
que nos deixou a historia de 3 anos de guerra en que os lobos mataron a luz e a liberdade. Compañeiro Daniel, as pistolas sonaban e enloitaron cunetas con sangue loitador. As pistolas sonaban e os bandidos berraban a terrible victoria do odio e do terror. E ti fuches de lonxe predicar no deserto, prever de su exército que endexa máis loitou. E morches un día sen ver ese entreaberto o camiño da volta que a tua alma sollou. Pro da patria batida e do pobo explotado nacemos nosas fillas da morte do Tristán, percurando furiosa Virjanza novo estado e unha roxa alborada sen cabo nin comer. E a tribo compañeiro que o furacán Aleibe matou desesperado da outra banda do mar. Prometemos a terra dunha Galiza ceibe pra enterrar os teus osos onde teñen que estar. Prometemos a terra dunha Galiza ceibe pra enterrar os teus osos onde teñen que estar. Prometemos a terra dunha Galiza ceibe pra enterrar os teus osos onde teñen que estar, veña. Prometemos a terra dunha Galiza ceibe pra enterrar os teus osos onde teñen que estar. Outra volta. Prometemos a terra dunha Galiza ceibe pra enterrar os teus osos onde teñen que estar e non en Bonavar. Os